Y yo estoy en vivo probando uno, dos, tres. Ya, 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 ya. Sí, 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 sí.
Ay,
Boa tarde a todos e a todas, benvido ao público asistente tamén, por suposto. Comenzamos este pleno do ordinario do mes de outubro, pois, como sempre, que a aprobación da acta da sesión anterior. Hai algunha corrección, emenda, engádega que facer ou algunha consideración? Sí. Comezamos de novo. Boa tarde a todos e a todas e, por suposto, tamén benvido o público asistente. Como en todas as ocasións, comezamos ca aprobación da acta da sesión anterior. Algunha emenda, engádega, corrección que facer? A ver, unha cuestión aquí. Boa tarde a todas e a todos. Unha cuestión que creo que é absolutamente menor, pero bueno. Na penúltima páxina, no expediente 775, onde se recolle un engádega inboche do BNG, bueno, foi unha engádega que fixemos, pero que se entregou por escrito a cada portavoz de cada grupo municipal. Digo, por si ten algún cambio no respecto á redacción, porque non foi inboche, foi entregada por escrito. Que pasa? Que tampouco foi registrada, foi simplemente entregada aquí. Digo, por si eso ten algún tipo de incidencia respecto da acta, que pode ser absolutamente... Incorporamos e tal esa modificación na acta. Vale, perfecto. Don Ramón, ninguna. O Bloque xa interviu, o Partido Popular tampouco ninguna. Pois entón procedemos á votación. Votos a favor? Ben. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a toma de posesión de Noemí María Pintos Fondevila. Por favor, dona Noemí, achéguese ao estrado. Queres xurar ou prometer? Ten aquí o texto. Vamos en duda da Constitución. Juro pola miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Barbadás, con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pasamos agora ao terceiro punto da orde do día, que é a toma de posesión de don Roberto Fernández Vila. Por favor, achéguese ata aquí a presidencia. Xuro pola miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Barbadás, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. A ver, Roberto. Pois ben, despois destas dúas tomas de posesión, só me cabe, en nome de todos e de todas, darlle os parabéns á concelleira e ao concelleiro e desexarlle un desempeño exitoso para o ben do Concello de Barbadás, pero sobre todo para o pobo, os veciños e veciñas do noso concello. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 4, que é o expediente 3155, aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio económico 2023. Como ben saben, esta é a aprobación definitiva, xa tivemos o debate sobre a conta xeral no seu momento, estuvo a exposición pública
E agora toca a aprobación final. Non sei se a señora interventora quere engadir algo máis en relación a esta cuestión. No, está correcto. Si hay alguna cuestión que quieran aclarar. Don Ramón. Boa tarde a todas e a todos. Non, pola nosa banda sobre este tema non temos nada máis que dicir de todo o que se dixo. Polo grupo do Partido Galego, darlle a benvida aos novos componentes da corporación e desexar que o seu traballo pois redunde en beneficio de todas as veciñas e veciñas deste concello. Moitas gracias. Don Daniel. Nada que decir con respecto a contas xerales, de aproveitar este momento pois polo mesmo para darlle a noraboa a Roberto e a Noemí e moitos éxitos neste mandato. Moitas grazas. O vocera do Bloque Nacionalista ten a palabra. Sí. Bueno, pues tamén darlle os parabéns aos novos compañeros e compañeras que se incorporan á sesión plenaria e que teñan pues, moito dedicación e sorte no seu traballo, como non pode ser de outra maneira. Bueno, en relación co punto que nos ocupa da aprobación definitiva da conta xeral, bueno, pois pudera reiterar, digamos, a intervención tamén da Comisión Especial de Contas e da aprobación inicial, pero, bueno, non vou a reiterar tamén xa valoracións políticas que fixemos no seu momento, simplemente dicir que hai cuestións que en aquel momento si matizamos que tiñan certos erros de transcripción ao respecto de alguna palabra que figuraban como erros, como podían ser os reparos de intervención das nóminas de abril a decembro do 2023, donde en vez de por Concello de Barbadás sigue pondo con Colo de Barbadás, é dicir, que, bueno, que tampouco se non tuveron simplemente ni siquiera a delicadeza de modificar ese tipo de cuestións e, bueno, e volver a reiterar un pouco sobre as cuestións que tamén manifestamos no seu día respecto do reparo de intervención, respecto tanto das nóminas onde se sigue retribuindo a disponibilidade de fin de semana a traballadoras que teñan recollidas na RPP. Bueno, tamén ese reparo en productividade que se sigue pagando productividade por traballos recollidos nesas fichas da RPT ao respecto tamén destas cuestións, é dicir, que, bueno, sigue o goberno do PSOE Democracia facendo as mesmas políticas que facía o Partido Popular con outras siglas, pero as mesmos tipos de políticas. Entón, bueno, non vou entrar en moitos detalles que poder entrar, porque eu creo que estaba falado xa ao respecto da aprobación inicial da conta xeral. Esta sería a nosa intervención. Gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Buenas tardes a todos y a todas, al público que nos acompaña y nada, primeramente dar la bienvenida a los dos concejales que toman hoy posesión y que estamos para ayudar en lo que sea desde la oposición y nada, desearles suerte y esa bienvenida especial a día de hoy. Y ya con lo que nos toma el punto de la aprobación ya de la conta xeral, el Partido Popular sigue con la votación en contra, como anteriormente ya hicimos, y va basado en lo que es el informe de intervención, donde nuestro compañero Sarín ya hacía las recomendaciones oportunas según este informe, que es la obligación de planificar y publicar la actividad contractual anual por parte del Gobierno, y después también en el tema de la productividad, que se recomienda realizar una adecuación individualizada de los puestos a través de la RPT y como punto pues los expedientes de subvenciones, que también se ha efectuado un control financiero y bueno, las deficiencias a corregir que nos decía el informe de intervención es las contrataciones irregulares prescindiendo totalmente del procedimiento legal establecido en la LSCP y la revisión de acuerdo de productividad, la correcta tramitación de los expedientes de subvenciones que son concedidas por el Concello de Barbadás en materia deportiva. Entonces vamos a continuar con nuestro voto en contra y nada más sobre este punto. Pois moitas gracias. Non sei, eu non vou intervir, non sei se alguén máis quere tomar a palabra. Don Ramón, Daniel, don Serafín. Nada, moi breve, así para rematar, ao respecto tamén dun posterior informe tamén de tesorería, onde porque, digamos, houve que mandar determinada documentación ao dictamen do Tribunal de Contas e onde aconsella, pois, ese traballo do caderno 60 e onde, bueno, pois realmente
aínda que se di no informe que se vai mellorando a respecto deste tipo de cuestións de identificación desas contas bancarias e proceder a eliminalas se foren innecesarias, que aínda non se avanzou suficientemente ben ao respecto en este tipo de cuestións como así se recoñece no propio informe da tesorería, non? Entón, bueno, dicir que nos aquí, desde logo, visto, non vimos aquí pois, a cuestionar cifras, vimos aquí non vimos aquí, entendemos que a conta xeral, pois esa documentación que reflite a realidade contable do 2023, do 2023 deste Concello, expresión cifrada e numérica da contabilidade desta institución en ese ano, e nos vimos aquí, lóxicamente, a facer propostas da índole política para mellorar as cuestións as condicións de vida da veciñanza. Si que voto tamén de menos na lectura de toda a documentación da propia conta xeral, porque remata, digamos, a documentación, tamén podo estar confundido, en todo caso que me aclaren, pero tampouco é unha cuestión que creo que sea absolutamente trascendente, pero remata a documentación pois, con un certificado de secretaría onde se establece que efectivamente non houve alegación no plazo pertinente destinado e tal, pero falta, ao meu criterio, o meu modesto criterio, como un documento, unha proposta de alcaldía, como un fin de festa, por decir así, onde se diga, oiga, que traemos hoxe a pleno, que pretendemos aprobar hoxe, e iso eu polo menos non o vi na documentación, tamén me puden saltar algún documento, pero logo o último documento que vexo é un certificado de secretaría contrastando ou acreditando que efectivamente non hai alegacións no prazo prefixado. Nada máis, grazas. Moitas grazas. O Partido Popular quere intervir de novo? Non. Simplemente aclarar que en relación a toda esa materia da que vostede falaba sobre as contas restringidas, aclarar que son contas, como vostedes saben, que non son do goberno deste alcalde, que son de épocas anteriores, e que sí que se está traballando nelas para intentar solventalo a maior brevidade posible. Con todos os cambios que vai habendo neste Concello en relación ás secretarías tesoreiros, a verdade é que é un traballo que hai que ir retomando de cada vez. Nada máis que engadir sobre o tema. Eu supoño que, en todo caso, en relación ao que se propón, na providencia da alcaldía xa se indica que o expediente que se tramita fai referencia á aprobación da conta. Non sei se burocráticamente correcto ou non, tampouco te podo decir. Pero na providencia indica que o expediente que se apertura é en relación a ese tema. A partir de aí xa non podo dicir máis. Por lo tanto, votos a favor. Abstencións. En contra. Entón hai 6, 7, 8, 7, sí, queda aprobada. Pasamos ao expediente 8.420 de declaración de créditos non disponibles. Basicamente, o que fai referencia a este asunto, este punto é que no seu momento, cando se me equivoco, que me corrixa a señora interventora, en que cando se elaboraron os orzamentos contemplouse a posibilidade de que houbera que pedir un préstamo en entidades alleas ao Concello, é dicir, nunha entidade bancaria, por importe de 532.000 euros, sin un lembro mal, pero dado que o Goberno Central, como consecuencia da liquidación definitiva do que é os tributos do ano 2022, fixo unha aportación extraordinaria de 702.000 euros, pois foi necesario facer este crédito, este préstamo. Polo tanto, dado que está recollido no orzamento, hai que proceder á súa eliminación ou suspensión, como dir neste caso. Declaración de créditos non disponible, porque non está disponible, está duplicado. Algúnha aclaración que facer sobre a materia? Non. Don Ramón? Don Daniel? Voceiro ou voceira do ONG? Sí. Bueno, entendemos que con esta declaración de créditos non disponibles, que ascende a partir de 541.895 euros, pois entendemos que é unha forma que teñen vostedes de reubicar parte deste diñeiro que veu do Estado desta liquidación definitiva de participación das entidades locais dos tributos do Estado 2022,
E nos entendemos que efectivamente o diñeiro, lóxicamente, hai que darlle curso legal e hai que pois reubicalo nas partidas que así se considere, non? Pero, logo, a nós non nos parece acaído pois a proposta que traen, porque digamos que para nós entendemos que esta partida pois pudera estar destinada, como xa reflectimos en outro momento, pois para crear un fondo económico no Concello para crear un plan plurianual de infraestructuras que permitira, pois no seu momento, pois establecer ese convenio coa Dirección Xeral de Deportes para ter unhas piscinas climatizadas, ese tipo de cuestións nas que temos reincidido a veces, ou, por exemplo, pois para proceder á urbanización dos terreos da R10 para algún día este Concello por uns terreos a disposición da Xunta libres de cargas e gravames que permitan ter unha infraestructura como un instituto público no noso Concello, non? Que nos permita, digamos, temos falado xa en varias cuestións, en varios momentos, en como se pudera dar forma a este tipo de cuestións, e nós creemos que este ten que ser o camiño, máis que as fotos e querernos comparar co Pereiro, querernos non, nos levamos 20 moitos anos reclamando infraestructuras deste tipo e que desde o que ata o momento pois non se fixo nada ao respecto, entón nos entendíamos que unha partida como esta pois poderá ir máis destinada en este sentido. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Don Nachelo, voceiro do Partido Popular que corresponda. Pues como bien explicaba el señor alcalde, en su momento hasta que bueno, todos sabemos que en el anterior pleno hubo una partida de lo que es todo el tema de los tributos del Estado, que eran sobre 700 y pico mil euros, que nos tocaba Barbadas por población y que realmente pues parte de estos 700.000 euros, la cantidad que disponen ahora mismo de ella, 541.000 euros, como bien decía nuestro compañero Sarín, pues el Partido Popular los utilizaría para, bueno, pues para otras partidas. Como podemos ver, una de las partidas más grandes son 105.000 euros que van a utilizar en investimentos nuevos en infraestructuras de uso xeral y que entendemos que todos estos 500.000 pues podían ir para esa partida. Y hay pues muchos pueblos que necesitan inversiones y utilizaríamos de otra manera este dinero pues para estas infraestructuras. Realmente aquí lo que vemos, esa partida es la más grande. Después, en investimentos en parques e sardins, 8.000 euros. Entendemos que a lo mejor pues muchas de las mociones que trajo el Partido Popular, que es una demanda de los padres del Concello, de pues ponerle pues lonas o lo que sea a los parques infantiles, y sería una de las cuestiones que llevaría el Partido Popular. Pero bueno, yo creo que el Pleno no nos daría tiempo de decir todo lo que el Partido Popular entraría en esos 500.000 euros que vemos ahora en diversas partidas. Y nada más, lo explico perfectamente. Esos 500.000 euros iba a pedir un préstamo a una entidad financiera y con el abono que hizo el Estado con los tributos, pues son 700.000 y que realmente no tiene que pedirse ese préstamo. Entonces, nada más. Yo creo que quedó claro y que realmente que hay que retirar pues eso de lo que es el orzamento y nada más. Gracias. Moitas grazas, doña Chelo. Pois ben, aclarar que o sentido da proposta que vostede di é así, é que hai que retiralos do orzamento, non pedir o préstamo, hai no que eliminar. Pero tamén hai que decir que si queríamos pedir un préstamo ou tiñamos que pedir un préstamo de 500.000 euros para sufragar gastos correntes do Concello, evidentemente cos 700.000 euros que nos facilita o Estado, pois temos que cubrir a ausencia dese préstamo. Por outro lado, eu o que lle pido ao Partido Popular é tamén que contraste a súa actuación en canto a financiamento dos entes locais, é dicir, dos concellos, nese sentido. O Estado este ano liquídanos 702.000 euros a maiores, e a Xunta de Galicia sigue co mesmo importe no Fondo de Cooperación que hai 13 anos. Entón, e ademais engadir que parte do diñeiro que se destina ao Fondo de Cooperación vai detraído para sufragar as bonificacións que lle aplica a Sogama, é dicir, o lixo.
Se a Xunta aumenta tamén o financiamento dos concellos, pois igual nos iría a todos mellor. Igual nos iría a todos mellor. Se seguira a senda do Goberno Central, pois tamén nos correspondería máis diñeiro desde a Administración Autonómica. Seguimos percibindo 313 concellos de Galicia 113 millóns de euros desde hai 13 anos. Entón, veremos os orzamentos do ano 2025 a ver se a Xunta ten a ben que nos destinen aos concellos máis diñeiro. Eu apostaría por elo. Sería algo a valorar moi positivamente. Don Ramón. Ben, non interviñe na primeira intervención porque pensei que simplemente era o tema de aprobar, porque o debate sobre a que iban dedicados estes 500 e pico mil euros que se pedían de crédito. Creo que xa foi, pero bueno, como volveu salir a palestra aquí por parte de outros grupos, supoño que votarán en contra, pero nós vamos a votar a favor tamén. Queremos argumentar por que votamos a favor, porque son obras necesarias no Concello, ainda que nós teríamos outras, evidentemente, pero dicirlle ao señor don Xarín que vostedes estuveron 4 anos no goberno, dispuxeron de remanente de tesorería, e eu non vi que dedicaran un céntimo dunha partida a esa gran infraestructura das que fala, no meu instituto e no meu outras cousas. Entonces, non diga que fixeron vostedes, tiñan remanente de tesorería, non destinaron ninguna partida para eso. Entonces, ir agora a dicir eso, é dicir ao Partido Popular que durante, polo menos, 8 anos que levou aquí, a Deputación estuvo a Deputación, o señor que presidía a Deputación estuvo roubando ao Concello de Barbadás un montón de pasta cada ano. Que mire cantas cousas se tiveran feito durante eses anos, polo menos durante os que levo aquí. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra don Daniel Rey. Non. O vocero do Bloque Nacionalista ten a palabra. Sí, nada, moi breve. Bueno, un pouco, en principio, para contestar ao portavoz do Partido Galego. Sempre está falando de que se o BNG estivo no goberno, de que aquí destinamos os dineros, e me dice, mire, nós tiñamos unha área de xestión que xa expliquei 40 veces e vostede sabe o que era concelleiro. E entre elas non estaba nin educación nin deportes, para falar dunhas piscinas climatizadas ou dun instituto, ou sí. Bueno, pues entón xa está. É dicir, non volva sobre o mesmo. É dicir, nós tiñamos o diñeiro que tiñamos para invertir dentro das nosas áreas de xestión, que foi o que se fixo. E iso está super explicado. Entón, non lle vou dedicar un minuto máis de tempo a vostede con respecto a ese tema, porque creo que está super falado. Se vostede quere seguir mareando a perdiz con eso, fágao. Bueno, nos decir que como organización política pues vimos denunciar tamén unha campaña informativa a nivel de todo o país ao respecto de, digamos, desa creación dunha agencia tributaria propia que nos posicionara como outras partes do Estado, como pode ser o País Vasco, etc., e que, digamos, que acabe facendo que os galegos e as galegas teñamos a chave dos nosos cartos, porque hoxe somos, digamos, un país absolutamente infrafinanciado. Temos que sempre estar dependendo de subvencións cando isto pudera estar absolutamente regulado de outro xeito. E non vou entrar en moito máis do tema do instituto, pero, bueno, está super falado de que eu creo que hai cuestións que se poden facer para desenvolver esa área de reparto, se se considera, e ese diñeiro poderá destinarse para urbanizala, para primeiro saber se efectivamente a Xunta está en disposición de facer esa infraestructura como foi aquela primeira pedra que fixeron xa no 9 ou no 10, que viñera que o conselleiro aquel de Educación a plantar unha pedra aí no medio dun monte, e nunca máis, nin destinaron un can para nada, nin fixeron absolutamente nada máis. E desde o goberno e desde o Concello, pois o mesmo, é dicir, coñecer que se efectivamente hai esa realidade. A realidade é evidente, iso non a día que o BNG, é dicir, a sabe toda a veciñanza deste Concello, porque o falamos aquí 40 veces, nas mocións que temos o BNG, etc. Entón, o que hai que pôr é medidas por riba da mesa, e xa o falamos en algunha ocasión, cuestións maestros ten a Santa Madre Iglesia para poder dar beneficios urbanísticos aos propietarios desas parcelas en outras áreas de reparto e urbanizar eses terrenos e polos a disposición de quen ten a facultade de poder facer esta infraestructura. E podemos seguir facendo as fotos e vídeos e o que queiran, pero eso non vale para nada. Vale para algo se se traballa, se fai xestión. Se non é todo en pantalla. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular.
En cuanto al, me refiero al señor alcalde, en cuanto al tema de Sogama, el 17 de julio la Xunta de Galicia publica que transferirá los próximos días 9 millones de euros a las 295 entidades locales que están adheridas al modelo de Sogama con el fin de minimizar el impacto de la medida tomada. Se lo recuerdo por si no lo sabe, señor alcalde. Y después, en cuanto al tema del instituto, estos días hemos visto como en la página web del Concello, pues cuando salió la publicación de que Pereiro de Aguiar pues, iba a optar con un nuevo, o sea, con un instituto, yo, sinceramente, señor alcalde, no sé lo que pensarán los vecinos, pero lo que piensa el Partido Popular es que usted salió en las fotos cuando se inauguró, bueno, pues las plantas que le dieron al instituto, al quinto, y usted salió en esas fotos. Yo sí estoy en contra, realmente, y quiero que los vecinos, los niños de Barbadas tengan un instituto, le prometo y le juro ahora mismo que yo no estaría en esas fotos, porque mi reivindicación es que Barbadas tenga un instituto. Y así lo intentamos hacer el Partido Popular, pero usted sabe que la R10 está sin desarrollar y era imposible. Ahora, usted bien que salió en las fotos sonriendo, además, o sea, yo no sé lo que piensan los vecinos. Yo creo que ya se ríen de usted cuando sale en la página web diciendo pues que reivindica el Instituto para Barbadas. En primer lugar, Pereiro ha puesto los terrenos a disposición de la Xunta, Barbadas no, y usted sale en unas fotos donde considero que usted aprueba pues que el quinto tenga pues la ampliación que tuvo. Yo le digo que no saldría en las fotos, al contrario, me reivindicaría en la puerta. Así se lo digo. Gracias, señor alcalde. Grazas, dona Chelo. Non sei xa por onde empezar. Mire, en relación ao instituto, hai 15 anos que se puxo supostamente a primeira pedra e, polo tanto, estaba entregado a Xunta, posto a disposición da Xunta de Galicia eses terreos. Entón, quen minte aquí? Quen minte aquí? Hai hemeroteca sobre a materia. Entón, segunda cuestión. Reunidos con o señor Feijóo, haberá, creo que foi 3 anos no mes de xullo, o señor presidente do Partido Popular, a día de hoxe, en aquel momento presidente da Xunta de Galicia, dixo que nunca habería un instituto en Barbadas, que había barrios de Vigo, creo que mencionou explícitamente, bueno, creo non sei que mencionou un explícitamente, pero non recordo o nome, creo que era o Calvario, que tiña máis de 25.000 habitantes e que non tiña instituto e non o iba a ter, polo tanto, Barbadas tampouco. E esta foi a frase que dixo, O sea, non hai nin comas nin puntos, foi eso que dixo. Dito eso, fai vostede unha reflexión en relación á presencia da señora concelleira de Educación e máis miña na inauguración da ampliación do Ferconselo. Mire, en Barbadas, con ese instituto, mellor dito, hai moitos nenos e nenas do noso concello. E tanto ela como eu fomos convidados pola AMPA e pola dirección do colexio. Creo que hai un mínimo respeto a eses rapaces e rapazas e a eses pais e nais que levan os seus fillos e fillas a ese centro educativo para non acudir. É dicir, debemos acudir. E, de feito, nese acto, nese evento, se lle trasladou ao señor conselleiro de Educación a necesidade do instituto. Pero, insisto, fomos convidados pola AMPA e pola dirección do colexio. Entón, creo que hai un protocolo, hai un mínimo de decoro e de educación para acudir. Dito eso, a raíz da moción que se presentou aquí para que se demandase o instituto e que foi aprobada unanimemente, este alcalde mandoulle un escrito ao señor conselleiro e instando a que nos respostara, pode no ver, a que nos respostara a demanda dos veciños e veciñas do noso concello para a creación dese instituto, para indicarnos se estaban dispostos a construir ese instituto. Eso foi enviado, se non lembro mal, non sei, o pleno, non sei se era o de xuño ou o de xuño, bueno, pois foi enviada, remitida esa carta á Consellería e á Xefatura Territorial de Ourense. Aos poucos días, a día de hoxe, non temos resposta, pero cando reivindicamos por primeira vez de novo o instituto na ubicación que supostamente estaba acordada polo Partido Popular no seu día, porque supostamente estaban postos a disposición os terreos, e porque se colocou unha primeira pedra, ao día seguinte había unha resposta por parte da Consellería, na prensa, pero non se dignaron chamarme, ni decirme, mira, este é o problema. Non, mutis polo foro. A día de hoxe sigo sin ter resposta a ese escrito, formalmente, nin tan siquiera unha chamada, pero a prensa sí que se lle
enviou unha nota de prensa por parte da Consellería. Entón, creo que nós temos ese decoro institucional de acudir a onde se nos convida, pero a Xunta, neste caso, non ten o decoro protocolario, digámoslo así, de decirnos algo. Unha resposta, pois que nos digan non, que nos digan, pois, falta isto, falta aquelo. Non, non hai a máis mínima resposta. Transcurriron xullo, agosto, setembro, 3 meses e medio. Íbamos no segundo turno de intervencións, polo tanto, votos a favor deste expediente número 5, que é a declaración de créditos non disponibles. Abstencións? En contra? Unha pregunta, se me permiten. Quería preguntar á señora interventora se recibimos parte desos 9 millóns de euros que destinou a Xunta de Galicia para o de Sogama. Se eu non me equivoco, non recibimos ainda un euro. Non, xa está. Pasamos ao punto número 6, aprobación do suplemento de crédito 3-2024. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Benvida Noemí, benvido Roberto. Ao fío de todo o que estábamos falando en puntos anteriores, que son o ingreso por parte do Estado da liquidación de tributos, desta participación en tributos, pois fixéronse unha serie de trasvases de insuflar crédito a outras partidas onde era necesario debido fundamentalmente, como vostedes poden comprobar no informe de intervención, debido fundamentalmente a que unha das razóns máis importantes é que o aumento do número de usuarios do transporte público bonificados por este Concello de Barbadás directamente, pois leva a que existira unha carencia, un déficit nesa partida de transporte público da partida 440, onde se insuflan 40.000 euros. Por outra banda, o plan que operou da Deputación, que benvido sexa, moita débeda histórica ainda nos queda, pero, bueno, implica que a elaboración de todos eses proxectos, de eses ingresos que dá a Deputación en función dunha serie de parámetros, entre eles a poboación, a superficie e outra serie de parámetros, pois que o Concello de Barbadás teña máis de 400.000 euros de ingresos que corresponden ao Concello de Barbadás, e todo eso implica que o Concello de Barbadás licita e xestiona ese diñeiro co cal os proxectos técnicos que antes elaboraba a Deputación, que aquelas migallas que nos daban, que eran 48.000 euros por concello, sendo o Concello de Barbadás o quinto concello da provincia, e tocábanos o mismo que o Concello de Abola, por poñer un exemplo, sen desmerecer o Concello de Abola, por suposto. Ahora temos esas contías que por xusticia conseguimos grazas aos partidos da oposición na Deputación Provincial, pero ten a súa parte tamén a súa contrapartida, que é que os proxectos técnicos tenos que custear o Concello de Barbadás. Entón, todo eso xenerou un déficit na partida de proxectos técnicos e coordinación de seguridade e saúde que fai que se teñan que insuflar 25.000 euros a proxectos técnicos e a estudos e traballos técnicos 15.000 euros. E despois, como poden vostedes comprobar, pois insúflanse diñeiros destes 158.000 euros que quedaban dos ingresos extraordinarios que chegaron a finais de xullo por parte dos tributos do Estado, quedan 158.000 euros distribuídos pois en vías públicas, suministros 8.000 euros, instalacións deportivas 20.000, instalacións deportivas combustibles 6.000, e un pouco para facer fronte a, sobre todo, os problemas que arrastra este Concello e outros concellos de toda a provincia, que é o aumento de prezos, o aumento do combustible, o IPC e todas esas cuestións que fan que aumenten os custes e os gastos, e que as cantías que se recollían no orzamento pois foran moi limitadas, polo cal se insuflan nestos 158.000 euros ao longo de todas esas partidas que teñen vostedes aí desglosadas. Non sei se teñen algunha dúbida na seguinte intervención, pois intentarei aclarar, se podo, esas dúbidas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, quería a señora Tenente Alcalde, membro do Goberno, que non utilizase
esas palabras como migallas ou contra a Diputación non vai a ser que para ano que ven, ao mellor non nos den outra vez os 400.000 euros. Eu, por exemplo, podo dicilo que estou na oposición, pero vostede está no goberno, entonces trate de non empregar ese vocabulario, por se acaso. Don Xarín, o que marea a perdiz é vostede, que é o que ven dicindo que había que meter os cuartos cando vostede estaba no goberno non o meteu. E para que saiba a xente que está aquí, vostedes manexaron o 45% do orzamento. Vostedes sacaron cartos de outras áreas que non eran do Bloque, senón do PSOE, cando se lle antoxou, para facer unha modificación de crédito. Sí, que foi votada incluso por min. Non poñolle un exemplo. Saliron unha vez de educación 4.000 euros para o Tangaraño Rock. Fixos unha modificación aquí, O sea que non me veña a dicir que ustedes manexaban o que manexaban, e o que non, pois non, manexaban todo, nada máis. O que pasa que, bueno, agora, en fin. Bueno, bueno, con relación ao instituto, bueno, doña Chelo, diga toda a verdade. Diga en que condicións van a vir eses 9 millóns de euros que a Xunta lle vai dar aos concellos. Eso en primeiro lugar, se que os vai dar. En segundo lugar, o do instituto, non hai instituto en Barbadás porque tanto, bueno, o do PP xa é, en fin, gobernando tantos anos a Xunta, vamos, é que se quixeran que houbera un instituto en Barbadás xa houbera habido. Argumenten vostedes cal é o argumento para que o haxa no Pereiro e non en Barbadás. Eu quixera escoitar a alguén do Partido Popular, que é o que ten a responsabilidade, porque son os que mandan, cal é o argumento para que haxa neste Concello e aquí non? Pois porque quen ten o peso político hoxe en Ourense. No 2015 este señor que está aquí sentado xa dixo, está grabado, que ou espabilábamos o Pereiro e San Cibrao que nos iban a adiantar pola dereita. Xa nos adiantaron, porque nós perdimos peso institucional. Porque os outros gobernos do Partido Popular, cando estaba na Xunta o Partido Popular tamén, non se preocuparon destas infraestructuras cando era o momento. Cando hubo un partido na Xunta de 2005-2009, non se fixo absolutamente nada tampouco. Iso hai que recordarlle aquí aos veciños de Barbadás. Entonces, agora vir a botar valor foras cuando os responsables están aquí e miren vostedes, xa non digo que teñamos peso no Parlamento de Galicia, que, bueno, é que xa non o temos nin na Diputación. O presidente é o alcalde do Pereiro, a vicepresidente é a alcaldesa de San Cibrao. E aquí non hai ningún representante na Diputación, o Concello que ten 12.000 e pico habitantes, estamos pegados a Ourense. Considérannos un barrio de Ourense, punto e final. Ten que rematar. Moitas gracias. Grazas a vostede. Vocera do Bloque Nacionalista, por favor. Sí. Bueno, a ver, dixen que non che iba a dedicar un minuto, vou dedicarche só 20 segundos. Porque, bueno, porque como sigues, pues, bueno, vou dedicar un mínimo de tempo ao do Partido Galego. Bueno, mire, nada, é que se nós manexábamos, nós éramos 3, eran 5, nós teníamos unha serie de xestións determinadas, que já expliquei cuáles eran, que vostedes sabeas. Entón, non vou entrar máis en eso, xa está. Nós manexábamos o remanente vinculado a nosas áreas, o PSOE traballaba nas áreas, punto, era un pacto de goberno. Vale, unha cosa está. Non vou entrar máis en este tipo de cuestións, porque vostedes saben que non é así. O respecto do instituto, e remato, e, bueno, xa me centro máis na aprobación do suplemento de crédito. A diferencia é que o Pereiro fai os deberes, Barbadas non. Claro, podemos mandar un escrito, pero se non responde, habrá que petar na porta, habrá que fazer outro tipo de xestión, habrá que saber se isto vai ou non vai. Aquí houve, durante o goberno bipartito, que vostede dice que non se fixo, e en outros períodos, agora non recordo exactamente a memoria, destinábase unha partida de 50.000 euros para un proxecto da construcción do instituto, un proxecto para destinar para facer un proxecto. Eso despois deixou xa de facerse. Veu a primeira pedra con aquel conselleiro de Educación que tiña un nariz máis grande que o Pinocho e nunca máis se fixo nada máis. E o Bloque ten posto aquí por riba da mesa iniciativas no concreto para mudar esta situación, pero hai que traballar, evidentemente. Só con fotos e con vídeos, repito, non se consiguen as cousas. E, bueno, xa, un pouco xa para rematar e xa centrándome na aprobación do suplemento de crédito,
bueno, nós podemos concordar con con que este diñeiro, estes 158.000, pois se destinen nun xeito ou en outro. Podemos entender que o obradoiro de emprego pois haxa que darlle unha partida, podemos entender que esa cuestións, ao mellor na área de deportes, ao mellor non o vemos, non o veríamos, podemos entender que efectivamente na área no vinculado ao transporte, ese incremento de 40.000 euros, vou falar un pouco de memoria e entón, polo tanto, podránme rebatir e igual, lógicamente, me terei que calar, pero eu creo, e falo de memoria, xa digo, que o orzamento do 2024 con respecto ao 2022 quitouse diñeiro na partida de transporte. Ahora ven con que non lle chega, ten 2 meses e xa non lle chega. E entón ahora hai que incrementalo con 40.000. Eu creo que aí as cousas non se fixeron ben. Pero, bueno, en todo caso, vostedes manexan as cifras, eu non, e eu non discuto que pode ser real que haxe ese incremento de usuarios e que haxe que destinar máis diñeiro. Pero, desde logo, votando o 2023 sin orzamento, o mitad do 2024 sin orzamento, e agora que hai 2 meses que o aprobamos, por xa parece que non chegan as partidas, non acabamos de ver. Bueno, decir que continúo na segunda intervención. Gracias. Pois moitas gracias por asustarse tanto tempo, sí, señor. Moitas gracias. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. A ver, concuerdo con el señor Saín. Vamos a ver, realmente el orzamento del 2024 se subió 1 millón y pico de euros en referencia al 2022, 2023, que estaban prorrogados, y estos 158.000, le doy la razón que el presupuesto del 2024 no está correctamente hecho cuando ya hay partidas que hay que inyectarle dinero, vamos a decirlo así, como es la partida de lo que es de lo que acabamos de hablar, de los 40.000 euros para Administración Xeral de Transporte. Eso quiere decir que no estaban los deberes bien hechos. Y después, en cuanto a las migajas, como decía el señor Padrón, mire, yo migajas que están recibiendo de la Diputación, pues puedo decirles ahora mismo 123.000 euros rede de pluviales mellorado Camiño do Barro, 66.000 mellora de rede de saneamento pluviais na Rúa do Viso na Valenzá, 38.000 mellorado firme na Rúa Alvaredo en Loiro, 21.000 formigonado de paseo no Parque da Liberdade, 21.000 pavimentación Rúa do Cruceiro das Lamas, 47.000 Rúa do Canastro, acondicionamento en Ventraces, mellorado firme Rúa Principal en Loiro, 42.000. A ver, si usted le llama migajas a esto, pues yo creo que hay que tener un poco de respeto a lo que es la administración, en este caso de la Diputación, que está pues inyectando dinero al Concello de Barbadas para que se puedan acometer obras que ustedes realmente hemos gastado en proyectos que están guardados en un cajón y que van sacando poco a poco, pues para cumplir todo lo que ustedes ahí, como bien decía anteriormente, están guardados. ¿Llamarle migajas a esto? No. ¿Y 158.000 que venían de los tributos del Estado en estas partidas? Pues se ve claramente que gracias a estos ingresos y a los que posiblemente lleguen en una tercera modificación que posiblemente que haga la Diputación, pues entre otro importe que nos ayudará a que las infraestructuras de Barbadas estén adecuadas a la población que tiene hoy. Que el Partido Popular pues lo haría de otra manera. Sigo diciendo que los presupuestos que se aprobaron del 2024 no son los adecuados para este concello. Hay partidas que efectivamente, como estamos comprobando, se están volviendo a inyectar dinero, y lo que nos quedará, porque ya también el remanente de tesorería ya se usó en el anterior pleno, ya vino que también se está usando para otras infraestructuras y otras partidas. Entonces, señor alcalde, yo creo que los deberes, y lo iremos viendo a lo largo, nos quedan ahora unos meses, va a haber más modificaciones de crédito, porque realmente yo creo que los presupuestos están no están correctos. Gracias. Moitas gracias, doña Chelo. Ten a palabra dona Victoria. Moitas grazas. Creo que non me entendeu ben, señora Consuelo Obispo. Dixen que migallas era o que nos daba a Diputación ata agora. E agora o que nos dá é de xustiza. Non é que este mal o que estamos dicindo, é que é de xustiza. É que se fai con criterios obxectivos como se facía nas 3 diputacións de Galicia. Entón, eu considero que sí, que hasta agora que nos daban unha migalla, que eran 48.000 euros, tarde male nunca,
porque as obras tiñanse que facíanse 2 anos a posteriori, xa non se sabía en que ano estaban executando os plans provinciais porque era un descontrol o que había antes. Entonces, sí, era unha migalla, 48.000 euros en contraposición con máis de 400.000 que nos dan agora, que é de xustiza, non é ningún agasallo, nin lle teño que pelotear a ningún presidente, sexa este ou sexa o anterior, é xustiza. E, bueno, como ben vostedes dicen cando lles convén, porque eu tamén estuve aí na oposición, o orzamento é un documento vivo. Entón, como é un documento vivo, témonos que adaptar ás circunstancias e benvidos sexan, supoño que se alegrarán, destes 702.000 euros que chegaron dos ingresos do Estado, dos ingresos extraordinarios do Estado. Benvido sexa todo o diñeiro que veña para Barbadás, efectivamente, porque tamén é de xustiza. O diñeiro que ven do Estado é de xustiza. E que é de xustiza o reparto equitativo dos fondos públicos en base a criterios obxectivos. Bueno, evidentemente sí que houve un incremento notable de viaxeiros, non teño aquí o dato, pero houve un incremento moi notable que se nota fundamentalmente nas facturas. Cando antes había unhas facturas de 4.000, 5.000 euros e agora hai facturas de 11.000 e o prezo non subiu, pois evidentemente eso significa que se duplicou o número de viaxeiros que usan e que se benefician das bonificacións pagadas polo Concello de Barbadás. Os proxectos técnicos non estaban nun caixón porque hai que ir adaptando ás necesidades precisamente dos diferentes núcleos, tamén non só da Valenzá, fixo aí unha enumeración perfecta das obras que se financian, pero as obras evidentemente decididas o goberno, non as decide a Diputación. A Diputación asigna contías e nós decidimos as obras que se realizan en base a unhas necesidades que se plantexan por parte dos distintos territorios do Concello de Barbadás, dende o pobo máis pequeno de Acal ata o mar grande de San Lourenzo de Piñoro da Valenzá. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón. Sí, vamos a ver. Vou completar as cifras que deu doña Chelo, porque vamos, son os vostedes que gobernan na Deputación tantísimos anos e gobernaron aquí. En 8 anos que levo aquí, 450.000 euros por ano. 8 anos son 3.600.000 euros. Vostede agora dígalle a veciñanza, bueno, hoxe falo estas cousas que isto xa teño dito moitas veces, pero como ahora últimamente nestes dous plenos, ven xente, pois, cidadáns ou veciños ou veciñas, pois vou non volver a repetir, porque senón só falar para eles, porque creo que os plenos e as actas non as ve nin Dios. Pero, bueno, ao mellor un 0,00 non sei quantos, un da veciñanza. Entón, 3.600.000 euros en 8 anos. Dígalle vostede, agora complete as cifras que deu antes, canto diñeiro neses 8 anos lle deu a Deputación ao Concello de Barbadás. Dígallo. Dígalle a cifra. Restamos os 3.600.000 euros. Bueno, non fale de modificacións, porque creo que a Administración que máis modificacións de crédito fai en toda España, ou facía co señor que a presidía, creo que era a Deputación de Ourense. Moitas gracias. Moitas grazas. Despois de aprobados os orzamentos. Don Daniel. Efectivamente, como ben dixo o teniente alcalde, os cartos que veñen da Diputación son de xustiza. Non temos que estar agora mesmo pois nin mencionando isto, porque a verdade é que hasta dá vergoña ter que mencionar isto cando ben explica o Ramón 3.600.000 euros solo nestes últimos anos. Ben, e tamén, como dixo, con moi bo criterio, porque sempre é bo para que a veciñanza se entere, sobre todo agora, vou matizar unha cousa, aparte de xente que está aí que hai 10 espectadores en directo, o sea que temos bastante público. E aí estou falando eu tamén. De porcentaxe da población moi pouco, pero bueno, isto pode transmitirse a través de toda esta xente a outra veciñanza. Pois sí, o señor Manuel Baltar, no seu momento presidente da Diputación, facía cada pleno que se convocaba unha modificación do orzamento, porque o orzamento é un documento vivo, como os orzamentos das propias casas de cada un, tamén un orzamento vivo, pois como non vai ser o do Concello. Tamén aproveito esta intervención para dicirlle, a ver como se pintan eses 9 millóns de euros que aquí felizmente se dicen que van ser a panacea, 9 millóns de euros para 313 concellos. Un pastizal. Ten a palabra don ou dona Serafín ou Nuria. Bueno, para continuar un pouco tamén, e sobre todo ca exposición que fan os portavoces dos outros grupos, bueno, a ver, falando do diñeiro da Deputación, nin que dicir ten que ten un cambio
notable do que evidentemente as cifras están aí, pero ainda hai moito que cambiar nas políticas orzamentarias e do reparto dos diñeiros do orzamento da Diputación con respecto á administración local, con respecto aos concellos, donde tiñan que ser, as partidas tiñan que ser moito máis importantes e, sobre todo, tender a eliminar todo ese tema de subvencións nominativas que sempre tuvo o Partido Popular na subvención e na Diputación e que lle valeu para o que lle valeu, vale? Para manter as alcaldías que mantén e manter esa estrutura caciquil e clientelar que mantén a provincia de Ourense. E iso sigue o facendo, vale? Porque é a súa política e para iso están donde están e manteñen a estrutura de reparto clientelar tamén de fondos, aínda que recoñezo que efectivamente hai un cambio sustancial ao respecto das aportacións que facían e do que fan. Pero xa digo que hai moito camiño para andar. Se se queren facer as cousas ben, como se fan noutras diputacións do país, nada que ver. Despois, bueno, ao respecto xa do punto que nos ocupa, vexo que efectivamente ca partida anterior de créditos non disponibles e con esta aprobación do suplemento de crédito, que eran 541 máis 158, por nos vamos rondando 700.000, que foi a cifra que efectivamente ven da partida do Estado que falamos no seu momento, e que nos entendemos que isto pois tampouco serviu necesariamente para mellorar as condicións de vida da ciudadanía, para ver ningún proxecto de futuro que realmente poña Barbadas no mapa, como teño falado noutras ocasións, porque seguimos un pouco, pois eso, tapando buratos, facendo cuestións que haxa que facer, pero con cargo a estas partidas económicas que poden ser necesariamente importantes, había que prever un uso distinto, como fixen antes, ao respecto das piscinas ou do instituto, buscar alternativas que nos permitan pôr a Barbadas aí e non seguir a ralentí, como vamos, non? Entón, entendemos que isto todo realmente non nos saca de nada e bueno, e o que vimos de pasar nos anteriores plenos, vemos esa derrogación de ordenanzas de servicios públicos, ese incremento das taxas ao respecto dos usuarios e as usuarias, é dicir, vemos que incrementa o diñeiro, pero, sin embargo, seguimos incrementando tamén a presión fiscal que exercemos sobre a ciudadanía, non? Entón, teremos ocasión despois de falalo, porque vai haber mocións un pouco nese sentido, pero eu creo que, desde logo, o camiño non é o que plantexaría o BNG respecto destes diñeiros, vale? Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Voy a ir por ese camino. Señor Padrón, mire, yo creo que vamos a pedir un informe a recaudación, porque realmente, si usted hace bien las cuentas, 400.000 euros, que según usted nos roba, entre comillas, voy a poner, el sistema de recaudación de la Diputación, yo no sé cómo el señor alcalde no le ha puesto ya una demanda a la Diputación, porque sería, como dice usted, 3 millones. ¿No dice usted? Vale. Pues mire, yo le digo una cosa, yo creo que el señor alcalde debería pedir un informe y traerlo aquí de recaudación de lo que nos llevan, según, y sigo diciendo entre comillas porque el Partido Popular no piensa así, vale, no lo piensa así, sino seríamos nosotros los que diríamos qué está pasando solamente con el Concello de Barbadas, no, con los demás. Entonces yo creo que el servicio de recaudación le traspasaremos todo lo que aquí en este pleno, bueno, en el día de hoy está diciendo el señor Padrón, que serían 3.600.000 euros lo que nos debería la Diputación. Mire, señor, es que Padrón, es repetitivo ya en todos los plenos, 400.000 euros por año, y que nos roban. ¿Usted cree que el señor alcalde que está ahí sentado, si realmente fuera así, yo creo que entonces los vecinos de Barbadas se le echarían encima? Yo, es que de verdad, o sea, ya me parece algo fuera de lo normal. Después, estoy de acuerdo con el señor Sarín. Vamos a ver, aquí hubo un incremento de 1 millón y pico en los presupuestos del 2024. Si los ingresos tienen que aumentar, porque los gastos aumentan. Entonces, los ingresos, ¿quién los está pagando? Los vecinos ahora mismo de Barbadas, con toda la subida que hubo en las escuelas deportivas, en el servicio de Bos Días Cole, en el servicio pues, que traemos también de la escuela de música, todo así, repetitivo. Han subido las piscinas y vamos sumando. Tenemos unas mociones que traemos después donde sí se les va a caer la cara de vergüenza.
Les va a caer la cara de vergüenza, sobre todo a algunos de los concejales que están aquí sentados y bueno, yo creo que al grupo de gobierno y al señor alcalde. Porque realmente cuando les enseñemos unas declaraciones que hizo el señor alcalde, que sí las van a ver, porque lo traemos en un vídeo muy cortito, yo creo que me daría vergüenza lo que contestó en el último pleno, sabiendo lo que vendría y lo que iban a recibir los niños de la escuela de música en su casa. Un correo. Los padres, más bien, no los niños. A mí me caería la cara de vergüenza. Entonces, para que los gastos coincidan con los ingresos, ¿quién lo paga? Los vecinos de Barbadas. No tengo nada más que decir. Los 3 millones y pico, traeremos un informe. Señor Padrón, de verdad que le prometo que traeremos un informe. Doña Y si Chelo, es ten que así, rematar. no, ya acabó, señor alcalde, porque es que es repetitivo, mentira tras mentira. Gracias. Ten vostede un minuto, doña Victoria. No, bueno, eu penso vou actuar, en vez de cederlle a palabra a Ramón, o que creo que quere decir Ramón é que se nos estuveron furtando diñeiros que lle correspondían ao Concello de Barbadas, que non penso que este dicindo ningunha osadía, que é unha decisión política, claro, non é unha decisión técnica que se poda recurrir judicialmente nin ante o Servicio de Recaudación. Políticamente, tiñase un criterio de desfavorecer aos concellos máis poboados que, sorpresivamente, están gobernados por forzas da esquerda. Entonces, si efectivamente eses datos están aí. O Concello de Barbadas, non sei a que anos o puxo, se a 10 anos ou a cuantos anos o puxo, deixou de percibir miles e miles e miles de euros e os veciños deixaron de percibir ese diñeiro por unha decisión política de un señor, de su padre e de su hijo. E logo vino outro señor, tamén del mesmo partido, que viu que era unha illa nun país, que é Galicia. Entón, ao ser unha illa, e ao ver que era tan injusto, porque isto xa dixemos que é de xustiza recibir ese diñeiro, pois tomou esa decisión. Parece un cuento colorín colorado e agora 400.000 euros nos han tocado. Grazas. Voulle respostar a todos estes asuntos, igual me leva un poquinho máis de tempo do que quixera. Primeira cuestión, de Sogama ainda non recibimos nada da Xunta de Galicia, doña Chelo, dos 9 millóns de euros, nada, cero, cero. Está aquí a señora interventora para confirmarlo. 9 millóns de euros que non existen e, como vostede decía, iba a vir nos próximos días no mes de xullo. Nada. Nin van vir. Nin van vir, doña Chelo. Nin van vir. Eu agradecereille que cando veñan, porque terá información da Xunta de Galicia, mo faga saber. Pero que lo faga saber a todos os veciños e veciñas de Barbadas. Que non lo faga saber. Si utilizamos a argumentación de Rueda en relación ao Instituto de Pereira de Aguiar, pois Barbadas está adiante. Onde se necesita crecemento poboacional, número de alumnos, pois ben, onde está a coherencia do Partido Popular? Cando hai unha reivindicación por parte deste goberno, dos anteriores, e cando se puxo unha primeira pedra. Doña Chelo. E recordar, como ben dixo don Serafín, é certo que no goberno bipartito aí sí que houve unha partida para construir o instituto. Era para o proxecto, pero foi a única vez que houve o goberno de coalición entre Bloque e Partido Socialista. Ben, Rueda argumenta dese xeito, pero ademais teño que lembrar que a Rueda, desde o momento en que tomou posesión, este alcalde mandoulle 4 escritos. Están 4 escritos na presidencia da Xunta de Galicia. Ademais, falei personalmente con el na gala do deporte da región, pedíndolle unha entrevista, aparte deses 4 escritos. Sigo sin ter resposta. Falei co delegado da Xunta en Ourense, tamén transmitíndolle esa necesidade. Sigo sin resposta. Entón, xa non sei, vai ter vostede razón que vou coller unhas cadeas e por mediante de Montepío. Probablemente o teña que facer, vai ter razón o señor Ramón que sempre di que debía facer eso. Pero eso, en relación a Sogama non hai nada. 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 Entón, van 4 escritos ao presidente da Xunta. Un a Consellería. Unha petición verbal. Entón, creo que os alcaldes e alcaldesas destos concellos da provincia de Ourense que nos deben atender. Incrementouse moi sustancialmente o número de viaxeiros. Moi sustancialmente. Probablemente se duplicara. E, mire, falaban de migallas aquí. Os proxectos que vostedes acaba de mencionar, todos e cada un xa os tiña elaborados o Concello de Barbadas. Todos e cada un estaban feitos polo Concello de Barbadas, doña Chelo. E, ademais, quero recordarlle que o plan COP Ourense é resultado dunha reivindicación continua, constante, incluso con andainas a Madrid por parte, por exemplo, de dona Marga dos deputados socialistas, reivindicando que houbera un plan de cooperación da Deputación cos concellos.
materializouse por fin porque nunha maioría absoluta do Partido Popular, de la necesidade se hace virtud, porque senón igual o señor Menor non era presidente da Deputación. Igual o señor Menor non era presidente da Deputación. E quero lembrar outra cousa máis. O diñeiro que nos achega a Deputación é diñeiro dos veciños de Barbadás e das veciñas de Barbadás, porque a Deputación non ten recadación propia. Non ten recadación propia, non lle cobra tributos aos veciños e veciñas de Barbadás. Nútrese de fondos que aportamos cada un dos veciños e veciñas de cada un dos concellos desta provincia. Entón, antes, dedazo aquí, dedazo allá, dedazo a Muiños, dedazo a outro sitio, e los demás, a velas vir, a velas vir. Ahora, da necesidade, fixo virtud o señor Menor. Pero tamén sabe vostede perfectamente, sabe como a min, que no Partido Popular e moitos alcaldes están descontentos con isto, porque agora escapáronse as subvencións nominativas e teñen que acceder precisamente ao Copa Ourense. Non hai descontento dentro do Partido Popular porque se acabaron esas prebendas a moitos deles, aínda que siguen existindo. Entón, non me diga cousas que non son certas e non enumerei proxectos que foron presentados polo Concello de Barbadás con diñeiro recadado pola Diputación e que é dos veciños e veciñas de Barbadás. Que antes nin nos los daban, porque iban a concellos como, por exemplo, dixen antes, Muiños. Muiños que ten dotacións de servicios moi superiores aos do Concello de Barbadás porque el señor Plácido era, non sei se era vicepresidente da Diputación, creo que sí. Pero eu recalco, ese diñeiro que aporta a Diputación é dos veciños e veciñas de Barbadás. É un orzamento vivo, tamén. Por que é un orzamento vivo? Pois os avatares do día a día repercuten na economía de España, da Unión Europea, de Estados Unidos. Os intereses fluctúan conforme as situacións económicas, por exemplo, de guerras imprevistas. A de Ucrania era imprevista, a de Gaza era imprevista. O ataque de Irán a Israel ou de Israel a Irán, pois vai a actuar sobre os prezos. Los dejamos aí. E non influen, non afectan. As decisións da Reserva Federal Americana non afectan a economía, non afectan aos microorzamentos de pequenos concellos. As decisións do Banco Central Europeo non afectan a nadie. Pois sí, afecta ao meu peto cando pago a miña hipoteca, que teño hipoteca. Afecta ao meu peto. Entón, decir, ademais desto, porque os veciños e veciñas de Barbadás igual pensan que o transporte que se arbitra aquí e os prezos que hai aquí neste concello son porque están aí. Pois non, os prezos marcaos a Xunta de Galicia. Están en 1,55 € por traxecto. Pois resulta que este concello é o único da provincia que bonifica todo ese traxecto, de xeito que hai veciños e veciñas deste concello que son ou que utilizan ese transporte gratuitamente. E que nos costa a todos e a todas nós sobre 150.000 € ao ano, que pagamos todos e todas. E recordarlle ao Partido Popular que o SAF, Servicio de Axuda no Fogar, que é un servicio que presta o Concello, ten que estar legalmente financiado pola Xunta de Galicia, en conxunto co Goberno do Estado. O 50%, pois non, lo paga el Concello de Barbadás. A carencia, a diferencia que hai entre o que nos facilita a Xunta do Goberno Central, paga o Concello de Barbadás, que hai un déficit de 200 e pico mil euros, que lle correspondería pagalos a Xunta de Galicia. O señor Rueda reuniuse co presidente da FEGAM a primeiros de xuño, pode ser, ali comprometeuse a que subiría a aportación da Xunta de Galicia de 12 a 17 € por hora no SAF. Ben, pois escritos remitidos pola FEGAM a Consellería de Política Social para ver como se implementaba esa subida de 5 € por hora, están esperando aínda na FEGAM, ou estamos esperando na FEGAM aínda a que a Conselleira de Política Social nos reciba para ver como se arbitra ese incremento. E no lixo, pois 3/4 do mismo. O Concello de Barbadás, mantendo estables as tarifas desde hai 10 anos, pois ten agora mesmo un déficit de €500.000. E o ano que ven hai unha directriz europea, unha directriz europea que teñen que igualar os custos aos ingresos, que xa diu un plazo de moratoria que probablemente fora de 5 anos. E o Concello de Barbadás paga 450.000 € ou €500.000 que ten en déficit aí, e 200 e pico mil euros que ten de déficit no que é o transporte, perdón, o SAF. Por qué? Porque a Xunta non incrementou, entre outras cousas, o importe que lle corresponde, porque a Xunta non paga as horas do SAF que lle corresponden conforme a lei, e porque a Deputación de Ourense durante moitos anos non aplicou un plan de cooperación cos concellos que lle corresponden do seu ámbito, como facían todos os demais as demais diputacións. E vostede nunca protestou diante da Deputación, nin fixo, nin tomou a palabra en 8 anos que estuvo diputada provincial. Nunca, e consta.
e consta. E concelleiros, perdón, deputados socialistas ou deputadas socialistas fóronse a reivindicar precisamente este plan de cooperación a Madrid, andando. Entón, o mellor a quen lle cae a cara de vergonza despois é vostede. Votos a favor. Abstencións? En contra? Son 6 e 2, 8, 8. Pois se vota o voto de calidad ou hai que repetir a votación previamente. Hai que repetirla, non? Votos a favor? 8. Votos en contra? Pois o voto de calidade do alcalde evidentemente é a favor. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 8, moción do Grupo Municipal dos Socialistas de Barbadás e Democracia Ourensana sobre a mellora da atención cidadá. Aprobación da transferencia de crédito, sí, o 7. Expediente 8.513, aprobación transferencia de crédito 10-2024. Ten a palabra a señora Teniente Alcalde. Pois ben, como poden comprobar na documentación que teñen, fanse dúas transferencias de crédito, unha da partida de comercio de 16.000 euros que se destina á partida da Escola Infantil Municipal para sufragar precisamente ao déficit que existe na cociña, o déficit de personal que existía na cociña por motivo dunha baixa, entón túvose que facer frente a outro tipo de dotación de alimentación para os nenos e nenas que acuden á Escola Infantil Municipal. E a outra transferencia de crédito é unha transferencia de 7.000 euros da partida 432 de turismo para o obradoiro de emprego, para facer fronte precisamente pois a todos os gastos derivados do obradoiro de emprego que, inda que estén ben dimensionados, sempre xurden precisamente estes cambios que falábamos antes de precios, como aumento de combustible, IPC e todos ese tipo de incrementos de precios que se notan e se padecen todos os días precisamente nesta administración local. Bueno, se teñen algunha pregunta, ou se non a interventora tamén lles pode respostar. Don Ramón. Eu estou un pouco perplexo porque, ao mellor equivócome, porque eu creo que nos plenos que se aprobou estes puntos anteriores que se aprobaron no pleno, creo que os grupos que se están votando en contra, creo que se estuveron nesto, dos cartos que nos viñan do Estado, e hoxe votan en contra. Hai cousas que non entendo, xa me explicarán. Pero claro, non explica, porque con dicir mentira tras mentira xa queda todo dito. Con decir mentira tras mentira queda todo dito. 3.600.000 euros. Díxenlle no 2015 ao señor alcalde, desde o 2015 ao 2023, que tiña que ir, se eu fora o alcalde, o que pasa que non nos votaron. Votaron por maioría a quen votaron, e isto é unha representación do voto popular, e punto. Que tiña que ir cada semana a Deputación cun coche da Policía Local, dicirlle a ese señor que nos tiña que dar os 450.000 euros que lle debía a este concello. Como non nos los daba, estaban nos los roubando. Poño entre comillas ou poño onde queira. E vostede sabe que é así. Porque por fin acabou nos los dan. O señor menor. Que van ser 400 e pico mil euros, ou non? Qual é o argumento para que nos 8 anos anteriores non se lle deran eses cartos a Barbadás? E agora sí. Cando en todas as diputacións de Galicia se estaba facendo ese reparto. Iso que lle ten que explicar. E deixe de dicir mentira tras mentira. Non é mentira. Como moito a Deputación nestes 8 anos debe nos dar 1 millón de euros, como moito, penso. Dos 3.600.000, imagine. Iso que lle ten que explicar a veciñanza. E non dicir mentira tras mentiras. Explíquenlle tamén a veciñanza, porque este señor nos mítines que deu hai un ano ou demos, os poucos que demos, ou a xente que veo a velos, nós levábamos un folio grandísimo, unha cartolina grandísima, como aquela que tiña o Jácome, na que lle puñamos as contas do Concello. Díganlle a xente que os impostos que se pagan non se cubre o orzamento do Concello. Que dependemos das dádivas da Administración do Estado, da Xunta e da Deputación. Iso é o que lle teñen que explicar, e non lle vayan con folletos e con mentiras que despois non van a facer, salvo que lle veña a Xunta ou alguén a darlle os cartos. E agora que non lle digan agora que por subirlle 40 euros que están pagando os servicios todo o Concello. Non lle mintan a xente.
Xente hai que dicirlle a verdade, porque apagamos todo. E logo, díganlle tamén, xa que pois, vostede ten información, dígalle cantos cartos levan ido para o Pereiro e San Cibrao desde hai un ano, desde que o señor Luís Menor é presidente da Deputación e a señora Nova é presidenta do Concello de San Cibrao. Dígalle eso aos veciños de Barbadás. Moitas gracias. Moitas grazas. Non lle queda tempo a don Daniel. Ten a palabra don Serafín ou dona Nuria. Sí, bueno, en principio, para comentar un pouco o que digo o portavoz do Partido Galego, a ver, fala do que votan as demais organizacións políticas. Quero recordar, e non recordo mal, que no pleno extraordinario de agosto, esa partida dos 700.000 euros que viña do Estado foi aprobada por unanimidade, así que non veñan agora a decir de que se estábamos ou non estábamos. Eu creo que eso se aprobou por unanimidade desta corporación. Entón, diga o que queira, pero diga a verdades, non conte milongas, vale, perfecto. Ahora está contando de que si votamos ou non, non. Bueno, votamos en contra de como destinan os diñeiros, vale, vale, non en contra dos 700.000, non confunda, nin confunda ninguén, vale, que o fai interesadamente. Vamos, por favor. Bueno, xa para continuar no punto, porque tampouco quero tal, bueno, decir con relación a este punto, repetir un pouco o tema dos orzamentos, que xa dixe noutras intervencións e noutros plenos, non? É dicir, votamos ano e medio sin orzamentos, o 23 co do 22 prorrogado, mitad do 24 co do 22 prorrogado. O orzamento preséntase tarde, mal e nunca, para 6 meses. Cando un orzamento xa dixen que hai que presentalo, cualquier administración pública o presenta o último trimestre para que entre en vigor o día 1. Así é como se fan os deberes. PSOE e democracia non están facendo os deberes. E entón, xa digo, moi ben estruturados non estaban, cando veñen de aprobalos hai nada e xa non valen. E agora vou partir de outras empresas de comercio para traballar outras empresas distintas áreas de gasto, por lo tanto, ten que vir a sesión plenaria. Unha área de gasto 400, unha área de gasto 300. Bueno, 16.000 euros. Bueno, a ver, aí hai que cuestionar, e o PSOE leva, se non recordo mal, 8 anos, e, bueno, polo menos 5 en xestión ao respecto do servicio de escola infantil. Entón, eu non vou aquí dar clases de nada, pero, en todo caso, ten que ser sabedores os concelleiros e as concelleiras do PSOE e do equipo de goberno, e nomeadamente a responsable da área de educación vinculada ao servicio de escola infantil, que hai traballadores e traballadoras de determinados servizos, como pode ser a escola infantil, que están, pois, botan bastante tempo de baixo ao longo do ano, e iso é unha evidencia. Entón, eso no orzamento, se temos un coñecemento, e se non o orzamento non vale, está mal feito. Vale, é dicir, se sabemos que hai unha persoa que bote X meses de baixa por norma, pois habrá que habilitar esas partidas en traballo outras empresas para crear unha bolsa de contratación, contratar un cociñeiro tal, contratar unha empresa que nos faga o catering, o que sexa, dar o servicio a caído aos cativos da escola. E iso hai que facelo co diñeiro público e telo reservado no orzamento porque sabemos que vai ser así, ou que está sendo así ano tras ano. Por tanto, aí non hai ningunha novidade, non hai, é algo que é evidente de anos a. Despois, ao respecto da outra partida de 7.000 euros que cambian de turismo a fomento de emprego, vinculado pois, ao tema Ten do... que rematar, don Serafín, xa vai. Vale, pois remato na segunda intervención. Veña, gracias. O Partido Popular ten a palabra. Aunque no tiene nada que ver con esto, le voy a recordar, no sé si es que me lo están mandando de la Junta, porque deben de estar oyéndole a usted, la Junta concreta con los ayuntamientos, como esto es de fecha 27 de septiembre, 27 de septiembre. La Junta concreta con los ayuntamientos cómo materializará la rebaja en el canon de Sogama de 2025 para que el coste real para las arcas locales sea de 83 euros tonelada. Esto se reunió la consellera de Medio Ambiente con los 3 vicepresidentes de la FEGAM, 27 de septiembre, o sea, hace unos días, por si no lo sabía. Continúo, vale, pero me lo acaban de mandar ahora, o sea que... Benvido. Por eso, o sea que usted en la prensa sale, Vale, aunque a mí me lo hayan mandado ahora, pero en la prensa sale. Mire, ahora sí que les voy a decir yo a la gente que nos acompaña en el público y a los que nos están viendo por YouTube.
¿A qué viene esta modificación de crédito? Bueno, lo de que están, como decía el señor Sarín, están mal hechos los presupuestos del 2024, 6 meses tuvimos que esperar a que salieran del horno, salieron mal, tarde y nunca, y ahora nos mandan para lo que es la guardería 16.000, si no me equivoco, son 16.000 euros. Sí, y para fomento de empleo, que es el tema del obrador, 7.000. Eso nos daría para una moción, señora Marga, consellera de Educación, nos daría para una moción que seguramente vamos a traer dentro de unos meses en cuanto salga una sentencia. Este dinero es para, hay un problema en la guardería hoy, que pues ahí la cocinera estuvo de baja durante unos meses, se incorporó, la RPT figura una cocinera, esta persona pues por los motivos X que tiene no puede desarrollar su actividad y pues hay que hacer o comprar potitos para los bebés. Los padres no tienen esa información. Se enteraron pues porque algunos pues los que no comían correctamente pues la comida que se hacía, porque la persona que se incorporó otra vez de su baja pues realmente no podía desarrollar su actividad por un problema físico que tiene. ¿Qué han hecho ustedes? Pues esta señora en este momento tiene una denuncia, ha habido un juicio contra el Concello de Barbadás y que posiblemente cuando salga la sentencia Dios dirá. Vale, pero eso todo viene arrastrado porque lo que usted lleva en la guardería y que lleva tiempo y que no lo voy a sacar ahora a la luz porque ya saldrá solo, es porque tienen que pagar pues todo lo que viene un catering, que los padres están informados. Ten que rematar, doña Sí, Chelo. sí, ya termino, señor alcalde, cuando no interesa escuchar. No, doña Chelo, leva o tempo, leva o tempo. Perdón, señor alcalde, por el Eu tiempo. creo que estou sendo respetuoso, non lle faltei o respeto a vostede en ningún momento. Yo no le No, falté al díxome que respeto. cando non me interesa, os tempos son os tempos. Sí, señor alcalde, tiene usted toda la razón. Continuaremos porque ya hemos dejado encima de la mesa por qué hay un catering y hay que sobrepagar pues todos los costes de la guardería. Gracias, señor alcalde. Grazas a vostede. Dona Vitoria. A ver, na documentación que obra xa se especifica e xa se reitera que existe esa carencia que non se dá coberto. Ademais, o posto, o mellor desto pode falar mellor Marga, se quere intervir, a lista de contratación, ou Morgade, a lista de contratación, pois queda baleira, e unha vez que queda baleira que non atopas unha persoa para sustituir, non é así. Entón é mellor que o explique vostede. Prefiro, grazas. Vale, bueno, pois a explicación é moi sinxela. No momento que se incorpora unha persona que tendría que ser a cociñeira da escola infantil, despois dunha baixa, incorpórase, entonces dase de baixa a persona sustituta. Nese momento, a concelleira que toma a alta dice que non vai a cociñar, que non está capacitada para cociñar, que ten uns problemas físicos e que non pode. O seu servicio médico, do seu servicio de prevención, dice que sí, cunhas certas modificacións, e esas modificacións fanse cunha serie de materiais que se compran e que están ali a súa disposición, pero ela en ningún momento quere facer e desempeñar as labores que están na RPT. Hai unha denuncia e nós, por suposto, non a vamos a obligar se non quere traballar. Ali estuvo na cociña e tuvemos que contratar catering. Si é certo, non avisamos nas primeiras semanas, pero non se ocultou en ningún momento. E deso pedín disculpas públicamente o primer día da reunión deste curso escolar a todas as familias, porque houve unha persona que mo dixo, tú vestes catering e non nos informastes. E dixenlle, efectivamente, pois pasóuseme, e dixenlles, mira, e aínda vamos a seguir 2 semanas con catering, hasta que isto se resolva. Hai unha persona que estabilizou no seu posto e esta persona xa se foi, a que non quería cociñar, e agora temos unha cociñeira e está funcionando todo correctamente. O catering é carísimo. A comida era de calidad, viña de Aixiña, de aí cerca. Ten que ir rematando. E era carísima. Entonces, isto non o podemos prever, como dice o señor Sarín, eu non sei canta xente vai estar de baixa, e non sei se van, cando se incorporan, facer as súas funcións ou deixar de facelas. E o que fixen foi intentar que eses nenos comeran todos os días ben.
O primer día, efectivamente, como se cruzou de brazos e dixo que non cociñaba a persona Marga, X, ten que rematar. tuven que comprar potitos e foi únicamente ese día. E despois tuvemos que contratar catering. Así foi. Grazas. Dona Marga explicou perfectamente eso. Yo o que recomendaría a doña Chelo era que antes de lanzar bar... No, é na segunda intervención. No, hai outro turno. Ah, pues veña, por favor. Pensei que tiñas tres. Eu pensei que era o segundo. Un poquinho solamente. Estás seguro que é o primeiro? Gracias. Hola. Pensei que Sí. era o primeiro. Despois pode intervir Marga se quere outra. Un poquinho. Sí, Don vale. Ramón. Eso, primeiro Ramón, despois. Eso. Non, eu como comentou algo a portavoz do Partido Popular que deixou algo aí no aire, como que había aí outras cousas. Bueno, escoitando a explicación, non sei si eran esas as cuestións que deixou un pouco no aire. Xa o dirá na segunda intervención. Moitas gracias. Vale, Don gracias. Bueno, eu entendo que a oposición está facendo o seu traballo, pero isto é mero trámite e, ademais, como ben dixemos no anterior punto, o orzamento é un documento vivo. A concelleira de Educación acaba de dar explicacións oportunas. Dice o portavoz do BNG que hai que ter previsión das baixas. Olle, pois, eu de momento creo que nadie ten unha bola de cristal para saber cando alguén se vai poñer maliño. E ademais, se dá vostede por feito de que unha persona que sufre de determinada enfermedade que poida dar lugar a esas baixas, pois hai eses procedementos oportunos e legais para cubrila. Que neste caso ben explicou a concelleira de Educación que non había bolsa de emprego e que cando se incorporou esta persona, pois basicamente non exerceu o traballo nas condicións que tiña que exercerlo. Aí está a modificación de crédito, non creo que haxe que dar moita máis explicación máis da que armar un poquinho de barullo. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Serafín. Sí. Bueno, a ver, claro, descoñecíamos algunhas das cuestións que se plantexaron aquí por parte da Conselleira Delegada de área, pero, en todo caso, dicir que non había lista, non sei se temos manifestado en moitas ocasións que moitas veces temos listas operativas para determinados servicios desde o Concello e porque se usan a veces uns criterios, uns baremos en base a como si foran, comparando como si foran listas da Administración da Xunta de Galicia onde participan 50.000 e comparamos 50.000 como si foran 7. E ten que haber uns criterios, polo menos ao entender do BNG, distintos ao respecto desta tramitación das listas, porque senón é imposible ter unha lista de sustitución. Bueno, ao respecto de que non se informou do catering, eu creo que ese tipo de cuestións sí que hai que plantexalas e sí que hai que transmitirlle ás familias este tipo de cuestións para que saiban que comen e o que e como están comendo os seus pequenos e pequenas na escola infantil municipal. E ao respecto do que dice a bola de cristal o concelleiro de Democracia, non, vamos a ver, bola de cristal non a ten ninguén, pero evidentemente, pero sí que si levas anos xestionando un servizo e sabes que efectivamente se dan determinadas situacións de baixas nos servizos dunhos meses determinados e é cuestión de botar contas, non é tan difícil. E habrá que reservar unha partida para traballos de outras empresas para sustituir ou para crear esa bolsa de emprego ou que sexa, pero hai que ter esa previsión e escapar efectivamente do catering e traer profesionais titulados para resolver esas cuestións como se fixo no seu momento. E eu creo que ese ten que ser o camiño. E escapar, evidentemente, do catering e dos potitos. Hai que facer as cousas como se hai que facer. E xa remato, ao respecto da outra cuestión que falaban da partida dos 7.000 que cambian de turismo para fomento de emprego, non cuestionamos en que, efectivamente, o Obradoiro haxa que destinarlle diñeiro, porque é unha cuestión que se acaba de crear e que, efectivamente, podría non estar organizado dentro do orzamento do 24, sí que sacan partidas de cada punto, están sacando partidas para o Obradoiro e o que sí cuestionamos é que efectivamente en vez de turismo que o sacaran da partida que teñan de publicidade institucional para evitar que efectivamente estemos na prensa todos os días sacando se hacemos un curso, se ponemos un pincho, se hacemos un vídeo, se non sei que. É dicir, eu creo que o mellor era máis productivo para esta institución sacar o dinheiro da publicidade institucional e non de turismo. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, sigo vostede, doña Chelo.
Nada, en cuanto al tema de la guardería, pues es que sigo por ahí, porque el tema de fomento de empleo, pues no tiene nada. Si los costes han subido, sigo diciendo que los deberes están mal hechos en lo que son los presupuestos del 2024, pero bueno, el tema de la guardería, perdone que le diga, señora Marga, es flagrante hacia usted. Dese cuenta que usted tiene que informar en todo momento a los padres de los niños que están en esa guardería de lo que comen diario. Hay un tablón, creo recordar que hay un tablón, yo llevé 8 años la guardería y hay un tablón donde se indicaba lo que comían cada semana y cuando hay un problema se le comunicaba a los padres mediante pues en el tablón de anuncios o si alguno preguntaba, pero durante bastante tiempo no sabían lo que estaba pasando dentro de la guardería, o sea, los padres. Entonces, usted pidió disculpas aceptadas por los padres. Yo no tengo a ningún niño en la guardería y las acepto como concejal y compañera suya. Pero usted tiene que darse cuenta, y lo que decía antes, señor Sarín, si hay personas que hay, pues hemos visto en decretos de alcaldía, donde pues a lo mejor piden la reducción de jornada, pues piden, a ver, son niños pequeños, entonces hay que tener una bolsa preparada, unos fondos preparados para que cuando surja ese problema, usted antes bien dijo que los niños comían bien y desde luego la comida de Aisiña yo no voy a calificarla, o sea, ni buena ni mala porque nunca la he probado. Me imagino que será buenísima. Vale, y como usted bien dice, carísima. Pero este concello, este gobierno, lo que tiene que hacer es tirar de fondos, no para otras cosas, sino que realmente pues para la guardería dejarlos ya dispuestos o una bolsa de empleo, si no hay pues empezar, si usted está viendo que hay bajas, que hubo ese problema en la cocina, que esa persona, según usted dice, y lo pongo entre paréntesis, no quiso hacer su trabajo, yo no lo sé porque no estaba allí, yo eso no lo puedo valorar, ya lo valorará quien tiene que valorarlo, porque yo cuando no veo no lo digo. Digo lo que me cuentan y lo que realmente pues he visto un apercibimiento a esa persona. Sí lo he visto. Vale, entonces, bueno, pues esa persona ahora mismo ya no está ahí. Hay una cocinera, espero que todo funcione bien como usted está diciendo, pero hay que mirar para atrás y que no vuelva a pasar hacia adelante todo este tema y sobre todo con los niños o con el Bos Días Cole o que, a ver, que los padres de este concello estén correctamente informados en todo momento. Solamente eso. Gracias. Moitas grazas. Quere vostede falar, dona Marga? Ten agora un minuto máis. A ver, señor Sarín, pareceme increíble que vostede me diga o que me está dicindo. Isto era un proceso de estabilización. Si a persona X ocupa o seu puesto e se está co procedimento de estabilización e non quere facer o seu traballo, eu non podo meter outra persona nese puesto de traballo. Un traballador, un puesto de traballo. Non caben dous no mesmo puesto. Entón, se está esa persona e non fai o seu traballo, que fago? Non é porque non existira lista nin bolsa. Non se pode chamar a nadie máis. Hai un proceso e ten que finalizar. Entón, é ilegal que eu mande a outra persona dunha bolsa a facer o traballo que está ocupando unha persona. Entón, vímonos nese momento con esa problemática e tuvemos que tirar de alguna forma. E as familias estuveron informadas dos menús, porque os menús non se variaron nada, absolutamente nada. Están no tabueiro, como sempre. En a páxina mándaselles por aplicación a todas as familias, é dicir, controlados e vigilados por a nutricionista que está contratada por este concello. Entonces, la alimentación foi exquisita e se seguiu rigorosamente tal a planificación que estaba feita. Foi un fallo non informalo? Sí. Foi meu, única e exclusivamente. Cando foron preguntando, as traballadoras da escola infantil ibanllo comunicando ás familias. E dende principio de curso eu se informei o primer día que íbamos a seguir con catering. O sea que neste novo curso sí que se informou e estuveron todos informados desde o minuto cero. Moitas grazas, dona Marga. Pois ben, abondando no tema da gardería, se non estabilizou a persona en cuestión da que están falando é porque non tiña a titulación. Entón, dado que doña Chelo estivo 8 anos na gardería tendo unha persoa desempeñando un posto de traballo determinado que non cumpría os requisitos, someto a súa reflexión. E don Serafín sabe perfectamente que era así, porque vostede presentou no seu momento un escrito nese sentido, verdad que sí? Pero doña Chelo tiña unha persoa na gardería que non cumpría os requisitos para ser cociñeira, e vostedes contrataron.
Verdad que sí, doña Chelo? Vostedes contrataron. Entón, creo que cando se din as cousas, hai nas que dicir con coherencia e con coñecemento de causa. É unha pena. É unha pena. Engadirlle a don Serafín que na gardería, ben detallado, tamén o motivo polo que hai unha modificación de crédito, na documentación que teñen aí, houve que facer unha sustitución, unha reforma importante da instalación de calefacción, porque chegou un momento en que era máis o conveniente pois sustituíla que reparala. Como? Exactamente, estábase compartindo calefacción co colexio, co Filomena Dato. Entón, houve que separala, porque ademais había ali averías, e evidentemente supuxo un gasto económico que non estaba previsto porque non se contaba con que houbera que facer eso nese momento. Ahora, polo tanto, ademais de ter unha cociñeira que exerce como cociñeira que ten a titulación de cociñeira que antes non había, para que escoite ben doña Chelo, resulta que se cambiou a calefacción. Miren, falaban vostedes dos ingresos e todo eso. Don Serafín, fala vostede tamén de que PSOE e Democracia Cristiana non aprobaron os orzamentos en tempo e forma. Ben, pois tamén no goberno PSOE e Bloque tamén ocorreu eso, e sendo un ano, e sendo o señor Firvidá concelleiro de Facenda. Entón, creo que non é algo tan grave como para eso, porque vostedes o viviron con nós. E volvo a reiterar, o servizo da escola infantil funciona moi ben. Hai melloras de forma continuada, hai unha preocupación intensa e cotiá da concelleira. Entón, que ocorran estes avatares? Pois na nosa vida, día a día, ocorren avatares. Volvo a repetir tamén, este concello, cos ingresos que ten, e vostedes pódenos comprobar aí, poden comparar con calquer outro concello, e non vou ir máis alá do IBI, é o IBI máis baixo que permite a lei. Claro, despois, os servizos van medrando, porque prestamos servizos, vou dicir correctos, non vou dicir excelentes, vou dicir correctos, que as súas carencias, que poden ser mellorables, certo, pero que non hai financiamento por parte das administracións competentes, insisto, competentes, porque o SAF non lle compete ao Concello de Barbadás, estamos sufragando nós, volvo a repetilo. Sogama non incinera ou non sigue as directrices da Unión Europea a efectos do tratamento de residuos. Está sistemáticamente utilizando a incineración cando as directrices da Unión Europea non son esas, son outras. Repercusión nos custos para os veciños no lixo. Directriz da Unión Europea do ano 2018, creo que é. Igual, costes a ingresos. E resulta que a Xunta de Galicia está utilizando a través da Sogama un sistema de reciclaxe que é caro. A Xunta de Galicia leva 13 anos sin incrementar a aportación aos concellos, doña Chelo. A Deputación hasta ahora facía o que lle parecía, agora non. Benvido sexa. Pero sí que é certo que si durante todos estes anos, non vou utilizar esa palabra que utiliza don Ramón, pero sí que é certo que si durante os últimos 8 anos ou 12, por exemplo, comparando ca Deputación de Pontevedra, ca de Coruña e ca de Lugo, sí que houberamos tido a mellor 4 millóns de euros máis ou 4,5. Este concello, ademais, volvo a repetir, baixou nese momento que era optativo baixar os valores catastrais. E cando este goberno, acompañados do Bloque Nacionalista, foi así, apoiados por creo que foi por Democracia Cristiana e por Partido Galego, baixáronse os valores catastrais destes veciños, dos inmuebles deste concello. Se non se houberan baixado en aquel momento, o Concello de Barbadás cada ano estaría recadando 1 millón de euros máis. E a prol das arcas dos veciños baixáronse os valores catastrais. Entón, non podíamos haber optado por deixalos como estaban. Era unha potestade do goberno. Non o fixo. Baixáronse. Problema, 1 millón de euros menos de recadación. 1 millón de euros menos de recadación hai 8 anos. Hoxe sería bastante máis. 9 anos, sí, 9 anos. Hoxe sería bastante máis. Hoxe o mellor era 1,5 millón de euros de recadación máis. O goberno actuou sempre a prol dos intereses dos veciños e das veciñas, por suposto. Nese caso, acompañado do Bloque, acompañado de Democracia Cristiana e do Partido Galego, Democracia Galega en aquel momento. Votos a favor. Dígame. Non, non hai ilusión, este é un debate político, doña Chelo. Sí, dixen iso, sí, pero moi brevemente. O mellor non a contratou vostede, pero estaba aí.
ya estaba contratada. Pues ya está. La RPT modificó con el Partido Socialista. Sí, por eso está fuera ahora mismo. Y ustedes, cuando pidieron la ficha, no miraron lo que... Doña Chelo. Esa señora siguió contratada con ustedes. Dona Chelo. Dona Chelo. A ustedes como... Sí, sí. Y esa señora siguió cocinando... Doña Chelo. Que fue la RPT a modificar Dona Chelo. Dona Chelo, é moi torticera, é moi torticera. Vostede durante 8 anos estivo aí, porque e ademais non había RPT. E ademais non había RPT. Doña Chelo, estou intervindo agora. Por eso Non mismo, interrumpín, non por eso interrumpín, mismo, non- me está echando la non culpa de interrumpí. algo que yo no tengo Vostede culpa, está- pero usted sí, porque la RPT se modificó Dona Chelo. gobernando el Partido Socialista y ustedes siguieron contratando a esa persona que era auxiliar de cocina. Pues mire quién tendrá la culpa, usted o yo. Creo que usted, ¿eh? Que torticera é? Mire, eu digo así, que torticera é desde o momento... Non, acabo. Ela respondeu, eu vou responder e xa non é máis turnos de palabra. Vostede mantivo durante 8 anos a unha persona aí na gardería. Despois nós puxémonos a elaborar un RPT que por fin saiu a RPT adiante e por eso mismo, entrados nos procesos de estabilización arbitrado polo goberno central, esa señora non cumplir ca titulación para estabilizar está fora. Non cumpriu. Xa está, votos a favor, dixo a sesión, por xubilación, perdón, pero non estabilizou. Eso, votos, votos a favor. Abstencións, perdón, Que no te vi, Ramón. abstencións, en contra. Grazas. Pasamos ao punto número 8, expediente 8.504, moción do Grupo Municipal dos Socialistas de Barbadas e Democracia Ourensana sobre a mellora da atención cidadá e a resolución de incidencias por parte das empresas suministradoras dos servicios. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias. Sí. Xa está. Comece cando queira. Vale, moitas gracias, señoras e señores, xente do público. Bueno, pois vou a pasar a ler a moción en deferencia a esta xente que nos acompaña hoxe en día, tanto a través de YouTube como os que están aquí presentes, porque o contido da moción e o espírito da moción xa o puideron escoitar os concelleiros e concelleiras tanto na súa documentación particular como nas comisións informativas do outro día. Basicamente, bueno, pois esta moción versa sobre a mellora de atención tanto a cidadanía como as propias administracións por parte das suministradores de servizos que son as telefonía, gas, auga, etc. Ben, nos últimos tempos as grandes empresas de suministracións, electricidade, gas, auga, etc., tenden a automatizar os procesos de comunicación coas mesmas, eliminando a atención ao público presencial e inclusive a atención telefónica mediante operadores e operadoras. Isto resulta que na meirande parte das ocasións, tanto particulares como as administracións necesitadas de comunicar algunha incidencia teñen que recorrer a utilizar aplicacións a través dos seus dispositivos electrónicos ou a falar con medios automatizados tipo robot. É unha realidade que este tipo de comunicación mediante medios non persoais, non humanos, complícaselle por enriba de todo as persoas máis vulnerables, tanto os nosos maiores como a poboación que aínda non superou a fenda digital. Certo é que se debe facer, de xustiza é facelo, unha diferencia entre a comunicación dunha incidencia ou dunha emerxencia. Pois cando se trata desta última, o Centro de Atención a Emerxencias 112 e os servizos locais de emerxencias teñen mecanismos para paliar o efecto das mesmas. Pero cando se trata de resolución a unha incidencia non urxente, a cousa cambia. Poñamos 3 exemplos aquí a modo visual, porque son cousas que nos atopamos tanto a concelleira Virtudes Morenza como... Perdón, Vitoria Morenza, como eu mesmo, as nosas concellerías, que son as que un pouco solucionan as incidencias diarias dos veciños e veciñas. Sí.
Na rúa Rofertas Lamas e aquí tócame cerca porque curiosamente onde eu resido. Unha máquina tipo retroexcavadora que vai circulando engancha o tendido de cableado, tanto fibra óptica como cobre en desuso que non cumpre a altura normativa. Tamén, é dicir, eso hai que engadir. As empresas non cumplen a súa propia normativa. Isto fai que parta un poste pola base quedando suxeito polo propio tendido. Acoden os membros de Protección Civil para levantar o tendido o máximo posible para que non o enganche outro vehículo. Foi avisada a compañía Movistar no momento, ese mesmo momento, polo 112 e polo Concello. Despois de numerosos requerimentos, 6 meses despois, presentouse un equipo para facer unha valoración e 2 meses máis tarde a facer a reparación. Rúa das Cuartas a Valenza e isto tamén foi unha incidencia recurrente que a través das aplicacións móviles do Concello ou a través das redes sociais e mesmo aquí en atención telefónica do Concello pois houbo aí unha tapa metálica dunha arqueta dunha distribuidora eléctrica situada no medio da calzada, que isto hai que mencionalo, non é nunha esquina, é no medio da calzada, rompeu esa tapa, deixando un buraco de 2 metros de profundidade e con cables eléctricos ao alcance da man. Con medios municipais sinalizouse e comunicouse a incidencia por medios telemáticos, que é a forma de comunicación que temos desde a administración cos... Ten que rematar. Perdón. Non, son 5 minutos, perdón, son 5 minutos. Vale, levo 3, vale. Sí. 2 meses pasaron dende a primeira comunicación, que de feito estaba de vacacións a concelleira Morenza, e foi este concelleiro o que lle pasou a incidencia o servizo eléctrico. 2 meses pasaron dende esa primeira comunicación ata a reparación definitiva de incidencia. E saben o que pasou? Que esa xente, esa veciñanza, reclamaba ao Concello porque consideraba que era o Concello culpable desa situación. Non era o Concello culpable desa situación. Este Concello fixo os deberes comunicando cos medios precarios que teñen de comunicación. Avenida Celanova Valenzá, varias comunidades de veciñas na beira rúa de números pares entre a Porto do Río e as escaleras de baixada a rúa Babamonde teñen problemas co suministro eléctrico en días e horarios aleatorios que lle impiden utilizar, por exemplo, ascensores ou entrar e sair dos garaxes. Caso concreto grave o dunha señora maior usuaria de cadeira de rodas que non puido subir o seu domicilio por non funcionar o ascensor. Estes veciños comunicaron as incidencias de xeito individual á compañía e avisaron a ese Concello para que fixese tamén a reclamación oportuna. Aínda a día de hoxe segue sucedendo esta avaría, isto o día de presentación da moción. Non sei se finalmente a compañía eléctrica solucionou eso. Estes exemplos son uns poucos de entreducias que suceden ao longo do ano. Comparten algo en común, non son considerados emerxencias, son considerados incidencias, polo tanto a resolución tarda e pasa por comunicala por medios que non garanten unha atención digna e inmediata. Hai unha emenda de engádega do Grupo Municipal do BNG. Eu particularmente non estou no primeiro punto, no que vostedes pretenden un novo acordo cuarto, porque o noso acordo cuarto, pero antes vou a ler os puntos orixinais para que os escoite o público, por favor. Acordos. Primeiro, solicitar das compañías suministradoras que establezcan canles de comunicación para os cidadáns de fácil acceso, tanto telefónico, sen automatización, como de oficinas de atención ao público suficientes, evitando así a fenda digital. Solicitar das mesmas empresas unha canle directa entre as administracións e as empresas mediante unha figura directiva, delegado de zona ou similar, xa que a administración, a maiores de ser cliente, ten que comunicar incidencias comunitarias e de interese público. Exixir que as incidencias que afecten a colectividade e ou dominio público sexan solucionadas de inmediato, evitando as tardanzas actuais inaceptables de varios meses. E cuarto, darlle traslado a todas as empresas de suministración públicas que presten servicio no Concello de Bordás. Se quere, despois debatimos sobre as engádegas na segunda palabra Ramón Padrón. Sí, moitas gracias. Isto íbamos a traer unha pregunta despois, pero como xa ven esta moción, pois ao fío xa vamos a dicir agora. Está claro que con relación ás empresas de electricidade, pois sí, trasladámoslle esta moción, pero bueno, nós non temos unha concesión administrativa directamente con esas empresas. Agora sí, coa empresa suministradora da auga, sí que temos unha concesión administrativa directa a este Concello. E o grupo de goberno, según temos entendido, se non corríxanme, agora as comunicacións, cando se chama a concesionaria, pois contestanche desde Coruña. Por lo menos é o que nos teñen chegado a nós. Entonces, como é unha concesión administrativa directa deste Concello, queremos saber o grupo de goberno se é consciente desto e que ten feito para que a empresa cumpra co que hoxe queremos
aprobar nesta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Ten a palabra don Serafín, non? Ou dona Nuria? Dona Nuria. Como entregou el documento das enmendas, pensei. Dona Nuria, por favor. Ben, boa tarde a todos e a todas. Aproveito para agradecer unha vez máis a presenza de todo o público pleno e darlle a benvida aos novos concelleiro e concelleira. Ben, respecto a esta moción que se trata, no básico estamos prácticamente de acordo. Todos queremos que as empresas suministradoras de servizos actúen de xeito áxil, de xeito eficaz e simplificando aspectos burocráticos e a comunicación con elas. Pero todos tamén somos conscientes que a veces con pequenos cambios pode dar lugar a mellores resultados. En esa liña queremos presentar varias enmendas a esta moción. A primeira destas enmendas sería un novo acordo cuarto. Este día así, o Concello de Barbadás prestará asesoramento xurídico e legal á veciñanza municipal que teña problemas coas empresas suministradoras, electricidade, gas, telecomunicacións, agua, etc. Como podemos levar a cabo isto? Bueno, pois podemos crear unha oficina de asesoramento a nivel municipal onde a xente poida acudir e resolver estas dúbidas. E podemos facer charlas informativas, como se teñen feito charlas sobre outras cousas, por exemplo, as trampas para as velutinas. Podemos elaborar dípticos informativos que estén a disposición da cidadanía nas distintas dependencias municipais. Outra engádega sería un novo acordo quinto, que diría así: o Pleno do Concello de Barbadás insta ao Goberno do Estado para que lexisle no sentido que as grandes compañías suministradores que prestan servizos á cidadanía o leven a cabo sen abusos de ningún tipo, tendo en conta as canles de comunicación e a fenda digital. Vale, toda a comunicación é obvio que para que sexa efectiva require dunha retroalimentación, o que se coñece como feedback. Isto, obviamente, non se consegue nin falando cunha máquina ni premendo nun enlace. Un cando fala di moito máis cos seus xestos, cas súas miradas, cas súas contraccións musculares, cos seus silencios, que cas palabras que está emitindo. Falan vostedes tamén da fenda digital. Pero esquécense dun pequeniño detalle. Hai aproximadamente un ano, o BNG trouxo unha moción a este pleno relativa á cobertura telefónica nalgúnas partes deste concello. Falábamos do Casco Vello de Ventrácer, falábamos de Acha do Souto en Sobrado, falábamos de Pontón, parte de Piñor e seguramente que algún se me esquece. Entonces, se non temos cobertura telefónica, vamos a optar a acceso a internet. Isto xa non é fenda digital, isto xa é non ter cobertura directamente. Fixeron vostedes neste ano algún avance neste sentido? Porque no seu momento contestaronme, no, é que isto da compañía suministradora, vale, pero que había unha parte que tamén dependía do Concello. Entón, esa parte fíxose, non se fixo. Como quedou? Despois había un acordo cuarto que pasaría a ser o sexto e quedaría coa seguinte engádega. O Concello de Barbadás darálle traslado das anteriores acordos a todas as empresas de suministracións públicas que presten servizos no Concello de Barbadás. Grazas, nada máis. Gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra o vocero voceira do Partido Popular, don Ramón. Moi boas tardes a todos tamén, benvidos estes novos concelleiros. Bueno, a verdade é que coincidimos en que estamos totalmente de acordo en que para os consumidores en xeral faise cada vez máis difícil facer unha simple reclamación. Por lo tanto, o que propoñíamos era o mismo, é dicir, que o Concello actúe como mediador incluso en algún caso, no que haya deficiencia de medios digitais para poder dirixirse ás distintas empresas comercializadoras, establecendo canles máis directos, registrando as queixas, bueno, facendo un seguimento tamén, é dicir, de certo modo sí que hai forma. Incluso se poderían negociar convenios de colaboración con os plazos máximos de resposta, aproveitando que neste Concello tamén cada 3x4 as empresas suministradoras están pedindo permisos para colocar un poste, para meter unha liña, para soterrar un cable, para incluso despois de haber feito un asfaltado na finca Fierro, pois para meter un cable e deixar cemento ali por riba do asfalto recén botado. Entonces, pois bueno, querese dicir que nós desde aquí algo máis poderemos facer, porque parece que non nos fai caso nadie, nin o presidente da Xunta, nin as empresas suministradoras, nin buscamos forma de chegar a eles. Por outra parte, o Goberno de España, efectivamente, sería o que tería que establecer unha regulación máis estricta en materia de atención ao cliente, cas empresas suministradoras. Bueno, e en última instancia, sempre, en caso de conflito, sempre existe a valorada do pobo, pero bueno, non sería, eso xa conflito máis que unha incidencia. Como ben din,
é dicir, sí que había entendido que non cumpría a normativa de cable eléctrico, bueno, telefónico era neste caso. Entonces, ao mellor, pues bueno, igual se podían auditar algunhas instalacións deste estilo, solicitar a inmediata solución das mesmas, as empresas. Porque, o dito, volven outra vez ao Concello a pedir licencias para un montón de obras que efectivamente ao final seguro que revirten nos veciños e faise un pouquiño brusco o pedir algunha contraprestación, pero bueno, habría que miralo. De todos modos, está claro que as empresas suministradoras, as grandes, actualmente non teñen persoal propio, entonces traballan casi todo con subcontratas, Movistar con Circet, Naturgy con Semi, e máis. E efectivamente, as concesións municipais, pois o mellor igual si que temos un poquinho máis de man para exigirlle que cumplan os pliegos oportunos. Moitas grazas. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias. Non sei se a teniente alcalde quere contestarlle algo da auga. Bueno, pero en todo caso, dime. Non sei. Sí, bueno, nada, moi breve. A ver, o servizo de avarías, eu penso que sempre estuvo centralizado nun teléfono de Coruña, pero aquí existe un teléfono local de Viacua local que se atende á cidadanía. Vai na factura. E despois tamén calquera incidencia que nós recibimos moitísimas incidencias precisamente das empresas suministradoras de todo tipo, de Fenosa, de DR, de Telefónica, de todo, xa se xestionan a través do Concello, vía telefónica, vía rexistro, vía todo. Ahora mismo xa estamos exercendo de mediadores e de asesores neste tipo de cuestións. Gracias. Sí, efectivamente, pois eso é un poquinho o que fai o Concello, tamén fai de mediador, porque cando nos chaman comunicando algunha incidencia, que aínda así as empresas administradoras sempre teñen como requisito que sexa o titular do contrato o que faga reclamación. Eso é unha condición sine qua non que tamén nos piden o Concello. É dicir, nós non nos podemos erixir en reclamadores se non somos os titulares do contrato, sí canalizadores. Con respecto ás engádegas do BNG, é que non temos asesoramento xurídico para os propios concelleiros, pois me parece que non podemos asumir ese novo acordo cuarto que poñen, o resto sí, non cabería dúbida, pero non podemos vincularnos a esa prestación de asesoramento xurídico legal, sí que cos medios que temos xa estamos intentando pois dar a mellor atención aos vecinos. Contestándolle a Moncho Lloves, evidentemente que hai un montón de tendidos que non cumplen normativa, pero quen ten que fiscalizar son as propias empresas, ou no seu caso, cando se dá un caso así, claro que evidentemente o Concello actúa. Outra cousa que é moi interesante que quero matizar aquí, porque é unha queixa reiterada da veciñanza, que cando, por exemplo, pois puxamos antes nas lamas o camiño do barro que se vai a facer esa ampliación, vaise facer ese retranqueo, ese asfaltado e canalización do saneamento da rede de pluviais, pois efectivamente a concelleira e eu estuvemos cos técnicos da suministradora eléctrica ali para un posible retranqueo dos postes. Sabes o que nos dixo? Que cando instalaron os postes cumplían a normativa. Entón teñen que ser os veciños e as veciñas de Barbadas que retranqueen eses postes con cargo ao Concello. Por eso, cando falas, por exemplo, de que unha licenza que se lle dá para enterrar unha nova rede, aí a normativa protexe evidentemente as empresas de suministradoras porque son considerados servicios básicos, entón un Concello non pode pedir contraprestacións, non pode. O sea, eso é legalmente imposible porque eles cumplen os requisitos que lle marca a legislación, piden a licencia e o Concello está obrigado a darlle a licencia porque son suministradores de servicios básicos. Vale, gracias. Solamente eso, matizar matizar unha cuestión vital. Vamos a ver, o do asesoramento xurídico é un arma de doble fío, entre outras cousas, de doble fío non, de doble fío, de outras cousas. Si o resultado, por un exemplo, se o resultado da xestión ou do asesoramento non vai na liña que o interesado ou interesada quera, quen é o responsable? Sabemos todos como van os litixios dos abogados, poden ser favorables, poden ser non favorables, o asesoramento xurídico pode gustar ou non gustar. Se non lle gusta o interesado ou interesada, faise responsable o Concello. Ademais de ter que pagar o custe.
Porque non se pode, ademais, claro. Pero eu xa vou máis alá deso. Se o asumíramos polo que fora, quen se fai responsable dunha queixa por un mal servizo por parte, ao mellor, do asesor xurídico? O Concello tamén. Os dípticos, vémolo moi razonable, que ademais aquí tamén se diron charla neste Concello en relación a como aforrar no suministro enerxético, na factura. Díronse así que tampouco nos pode costar moito facer un asesoramento en como dirixirse a este tipo de incidencias, pero precisamente nós o que queremos é evitar eso, que o veciño ou veciña poda dirixirse dun xeito máis doado. Por favor, ten don Ramón a palabra agora. É que estamos falando aquí de cousas que, miren, é que hai un partido socialista, hai un partido popular, hai un bloque nacionalista galego, pero bueno, o Partido Socialista e o Partido Popular no Congreso dos Diputados eu creo que suman entre os dous, bueno, pasan a maioría absoluta, pero ben pasada. Son os que teñen que modificar a lei das eléctricas e solucionan os problemas a todos os cidadáns. Pero claro, don Moncho, don Ramón, tocayo, tamén habría que invocar na moción, aquí ao mellor a señora Aznar, e di vostede que non teñen as empresas, xa non teñen persoal, pero teñen Consello de Administración. Se non recordo mal, ao mellor xa me equivoco, ao mellor xa estou pasado, creo que está no Consello de Administración dunha desas eléctricas. E o outro do PSOE tamén creo que tamén debe estar. Entón, cobrando, porque aparte están cobrando bien, aparte como os presidentes tamén, porque teñen dous soldos, despois dicen a xente que hai que apretar o cinturón. Entón, xa está, todo dito. E nós estamos aquí dentro dun concello cando quen ten a vara na mau, xa sei que vostedes no Partido Socialista lá nas alturas ou os membros do PP tamén naquelas alturas non han chegado tan alá, entón estas cousas pois seguirán as manexando, que nas siguen manexando porque son as empresas do IBEX e a legislación pois adátase a eses consellos de administración. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra dona Nuria. Sí, bueno, entendemos que o primeiro punto da emenda non está aprobado e os outros dous sí. Entendemos que podemos poñer no primeiro punto da emenda que se fará asesoramento informativo. Vale. O sea, que facilitaremos información tipo dípticos. Vale, Formativa, máis que informativa. de acordo. Vale, pois nada máis. Piden vostedes axilidade, resolución, facilidade nas canles de comunicación, simplemente nas áreas que son propias, que son das súas competencias, pois ofrecen o mismo que piden. Nada máis, grazas. Moitas gracias, dona Nuria. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Pois eu, igual, máis que uns díticos que igual non facía falta nin trelos aquí ao pleno. Eu que si creo que o mellor se podría facer era un asesoramento especializado, pero non a nivel legal, incluso só a nivel de como tramitar, como facer co ordenador, como tal, porque desde Telefónica, que ten o programa Peter, que se chama, que hai que identificarse efectivamente. Tamén te podes identificar como concello se eres o responsable. Isto despois de falar con xente das dúas empresas, que efectivamente hai que pasar por a informática, pero ao mesmo tempo sempre se poden adiantar cousas e intentar ter explicacións máis oportunas. Por outro lado, para non quedarme con mal sabor de boca, tamén recordar de que a provincia de Ourense ten 92 concellos, entonces a realidade da Diputación de cara aos concellos é distinta a de Ourense que a de outras provincias de Galicia. E hai concellos tan pequeniños, que si nos vamos, que claro, estamos en Barbadás e temos que tirar por Barbadás, pero bueno, hai que velo, é dicir, que se poden quedar sin ao mellor algún servicio incluso básico. E nada máis. Moitas gracias. Don Daniel, ten un minuto. Nada, non sei ao final se aceptan a nosa proposta. Sí, é dicir, pois eso. E ademais, pois, eu comprometo... E vos? Hai que redactar un texto en relación a ese punto número 4. Claro, é dicir, entón, o novo acordo cuarto pasaríase ao Concello de Barbadás, prestará información á veciñanza municipal que teña problema coas empresas suministradoras. Non sei como queren redactar eso.
mediante, non sei, Charlas informativas, por charlas exemplo, informativas, mediante charlas informativas, sesións ou informativas. publicidade, asesoramento informativo, en vez de xurídico legal, en vez de asesoramento xurídico legal, asesoramento informativo. O 5 e o 6 sí que van. Sí, o 5 e o 6 sí. Rematou. Eu sí, non sei se eu Parecelles ben. plenamente de acordo. Vale. Simplemente, para que quede constancia, que todo tipo de incidencias, que tamén, non sei se podemos incluílo aí tamén, que a través da aplicación do teléfono do Concello, pois que se poden comunicar esas incidencias para darlle canle tamén a través do Concello. Para eso que todos sabemos. Ben, en relación ao que vostede preguntou, dona Nuria, sobre falando da fenda digital de cobertura en Sobrado do Obispo e en Ventraces, o Concello fixo o seu traballo, o que lle correspondía que era xestionalo sin máis, porque ao fin e ao cabo é unha operadora privada quen instala todo isto, pero despois téñense que pôr en contacto a operadora os veciños e veciñas da localidade onde é máis acaído que se coloque a antena. De feito, houve unha proposta, estuve eu presente, para instalar unha antena repetidora do que é a cobertura de telefonía móvil. Aos veciños, aos veciños e veciñas de Ventraces, basicamente non lles pareceu o lugar máis acaído, e agora están negociando, e tamén a Asociación de Veciños, e agora están negociando con outras dúas ubicacións. Parece ser que un dos propietarios está de acordo en cederlle ese terreo para que se instale ali a antena. Ademais, os veciños fixo unha proposta desde a asociación para instalar a antena nun punto determinado, pero non daba cobertura a Sobrado. Non daba cobertura a Sobrado. O lugar era próximo ao campo de fútbol, non cubría Sobrado. Non cubría Sobrado. Bueno, por diversas cuestións xeográficas, non daba cobertura a esa parroquia. Agora, en principio, hai dúas alternativas, unha delas está bastante avanzada, falta con que analice a operadora a posibilidade de conexión eléctrica á torre. En esa situación está, estou reunido con dúas persoas do colectivo veciñal de Ventraces, así mo trasladar. Pero o que temos que ter presente que non é unha competencia municipal, é unha competencia da empresa, do operador, é un acordo despois co propietario do terreo, vendo tamén as ubicacións. E había outra opción máis, afortunadamente, parece que ben, porque había outra opción máis que era instalarse no Concello de San Cibrao. Co agravante de que se había algún tipo de problema de saúde ou algún suposto problema de saúde que era o que lle podía preocupar, iban a ter igual, porque estaba ubicado como a 100 metros de distancia. Pero, si aceptaban e o Concello de San Cibrao se autorizaban, estaba autorizado. É dicir que aí os motivos para aceptalo ou rexeitalo non hai. Cumplen a lei. O Concello non pode facer nada máis. Pero, bueno, parece que hai un medio acordo que está encauzado. Bueno, votos a favor, incluindo esta emenda. Votos a favor. Unanimidade. Pois moi ben. Pasamos ao punto número 9, que é a moción do BNG para a modificación do Regulamento Orgánico Municipal de Barbadás para a cesión de palabras nas intervencións dos grupos políticos. Ten a palabra o vocero voceira. Sí, vale, bueno, vou na ler para a xente que está no público. Visto o sucedido no pleno ordinario do mes de setembro, cando nunha moción do BNG aprobou a conxelación das taxas das escolas municipais deportivas do Concello de Barbadás, o señor alcalde impediu que o Grupo Municipal Nacionalista lle cedera a segunda quenda da súa intervención a unha representante dun colectivo social afectado polo incremento abusivo destas tarifas, e sendo coñecedores que en varias ocasións esta foi no noso Concello unha práctica habitual nos mandados do alcalde actual e con outros concelleiros na alcaldía,
polo que entendemos que aínda no regulamento orgánico municipal pudera non estar recollido, si que isto formaba parte da memoria colectiva desta institución, algo que o señor alcalde tirou por terra no pleno de setembro pasado, truncando deste xeito a democracia e participación veciñal nos asuntos públicos. Polo tanto, para tentar pôr negro sobre branco, nesta moción que hoxe traemos para debate pretendemos mudar o ron de Barbadás no sentido que se recolla dun xeito moi concreto as cuestións reseñadas no primeiro parágrafo. Nese sentido, no artigo 32, apartado 5 do Regulamento Orgánico Municipal de Barbadás, deberá incluirse un novo parágrafo no que se conteña a posibilidade que cada grupo político dentro das súas quendas de intervención poida ceder o seu asento e a palabra a unha veciña, veciño, representante dun colectivo, etc. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Barbadás solicita do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Único. O Concello de Barbadás procederá á tramitación administrativa pertinente que permita a modificación do Regulamento Orgánico Municipal no que de incluirse un novo parágrafo no punto 5 do artigo 32 que literalmente rece: cada grupo político poderá ceder os tempos da súa intervención na defensa das súas mocións a calquera veciño representante dun colectivo social, veciñal, etc., cedendo o seu asento para que realice a súa intervención. Por que solicitamos que a xente poida intervir? Bueno, pois por varias cuestións. A primeira dela, cando as persoas interveñen, fortalezas a democracia. A segunda, porque mellora a calidade das decisións. A terceira, porque aumenta a confianza nas institucións. Porque representamos a moitas máis voces, a máis cidadanía. Porque promove un diálogo constructivo. Porque fomenta unha educación cívica e porque responde ás demandas sociais actuais. Sigo na seguinte intervención. Gracias. Que dalle tempo. Don Ramón. Bueno, vou intentar dicir todo en pouco tempo. Cinguíndome ao acordo, dice que cambiar o punto 5 do artigo 32. Cada grupo político poderá ceder os tempos da súa intervención na defensa das súas mocións a calquera veciño representante, colectivo social, veciñal, cedéndolle o asento para que realice a súa intervención. Preguntamos na comisión informativa e dixéronos que era literal, o sea, que agora mesmo eu, na seguinte, se presentamos unha moción, podo coller e levantarme e que pase calquera persoa que este aí. Miren, nós somos os representantes dos veciños. A maioría dos que estamos aquí non vivimos da política. Somos exactamente iguais cos que están sentados aí ou nos están vendo por YouTube. Ben, as mocións presentámolas nós. Os veciños e veciñas poden intervir nos plenos. Pero se un representante dun grupo político quere que interveña tal veciño, tería que, na comisión informativa antes do pleno, facer esa solicitude para que os demais grupos saibamos que vai a interveñir unha persoa determinada. Ou, na final do pleno, tamén por solicitude, calquer veciño pode intervenir e dar a súa postura. Porque nós presentámonos ás eleccións, e vostedes tamén, se pode entrar a calquera persoa nun momento dado a sentarse a defender unha moción, se que os demais sabemos nada, eu con quen debato. Pense vostede que pase só no Parlamento de Galicia, na Deputación de Ourense, no Congreso dos Deputados, o sea, en base a dicir que unha maior democracia non é así. Non é así. Entón, ten que haber un orden. Por senón, eu tamén, o que collo e lárgome daqui, deixo aquí unha persoa calquera que vostedes non coñecen, collo e voume facer as miñas cousas, que representantes son os dos veciños. Moitas gracias. Moitas grazas. Don Daniel. Ben, eu entendo o espírito da súa moción, que ten vontade democrática, vontade de darlle pois a voz aos veciños e as veciñas, pero, como ben dixo Ramón, non podemos esquecer que a voz dos veciños e veciñas está representada aquí cada 4 anos, vale? Eso para empezar, para non desmerecer o noso traballo político. Eso para empezar. Segundo, eu entendo particularmente que tal tamén incidindo no que dixo Ramón, ten que haber unha antelación previa de enterarnos. Sí, pero é que outro día dixeron que a vontade de reflectir este acordo era completamente literal. Literal non pode ser. Non sei se podemos presentar algunha engádega ou algunha modificación, pero ten que ser a alguén que o faga con antelación. E, por suposto,
a miña opinión, é que ten que ser un representante legal de algún colectivo. Non pode alguén erixirse máxicamente en eu son o representante legal de tal colectivo. Primeiro, un colectivo que ten que existir e outra cuestión é que para que esa persona se erixa en representante legal dun colectivo ten que ser elexido por ese colectivo. Non podemos aquí darlle a voz ao estrujador de papallas de que aparezca por aí. Moitas gracias. Quen vai intervir en nome do Partido Popular? Don Manuel, por favor. Sí, grazas, señor alcalde. A ver, por anos, gobernando o PP especialmente, había a costume de que cando un grupo político tiña a algún veciño ou algún colectivo que quería participar nos plenos, ese grupo político lle cedía o seu turno de palabra e o seu asento. Como ben sabemos todos, na maioría das administracións autonómica, estatal e moitas locais, as costumes volvense normas. Hai determinadas excepcións ao longo do Estado e con moitas facetas, con moitas diferencias, podemos nomear como exemplo o Dereito Foral de Navarra que recolle esta cuestión e moitas outras. Entonces, como as costumes se poden volver normas sempre que non alteren as normativas básicas do Estado ou das comunidades autónomas cando lle corresponda por competencia, eu creo que nin todo é blanco nin todo é negro. É dicir, podemos darlle cabida no noso regulamento municipal, no noso regulamento orgánico, porque non imos alterar e considerámoslo así que non alteramos ningún tipo de normativa básica. Isto comentámoslo na pasada comisión informativa do pasado xoves, e o que votamos en falta é algún informe técnico municipal que nos diga se realmente nós podemos modificar o regulamento orgánico sin alterar ningún outro tipo de normativa. Na comisión informativa non se nos dixo, pero tampouco se nos trasladou información agora para o pleno. Entonces, vamos a esperar a segunda rolda de intervencións para que o goberno, perdón, na rolda no turno do goberno para que se nos aclare se realmente os servicios técnicos municipais lle dan cabida a esta posible modificación. Nos convidamos tamén ao BNG, como xa explicaron o resto de compañeros dos distintos grupos, convidámolos a facer unha modificación, senón incluiremos unha emenda in voce para que este texto non sexa literal, senón nós o que pretendemos e o espírito desta moción é que os cidadáns sexa a título individual, porque cada un é legal representante de si mesmo, o que si ten que haber é un procedimento anterior, un procedimento previo para que todos os grupos sexamos coñecedores de que alguén vai a intervir para poderlle ceder ben ese grupo ou ben calquera outro esa rolda de intervencións. Entonces, eu convido-os, porque o espírito, e creo que todos temos vontade de que isto saia aprobado para que non pase o que pasou no pleno pasado. E a veciñanza poda participar cando realmente sexan cuestións que lles afectan a título individual ou a título colectivo. Entonces, vamos a esperar a intervención do grupo de goberno para que nos expliquen si esa mecánica, esa modificación do regulamento orgánico ten cabida legal. Grazas. Moitas grazas. Pois ben, explicar varias cousas. En primeiro lugar, non é posible agora mesmo ter un informe técnico porque, como todos e todas vostedes saben, non hai secretaria. Entón, o informe que lle compete facelo é a secretaria ou o secretario municipal. No momento en que estea ese posto, esa plaza cuberta, pois evidentemente solicitarás ese informe. Decir que a nós, este goberno, suscribe, por suposto, todo o que dixo don Daniel Rey, porque ese é o afán deste goberno. O que si é certo é que a participación veciñal ten que estar reglada de algún xeito, ser coñecedoras todos coñecedores todos os grupos políticos desa participación, solicitalo de antemán e despois proceder a defender o que considere cando se trate dun interés xeral. Aquí quero recordar que o Bloque Nacionalista Galego, que sendo este señor alcalde, participaron colectivos en defensa de certas cuestións, como foi SOS Galicia, e que participaron aquí, pero eran colectivos que tiñan unha representatividade, tiñan unha directiva nomeada e representaban como organización a alguén. Cando alguén se erixe en defensor ou defensora dunha causa, sin máis, e falo xenéricamente, pois é un pouco complicado saber se representa ou non representa, como ben dixo don Daniel Rey. O goberno pretende que sí participen todas estas persoas, pero sempre se fixo, como, por exemplo, teño notas aquí, para colectivos formalmente constituídos. Aquí participaron participaron colectivos sanitarios, sociosanitarios, como foi SOS Galicia, e nadie lle puxo ningún impedimento para elo.
A veciñanza ten dereito a expresarse nun pleno, como ocurriu no pasado pleno, que os veciños e veciñas que se quedaron ao final está contemplado pola lei para transmitir as súas inquedanzas a título individual. E se alguén lle quere ceder no seu momento un escano, o seu escano e o seu tempo, benvido sexa, pero sempre cando cumpra os requisitos que comentou don Daniel Rey, que é o normal. Informarnos, ou primeiro facer a solicitude de petición, informar aos grupos políticos para que saibamos quen vai intervir e a quen representa. Ao final do pleno, aquí quedáronse persoas que interviron e podían haber tratado os temas que quixeran. E de feito así ocurriu. Entón, os requisitos que se contemplaban antes por parte que comentou Daniel Rey, ningún problema, pero tamén digo, eu creo que debe haber unha xunta de voceiros, para debatir este asunto e chegar todos a un acordo. Creo que é o máis apropiado e máis acaído. Aquí podemos agora cada un de nós ou cada unha de nós transmitir o noso pensamento, a nosa idea, pero creo que é un regulamento orgánico municipal que debe estar aprobado con certo consenso, e evidentemente tamén conforme a legislación e ter uns criterios racionais para intervir. Non teño máis que dicir. Grazas. Interviña dona Nuria, non é así? Bueno, eu alégrome que estemos todos de acordo neste punto. Lembrarlle que é moi importante a participación cidadá, porque a participación cidadá a veces achéganos unha realidade que nos mesmos a veces podemos descoñecer ou aportanos solucións que nos a veces tamén nos costa chegar a elas. Entonces, eso de que todo o mundo participe está moi ben de palabra, pero que nos demostraron no último pleno non foi eso. Vale, non foi eso, foi romper un acordo tácito que había aquí de que a xente podía intervir e podía manifestarse. Que ao final interviron, por suposto, claro que interviron, pero no momento que se lle cedeu a palabra non interviu. Queren regulalo? Adiante, non hai ningún problema. Eu creo que todos estamos pivotando sobre o mismo eixe. Eu entendo perfectamente que un chega aquí, cede a palabra a outro e eu non está enterado e dice, pero isto de que vai? Vale, eu eso entendo perfectamente. Entón, queredes emendala? Adiante, entre todos facemos unha emenda. Como queda isto? O importante é que salga adiante, que a xente poda manifestarse, que podamos escoitalos, que podamos oílos, que entre todos chegamos a un consenso porque neso consiste a política. Vale, eles, efectivamente, nós non somos diferentes a eles nin eles a nós. Todos vivimos do noso traballo e non da política, ou por menos 99,9%, non? Entón, pois, adiante o que vos queirades, o que vos digades. Vale, entre todos podemos facer un consenso, nada máis. Moitas grazas. Don Ramón. Sí, bueno, dicir que suscribo a intervención do portavoz do Partido Popular para ir ao práctico, porque, vamos a ver, eu levo aquí 9 anos. En 9 anos contanse cos dedos da mão as veces que houve xente aquí neste pleno, quitadas as sesións de investidura. Se fixéramos, eu aprobo o que di vostede de deixar o asento para que falen e tal, pero vostede imagine que traen vostedes dúas mocións do Partido Popular, e viñera a xente seguido aquí, en que se convertiría isto. Volveríamos outra vez ao modelo que hai agora mesmo, non pode ser. Porque se convertiría isto nun bar ou nunha terraza, me entende? Non se podía debatir apenas. E quitaría eso que dicía o meu compañeiro, que nós somos os representantes aquí, e non somos políticos profesionais, somos persoas igual que os que están sentados ali, só que nun momento dado decidimos presentarnos ás eleccións pois porque nos tira o servicio á cidadanía, nada máis. Por lo tanto, o acordo que propoño desde o noso grupo é o seguinte, o mesmo que traen vostedes, bueno, xa dando por feito que aquí a final do pleno podes intervir calquer persona. No momento que remata o pleno, se alguén o solicita, pode intervir como pasou no anterior. Pero, según o que poñen vostedes, seguiría dicindo, solicitando, o sea, cada grupo político poderá ceder os tempos da súa intervención na defensa das súas mocións a calquera veciña ou veciño representante dun colectivo social, veciñal, etc. Ou incluso particular, cedéndolle o seu asento para que realice a súa intervención, solicitando esta intervención na comisión informativa correspondente, anterior ao pleno, claro está, e que sexa ditaminada favorablemente, como é sempre así. Esa sería a nosa proposta. Para que os demais grupos, aí vamos, pois, que vai intervenir alguén. Eu, a parte do que di Ramón, que me parece correcto, pero seguiría matizando unha cousa, porque creo que aí lle falta, é dicir, o de representatividade que se lle outorga. Eso ten que ser
algo que é vinculante, evidentemente, porque solamente con un documento legal que lle otorga unha presidencia, unha portavocía, que podamos nos asegurarnos de escoitar a alguén que realmente representa a un colectivo. Entón, eso, de algún xeito, ten que quedar reflexado, porque para que as persoas individuales poidan transmitirlle as súas inquedanzas a este Concello, pois están os grupos políticos e están as canles de comunicación con Concello. É dicir, unha cousa é a título individual, que temos as canles de comunicación, incluídos nosos partidos políticos, e outra, moi diferente, é a de esa representatividade dun colectivo que ten que ser, de algún xeito, pois legalmente vinculante. Entendo, Eu esa é a miña aportación. Rematou. Eu sí. Sí, grazas. Partido Popular, por favor. Sí, grazas novamente, señor alcalde. A ver, eu penso que todos estamos coincidindo prácticamente no mesmo que dicía Nuria, estamos pivotando sobre o mesmo eixo. A ver, dicía o señor alcalde que claro, que non temos agora mesmo secretario ou secretaria Podes municipal. pedir a Diputación. Eso é o que eu lle iba a dicir, podemos requerir, para eso están os servicios xurídicos da Deputación da atención aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Entón, creo que deberíamos solicitar eses informes preceptivos dos que lle falaba na primeira intervención. Con respecto ao acordo por facer algunha emenda, como dicía Inboche, está correcto, pero habería que darlle unha continuación, é dicir, que se emita por o Concello ou por a entidade, por a administración competente, no seu caso, os informes preceptivos que avalen que se poida modificar o RON. E, ademais, sería conveniente tamén ter unha xunta, como dicía o alcalde, unha xunta de voceiros, para que todos podamos determinar cales son os parámetros do que queremos, do que pretendemos. E lóxicamente, sempre está a potestade do alcalde para determinar se se pode conceder, o mesmo que a intervención ao final do pleno. Para eso está a potestade do alcalde para determinar tamén se o asunto que se vai a tratar é colectivo, é dicir, non podemos agora mesmo pretender que veña unha persona dicindo, oye, mira, que eu necesito un punto de luz diante da miña casa e cederlle o noso turno de intervención para algo a título individual, senón que está a potestade do alcalde e incluso as comisións informativas que se lle podería plantexar nese momento para determinar se o fin é colectivo e non a título individual. Grazas. Moitas grazas a vostede. Toma. Vamos a ver, eu volvo a incidir no que comentei antes. Creo que aquí estamos xa debatindo de como debe plantexarse precisamente esa modificación do Regulamento Orgánico Municipal. Eu creo que o que debemos é sentarnos todos e todas, todos os grupos políticos, para darlle esa forma, chegar a un consenso. Se se chega, perfecto. Se non se chega, pois haberá que xestionarlo a través dunha maioría absoluta, como proceda. A min gustaríame contar con cantos máis grupos políticos, mellor. Pero o que si é certo é que todo público, todo veciño e veciña ten a posibilidade de falar ao remate do pleno, de plantexar as súas inquedanzas individuais e colectivas, é o que estábamos dicindo antes, e dicía Ramón e dicían Dani, cando alguén veña a suplir a un concelleiro, a unha concelleira na toma de palabra, debe ter unha representatividade acreditada. Volvo a repetir, aquí falou SOS Sanidade Galicia, aquí falou algún colectivo, non recordo, sanitario. Como? Eso, por el estea, e nadie lle impediu a toma de palabra sustituindo a un concelleiro ou a unha concelleira. Estaban constituídos como asociación, tiñen unha representatividade, plantexaban un problema que afectaba a unha moción e falaron, sin ningún tipo de cortapisas. Entón, eu creo que debe ir na liña, ademais, tamén de solicitalo previamente e de que todos e todas sexamos coñecedores de que vai a falar e sobre que vai falar. O que sobre que vai falar, evidentemente, vai a falar sobre a moción que se está defendendo nese momento. Eso tamén é bastante lóxico e razonable, incluso se pode obviar, pero o resto creo que é comprensible para todos o que se está dicindo. Pero, bueno, insisto, eu creo que o goberno vai se abster precisamente co ánimo de construir, por lo tanto, de construir nunha xunta de voceiros. E despois chegar a acordo e someter aquí a votación o Regulamento Orgánico Municipal. Entón, esa é a nosa postura. Abstención a favor de que haxa un consenso. Outra cosa é que a moción saia, pero como saben todos vostedes, as mocións non son vinculantes. Dona Nuria estaba intervindo. Un minuto ten agora. Sí, ben, nos a primeira emenda, señor Padrón, sí que ya aceptamos, a segunda, señor Rei, non. Mira, a xente non ten nin a mesma capacidade... Sí. Perdón, é que
eu agora no transcurso do debate, porque isto, eu é para... Sí, pero, bueno, que No, remate. porque tú engádega, pero que eu Pero quero... están falando da emenda. Pero que eu Por eso. quero modificar a miña engádega, se pode ser, claro. Por Por eso esa razón. pido vos, porque ahora no transcurso do debate apareceron outras cousas. E en boches. Digo, si me dan o permiso, se non deixo a estar como está. No, eu dou o permiso, pero se é para facer unha emenda, É unha emenda a miña propia engádega. pois modifica, por favor. Mire, Sí. Home, este é o debate, entón queren deixar falar a xente e non queren deixar... Vale, por favor. Miren, razonando ahora sobre o que se falou, como calquera persoa individualmente pode falar ao acabar o pleno, pois o que debería dicir sería o seguinte, isto é a nosa aportación ahora mesmo, si, despois non a vou a corrixir. Cada grupo político poderá ceder os tempos da súa intervención na defensa das súas mocións a calquera representante dun colectivo social ou veciñal debidamente acreditado a súa representación cedendo o seu asento para que realice a súa intervención. Porque a verdade que unha persoa a título individual pois ten outra canle que é o remate do pleno. E non no momento en que estamos aquí presentando as mocións, porque eu non podo debatir con alguén individualmente. Foi o que se falou un pouco aquí do tema. Entón, quería corrixir, a nosa postura sería esa. Porque para o tema individual está o remate do pleno. Para o tema de ceder a un colectivo dun representante que este acreditado como representante dese colectivo, pois sí que se podemos ceder o noso asento. Esa é a nosa postura. E creo que é a máis lógica, pero bueno. Agora sí que... Sí, bueno, tamén pode ser algún técnico en algún momento que se estará representando a alguén. Sí, por favor, ahora siga vostede. Home, don Serafín, vostede si quere escoitar unha emenda, creo que... Vale, sí, pero bueno, o debate, como di el, tamén se poden presentar en voce. Acaba de dicir a súa compañera que no debate enriquecese as cousas. Amigo, só se enriquece cando son as súas. Bueno, por favor, deixemos a materia así. Interveña, dona Nuria, por favor. Gracias. Mira, cando un intervén debidamente acreditado, é o que estaba dicindo, as persoas moitas veces non teñen a facilidade para salir a intervir, nin queren dar a cara ou non teñen o discurso preparado, non é fácil para unha persoa chegar aquí e porse a falar. Vale, entón, se encima lle pomos trabas, que ten que ser un representante legal, que ten que estar debidamente constituído, entón, ao final as persoas non falan. Vale, e a política enriquecese ca opinión das persoas, independientemente que sexan individuais, que representen un colectivo, que estén oficialmente representadas. Hai que facilitar as cousas, non se atrevían vostedes a vosa moción de que hai que allanar, hai que comunicar cos servicios municipais, cas grandes empresas, e ora vostedes poñen trabas a que a xente fale. Eu creo que a primeira emenda estaba ben. A primeira estaba ben, vale. Por favor, non debatan. Esta non. Entonces, nese sentido, se teñen que estar debidamente representado unha representatividade social e tal, non. Vale, individualmente sí. Con respecto ao que dixo o Partido Popular, pois sí que concordamos. Vale, o da xunta de portavoces e todo eso. Nada máis. Moitas grazas. Toca me intervir a min, creo que era a segunda intervención xa, non? Remataron as dúas intervencións. Pero que eu saiba non aceptaron a emenda súa. Non a Hai que ter outra cosa. Claro. A ver, que vamos a votar. Como debe quedar, por favor? Dígano. Eu falo do que puxo o grupo do Partido Popular. A ver, concordamos totalmente co acordo que traslada o BNG e o que engadimos é un segundo e un terceiro. Un segundo é que se emita por a administración correspondente, xa que non temos secretario ou secretaria, os informes preceptivos para que poñan a avalar a modificación que se pretende do regulamento orgánico municipal e a maiores que teñamos unha xunta de voceiros para que todos podamos aportar cales van ser as formas de intervención. É dicir, aqueles
falamos agora, un fala de pómonos de acordo e de aí salirá o que pretendemos modificar. Ben, pois te queda recollido, pois procedemos a votación. Eu, bueno, teño o último turno de palabra, simplemente decir que nós como goberno insistimos no feito de que haxa unha xunta de voceros, suscribimos o que di vostede ou que di o Partido Popular de pedir un informe técnico á Deputación, os xuristas da Deputación, e ese será o punto de partida a efectos de traballalo. A partir de aí, estamos abertos a falalo, pero tamén o goberno exporá a súa opinión, evidentemente. Por iso está o foro de debate da Xunta de Voceiros. Votos a favor? Abstencións? Perdón. 8. Votos a favor, repito. Abstencións? No, pero é unha a favor e abstencións, está... Pasamos ao punto número 10, que é a moción do BNG de apoio a Palestina. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Sí. Ben, en primeiro lugar, nada, quixera facer dúas breves valoracións de cuestións que viñeron de antes e por non interrumpir a sesión plenaria, prefiro facelas na miña propia intervención, que é onde considero que ten o sentido. Bueno, o tema do que comentaba o señor alcalde respecto aos orzamentos, de que si tamén co BNG no... Bueno, a ver, vale, no pacto BNG-PSOE houve atrasos na hora de posta en marcha dun orzamento, pero non dan a medio, É dicir, non me comparen unha cosa con outra. Nos estamos ano e medio sin orzamentos prorrogados. Cada ano fomos sacando orzamento, mellor con certo retraso, mellor non era un de xaneiro, pero non era ano e medio, non estuvemos prorrogados os orzamentos, no que eu recorde, se non teño mala memoria. E depois, xa ao respecto do que falaba a concelleira delegada da área de educación, ao respecto da subscripción da cociñeira, bueno, eu falei de listas, falei de dinero reservado para tales fins, non falei da cuestión en particular que despois se visualizou, non? E eu creo que aí está claro que efectivamente tanto o Partido Popular nos seus 28 anos pois mantivo este posto de cociña con persoa que non era acreditada para tal e como mantivo como a persona de tesoreiro unha persona que era administrativo e así pasaron as cousas que pasaron a respecto das contas, cousas que todas e todos sabemos, non? Entón, bueno, son cousas que digamos veñen moi de atrás. Bueno, e agora xa remato, continuo ca moción. Bueno, a moción do BNG ao respecto do conflito de Palestina ven no seguinte sentido, é unha moción solicitando a condena do xenocidio en Gaza e a ocupación da Palestina. Vou facer unha pequena reflexión, algunha valoración, lectura de moción e valoracións políticas ao respecto deste conflito. Desde o Grupo Municipal do BNG de Barbadás vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo en Palestina e creemos que compartimos estes sentimentos ca maioría da ciudadanía. Vou decir aquí que entendemos que o Concello está para solventar eses problemas a nivel da localidade, esas cuestións que hai que resolver de saneamento, de prezos públicos, de electricidade, de dar faltado de rúas, de servicios sociais, de 1000 cousas que temos competenciais, que algunhas son ou non definitivamente municipais, pero creo que tamén están para falar de política e, sobre todo, deste tipo de cuestións de política internacional. Entón, sendo o Concello a institución máis próxima ao sentido da ciudadanía, consideramos imprescindible que o Concello de Barbadás faga súa esta preocupación e as demandas do sentir popular e denuncia a grave vulneración do dereito internacional e os crimes de guerra que día a día e ano tras ano está a cometer o Estado de Israel. O pobo palestino está a sufrir unha agresión brutal e inhumana, non só desde o 7 de outubro do 23, senón hai máis de 76 anos. O establecemento do Estado xudeo na Palestina foi, digamos, un invento relativamente recente. Primeiro, a escolla de Palestina, donde xa vivía a poboación palestina autóctona desde tempos inmemoriais, como lugar onde instituir o Estado de Israel e acoller ali o pobo, os xudeos,
dispersos polo mundo ten a ver exclusivamente, ao meu criterio, co famoso texto do Antigo Testamento, segundo o cal Jehová lle dicía a Abraham, se le darálle a elas e a súa descendencia a terra na que está deitado. Esta é a terra prometida e é a explicación científica, entre comillados, ao feito de se impor a forza e con violencia o Estado de Israel en Palestina. A outra proba é que Palestina non foi a única opción para implantar o Estado de Israel. Tamén se pensou en Uganda, ou mesmo na Argentina, onde había moitos xudeus e grande territorio non habitado, e que evitaría expulsar outro pobo que vivise nese territorio, como pasou finalmente. Tamén se pensara na rexión xudeo autóctona de Bridodistán, de Aurs, situada na fronteira entre Rusia e China, e con moita poboación xudea tamén, ata o punto que a súa lingua era unha lingua hebreo-xermánica. Pero impúxose o dogmatismo bíblico por riba de calquera outra consideración, e decidiron aquelas potencias gañadoras da Segunda Guerra Mundial, que co criterio en contra dos estados árabes veciños coa Palestina e a instalación ali de Israel. Houbo outras alternativas desbotadas tamén, como pudera ser Australia, como pudera ser outras ubicacións para este Estado de Israel, que xa digo, é un Estado absolutamente posto aí no mapa por unha decisión deses Estados que gañaron a Segunda Guerra Mundial. Baixo criterios ningúns, meténdoos ali os criterios que expliquei antes desde o punto de vista religioso. Bueno, o Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal nos territorios palestinos e utiliza a forza militar e a violencia para impor a súa presencia e manter o apartheid na Palestina. Podíamos falar da Guerra dos 6 días, do 1967, podíamos falar do 56, podíamos falar do 47, cando se constituíu aí inicialmente o Estado. Esa Guerra dos 67, a Guerra dos 6 días, onde ocupan os altos de Golán porque lles interesaba por os recursos hídricos que tiña Golán. É dicir, son os terroristas en toda regla. Son os xenocidas que non está escrito, con letras mayúsculas. Os terribles ataques e bombardeos en Gaza deixan máis de 41.000 víctimas mortais, milleiros de persoas desaparecidas e feridas que non teñen posibilidade de atención médica, unhas cifras terribles que aumentan co paso dos días. A destrucción dos fogares da maioría da poboación de Gaza e o derrubamento de infraestructuras civis. Continúo na segunda intervención. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón Padrán. Moitas gracias. Mire, eu cumpriremos unha hora para contestarlle, pero xa vostede non lle deu moita importancia á moción porque empezou a falar de outras cousas e agora xa non lle dá tempo. Eu pensei que viñamos a condenar o xenocidio e o terrorismo. Pero que vemos, según a súa intervención, que temos que condenar é que existe un Estado que se chama Israel. Mira, eu entendo que os xudíos son daquela zona, porque cando os invadiron os romanos, o pueblo xudío estaba ali. O Palacio de Salomón e todo eso, penso que eran dali, non sei onde os quere levar vostede. Pero bueno, non vamos a entrar. Nós condenamos todo o que está pasando. Pero eu creo que vostedes tamén tiñan que facer un pouco de mirarse para si. Tamén tendríamos que condenar cando atacaron a xente inocente que mataron a 1000 e pico persoas. Vamos, vai ser usted tan incrédulo que o partido este de Hamas non sabía o que iba a facer Israel cando ten de presidente a un general? Vamos. Claro, os propios de Hamas traballaron contra a súa propia poboación. O sea, bueno, é que, xa digo, necesitábamos unha hora. Pero mire, eu vou a quedar en condenar todo as accións militares de todo o mundo, porque iso está pasando en todo o mundo. E sabe por que está pasando? E non se enfoque nun estado concreto, porque, mire, a nosa que nos viñeron invadir aquí foron os musulmáns, non foron os xudíos, que chegaron, bueno, aquí a Galicia non chegaron moi arriba, estiveron pouco tempo, pero vamos, non foron os xudíos os que nos viñeron invadir. O sea, que se vamos ahora aquí a cousas de historia de tal e quen é malo e quen é bo, mire, o problema está que vivimos no 2024. E sabe o que está pasando no mundo? Faga esta reflexión. Os países democráticos estamos poñendo no poder a xente violenta,
que despois só quere follón. Pero ao follón vamos nós, non van eles. O que saliu aí de Irán, saliu co fusil na mão. Pero os que van co fusil son os outros. Os de Hamas, cando ali na esplanada aquela mataron a 1000 e pico persoas, que imagine vostede que ten ali unha filla, e lle houberan matado, violado e feito 50 cousas con ela. E cando saliu ese mismo día na televisión que estaban os líderes de Hamas diante da televisión en Turquía, ríndose ali e facendo así, usted que pensaría? E cando un partido está nun país e lle chaman partido de Dios, vamos a ver, e cando unhos políticos, un pobo de Israel poñen de presidente do goberno a un general, que pensa que vai pasar? Quen son os que mandan neses países? Os que queren jaleo. Quen manda en Rusia? Outro que quere jaleo. Me entende? Ese é o que temos que razonar. É o que temos que loitar. De non seguir poñendo xente no poder, como casi pasa aquí en España, que ao mellor tamén entraba outro violento, que ao mellor ainda entrará, e despois botamos os armados á cabeza. Don Ramón. Moitas gracias. Grazas. Dá no turno de palabra ao Partido Popular. A moción é do Bloque, corresponde ao Partido Popular. Voy a estar de acuerdo con el señor Padrón. Vamos a ver, ustedes miran para un lado, pero tienen que mirar para el otro también. Tienen que mirar para el otro, porque esto es un genocidio, pero que por las dos partes. Entonces, ustedes con esta moción lo que condenan es una parte, pero lo que ha hecho Hamas lo dejan ahí en el aire. Aparte, le voy a decir una cosa. Voy a leer lo que traigo escrito. Coordinadora de Solidaridad Galega con Palestina ha convocado una manifestación en Santiago el día 6 de octubre. Fue ayer. Yo no sé si vio las noticias de ayer y le puedo traer yo las imágenes de lo que pasó ayer de los detenidos. O sea, si tiene que ser una manifestación pacífica, no fue pacífica. Y ustedes lo saben porque hoy hemos leído todos la prensa. 3 millones de desplazados en Gaza, 1 millón en el Líbano, 44.000 palestinos asesinados en Gaza, 16.800 de ellos menores de edad, 21.000 desaparecidos y 145 periodistas asesinados y más de 190 trabajadores de la ONU, muertos por los ataques israelíes sobre la franja. Son datos del balance de un año de la operación Venganza iniciada tras los ataques de Hamas del 7 de octubre de 2023, que dejaron cerca de 1.200 muertos y 250 rehenes. Como bien decía, entre ayer domingo y hoy lunes, el Movimiento de Solidaridad con Palestina ha convocado movilizaciones en 45 ciudades españolas para denunciar la política del genocidio llevado a cabo por el gobierno ultraderechista de Benjamín Netanyahu, con la complicidad de las principales potencias occidentales, especialmente Estados Unidos y la Unión Europea. Pese a las palabras de denuncia realizadas por el gobierno de Sánchez y el comercio de armas y servicios de seguridad y bélicos probados en combate, continúan así como las relaciones económicas, institucionales y académicas entre ambos países. El gobierno español también ha desoído las peticiones repetidas del movimiento de boicot. Empresas españolas colaboran con la ocupación israelí sin sanciones por parte del gobierno español. El conflicto israelí-palestino es el conflicto social y armado en curso entre israelíes y palestinos por el control de la región histórica de Palestina, que se remonta a principios del siglo XX. El conflicto de gran envergadura se enmarca asimismo dentro de un conflicto árabe-israelí. Se remonta a 1917. Que rematar, doña Chelo. Continúe la segunda. Moitas grazas. Controlamos o tempo. Bueno, aquí hai para dar e tomar. A min gustame moito a historia, un pouco sei desto. Ademais, viví en Alemania. Estaba ben informado sobre moitas cuestións, entre outras ao do xenocidio xudeo. Pero, bueno, non se trata de falar deso, sino que se trata do que presentan vostedes. Penso que o seu discurso non axuda para nada, a súa retórica. Estando de acordo ao mellor co fondo, a retórica que utiliza non axuda para nada a calmar os ánimos. Non axuda para nada a crear unha dinámica de conciliación e de pacificación, porque o pobo tamén é o pobo de Israel. E o pobo tamén é o pobo palestino, por suposto. O que está sendo agredido, e así o digo, é o pobo palestino. Pero tamén hai asesinatos no outro lado. Entón, creo que do que se trata é de buscar sendas de paz, camiños de paz. E o seu discurso, desde logo, que non axuda a eso. Vostede, como dixo Ramón, vostedes danse conta da situación das mulleres no mundo árabe. No mundo árabe.
vostedes danse conta de colectivos marxinados no mundo árabe que están defendendo eso. Porque no entorno de Israel non hai nin un só país que vive en democracia. Ningún. Egipto, unha dictadura. Líbano, un estado fallido. Xordania, unha monarquía na que non sei nin se hai eleccións, dirixida por tribus. Siria, un país en guerra civil, con un dictador. Arabia Saudí, que é Arabia Saudí? Respetan os dereitos das mulleres, por un exemplo. Yemen, outro país en guerra civil. Somalia, 3/4 do mismo. Entón, francamente, non sei o que defendemos. Eu defendo a paz e a conciliación. Si un país como pode ser Palestina está dirixido por Hamas, en que situación se atoparían as mulleres? De sumisión? De sometemento? Francamente, non o entendo. Vostedes son laicos. Os líderes de Hamas son absolutamente clérigos ou líderes religiosos. Eu, francamente, non acabo de ver o discurso, digo, Os acordos son outra cousa, e podemos debatilos, pero o discurso non o entendo, non o entendo. Non hai unha sola democracia no mundo árabe, ninguna. E os grupos, excepto Al-Fatah, que é a OLP, propiciaba a democracia, e era un goberno, era un colectivo, un grupo palestino, que é o que goberna en Cisjordania, un partido progresista, pero que foi desbancado, e chegou a acordos de paz con Israel. Pero os dous países desentenderonse da senda da paz. E dixen países, desentenderonse da senda da paz. E non sei a que se dedica a doña Chelo, o que quiso dicir, porque o goberno de Sánchez defende e recoñece o Estado palestino. E non sei por onde iba o seu discurso, que non o entendí. Francamente, non entendín nada. Despois, se tal, aclararme, pero non entendín se defendía isto ou non. Non sei. O Bloque Nacionalista está no seu turno de palabra. Sí. 3 minutos, señor. Sí, sí. Bueno, destrucción de fogares a maioría da poboación da Gaza, derrubamento de infraestructuras civiles sen respetar escolas nin hospitais, está provocado o desplazamento forzado de centros de milleiros de habitantes da faixa cara ás chamadas zonas seguras nas que tampouco se respeta a poboación civil. Os cortes de suministracións e o peche total das fronteiras baixo control de Israel teñen como consecuencia a grave desnutrición, fame dos máis vulnerables e a morte de persoas enfermas e feridas que non teñen acceso a medicamentos nin atención. Situacións que denuncian a ONS, a Cruz Vermella, a Medalla Vermella, Médicos Sen Fronteiras. A Palestina ocupada é preocupante escalada de violencia e o roubo de terras para asentamentos ilegais. Aquí podríamos reflexionar sobre cando entra o exército de Israel cos seus tanques e cos seus maquinarias pesadas e reventan absolutamente as estradas xa non é que busquen a Hamas, que tamén, porque ao final, se acaban asesinando a centos de miles de palestinos, acabarán matando tamén a correligionarios de Hamas. Pero eles o que buscan é destrozar absolutamente todo o que teñen montado, toda a súa vida que teñen montada no seu propio país, para destrozar o saneamento, as conducións, a auga, todo para que se vayan e para instalar os seus colonos ali. Esa é a ocupación de Israel e o que levan facendo toda a vida co beneplácito dos Estados Unidos e tamén da Unión Europea, que falamos moito que a boca pequena de paz, pero depois o que facemos é porlle armas encima da mesa para que sigan masacrando a poboación israelí. O pasado 18 de setembro, a Asamblea da ONU adoptou por abafante maioría unha resolución para exixir a fin da ocupación dos territorios palestinos. Esta resolución pide a Israel que poña fin á demora e a súa presencia ilegal nos territorios palestinos ocupados, incluídos Jerusalén Este. Exixe ademais a Israel que devolva as terras roubadas á poboación palestina, permita o retorno ás persoas desplazadas e proceda a reparar os damnificados. E piden, ademais, á comunidade internacional que non recoñeza as consecuencias territoriais legais nin demográficas da ocupación do territorio palestino. Pasaría a ler finalmente os acordos no tempo que me queda, así me dá tempo e deixaré un minuto para a última intervención para puntualizar algunhas cuestións das que falaron os distintos portavoces. Os acordos son
10, e que posiblemente non me dé tempo a los todos, condenar e rexeitar a acción militar do Estado de Israel na Franja de Gaza como no resto dos territorios palestinos, que supón unha grave violación do dereito internacional, e solicitar a inmediata detención inmediata das agresións e total retirada de tropas de ocupación e das colonias ilegais na Palestina. Aquí falábamos de apoiar o goberno municipal a manifestación de onte, que non xa pasou e xa non ten sentido, e aí sí que podría, deixaría para a última intervención unha cuestión que falaba o portavoz do Partido Popular. Terceiro punto, amosar o respeto ao pleno dereito a soberanía de Palestina e a súa integridade territorial. Remato, quédame un minuto, non rematarei de ler os acordos porque vexo que non me vai dar moito tempo, pero, bueno, como todos sabemos ler e os acordos están aquí, é o que pretendemos que se vote e que se aprobe esta declaración de condena á ocupación do territorio palestino e do xenocidio que está practicando Israel durante, xa non no último ano, sino durante 70 anos ou máis incluso, toda a vida. Grazas. Quen usa a palabra agora? Vamos votar a favor porque nós solicitamos a condena do xenocidio en Gaza e a ocupación da Palestina. Ora, por o seu discurso, non. Pero vamos a votar a favor deso, que é o título da moción. Porque, claro, condenamos eso. Pero tamén condenamos o que fixo Hamás. Supoño que vostedes o condenarán tamén. Porque, mire, o Estado de Israel si existe, aparte por outras cuestións, é porque Arabia Saudí, Egipto e algún país árabe máis, como son os Emiratos Árabes e os cartos, queren que exista. Porque diorme libre que tuveran armados o poder os dirán. Entonces, non fale só do Occidente. Ao propio mundo árabe rico, interésalle que exista ese Estado. E punto. E xa lle digo, o problema está que cando a religión domina os poderes públicos, hai follón sempre. E os países árabes ainda non superaron o que se superou aquí en Occidente de que a religión estuvera no mando dos poderes públicos. Ainda que, bueno, ainda sigue que as súas ramificacións, pero xa non é o mesmo. Entón, mentras a religión mande, hai follón. E hai guerras, como teñen visto aquí en Europa, que pasou en Croacia, ou en Yugoslavia, o mesmo, a religión. E mentras partidos poñan, o sea, os votantes, que xa esos partidos, como dicía o señor alcalde, a democracia está, pero poñan nos poderes a generales, pasa o que pasa, como pasa en Israel, que puxeron os generales. Gracias. Solamente deixar un poquinho a miña postura clara. Evidentemente que se está cometendo un xenocidio. Evidentemente que foi un erro histórico establecer o Estado de Israel ali. Eu, en condición de ateo, pois teño que decir que sempre o conflicto provén dos extremismos religiosos. Neste caso, por ambas partes. Creo na creación dun Estado palestino, conforme a dereito. Creo que o Estado de Israel está cometendo un xenocidio porque aproveita o seu poderío militar a sabendas de que o resto dos países que están sendo invadidos non teñen ese poderío militar, así que pola miña parte, eso que teño que decir da miña postura persoal en función do coñecemento maior ou menor histórico que teña. Pero tamén vou a deixar claro que neste tipo de cuestións, como sempre dixen desde o principio do mandato, voume abster, porque creo que isto transcende os límites do Concello de Barbadás. Isto é unha cuestión de, digamos, diplomacia, de relacións exteriores, de condena nacional, pero non de traer este tipo de mocións a un pleno e máis que non son vinculantes. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Totalmente de acuerdo, señor Rey, con lo que dijo. Lo último, que no es una moción para traer al Concello de Barbadás, esto más bien es de relaciones institucionales e internacionales, y nosotros aquí, yo apoyaría esa moción por los dos lados, pero ustedes ven solamente un lado. Refiriéndome al punto 6, donde, bueno, indican instar al Estado español, Gobierno de la Xunta, que coordine para acoller as mellores condicións a persoas refugiadas. La Xunta, a principios de enero del 2024, se reunió Jesús Gamayo, director de Relaciones Exteriores, con la máxima responsable en España de la Agencia de las Naciones Unidas, para que los refugiados palestinos, que la señora Raquel Martín, para conocer la situación humanitaria,
que está viviendo la población palestina refugiada con la Franja de Gaza. La Xunta mantiene a día de hoy la colaboración en apoyo a la seguridad alimentaria, la salud y educación de la población palestina a través de la financiación de proyectos de ayuda que serán instrumentados a través de convenios con la colaboración de la agencia en España. ¿Qué quiero decir con esto? Voy a terminar solamente con una frase y creo que nuestro voto lo dice todo. Cuando nos lo pregunten, todos los muertos tienen que tener el mismo respeto y ustedes solo ven los de un lado. Esa es mi última frase en relación a esta moción. Hai mortos e mortas nos dous lados. E houve un momento que houve a posibilidade da paz. Mentras os gregos non estiveron involucrados na vida política palestina, era a OLP a que dirixía a vida política palestina, houve tempo de paz, posibilidade de paz. Alguén fomentou a creación dun grupo político militar, vou chamar militar, político-militar, dirixido por gregos. Vostedes están apoiando eso, están defendendo eso, aí, no seu discurso. Non, reitero, non nas súas resolucións, pero sí no seu discurso. Debían meditar sobre eso, moito, moito. Reitero, non hai ningún país árabe libre, ningún, absolutamente ningún. Se mo sinalan no mapa, se mo sinalan no mapa, agradezollo, pero non o hai. Non o hai. E non hai ningunha muller árabe que estea libre, ningunha muller que non teña recursos, libre, ningunha. Ningunha. De feito, en Arabia Saudí, as potentadas teñen que ir camufladas na rúa, pero na súa casa poden facer o que queiran. Entón, se eso é o que estamos defendendo, porque é o que estamos defendendo tamén para o Estado palestino dirixido por Hamas, entón, me lo reservo. Entón, me lo reservo. Pero dito eso, estou falando do discurso, non das resolucións. Nos acordos, gustaríame que me aclararan cales son as... Afortunadamente a Barbadas non lle afecta se non temos problemas. Instar ao Goberno Municipal a comprometerse a non acoller ningún evento de carácter deportivo cultural ou de outra índole con asociacións ou organizacións sionistas. Os israelís ou xudeos que defenden a paz están incluídos nesto. Claro. Que é sionista? Quen identifica como sionista un colectivo? Claro. Os xudeos que defenden a paz e que se manifestan diariamente a favor de que haxa tregua e paz están incluídos aquí. Distinguímoslo nós. Somos nós o que temos a vara de medir para eso. Non o sei. Non o sei. Isto chirría. O punto 10. A Corporación Municipal do Concello de Barbadas recoñece ao Estado palestino co seu territorio íntegro entre o río Xordán e o mar Mediterráneo. Vostedes falan das resolucións da ONU. Nós apostamos pola resolución da ONU. Entre o río Xordán e o mar Mediterráneo, non sei se é o que inclúe. Non sei que é o que inclúe. Defendemos as resolucións da ONU. Entón, a min se me quitan o de índole de asociacións e organizacións sionistas, ou a nós, se nos quitan eso de organizacións sionistas, podíamos pôr despois, terroristas, que está recoñecido pola ONU como grupos terroristas, e me inclúen o das resolucións da ONU, voto a favor. Nin aras da concordia da paz. Así. Pero eu xa acabei. Un minuto. Bueno, non sei que hai tempo para todo, pero bueno, vou intentar. Claro que para nós todas as mortes son iguais, vale? Os atentadores jamás tamén son cuestionables. Ahora, o que hai que cuestionar é tamén os motivos polos que se deu todo eso. É dicir, cando a ti che ocupan a ta terra durante centos de anos, durante dúcias, durante toda a vida, que llevas por a alfombra de pétalos? E con isto non justifico jamás, Entón, eu creo que ese tipo de cuestións, e nos condenamos os asesinatos todos, porque todas as vidas son iguais. Pero, desde logo, aquí quen está cometendo xenocidio é Israel. E remato simplemente con dúas, tres reflexións que eu creo que nos valen tamén para un pouco, para o que comentaron un pouco todas e todos.
O conflito non é relixioso, é político. Bueno, os acordos de a moción é da Plataforma Galega de Solidaridade de Palestina. A intervención é do portavoz do BNG. Por tanto, eu podo dicir cousas como portavoz municipal do miña forza política. Algo que a mellor non está, lóxicamente, registrado na moción, pero que argumentan a moción. Entón, simplemente dicir, o conflito non é relixioso, é político. Non son xudeos contra musulmáns, remato, estou no meu último turno, é o dereito dun pobo multirelixioso, Palestina, onde sempre conviviron cristiáns, musulmáns e xudeos. É o dereito dun pobo de Palestina a ser libre e soberano. Eso é o que se cuestiona con esta moción. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Fala vostede de un pobo multirelixioso. Bueno, pois onde está Hamás, en Líbano, é un estado fallido. Eu só lle fago reflexión sobre o seu discurso. Líbano é un estado fallido. Por que é un estado fallido? Porque hai tensións, voulle chamar tensións religiosas, drusos, chiitas, sunís, Hamás, que é o estado de Líbano. Líbano desapareceu como estado. Líbano desapareceu como estado. Entón, eu fago esas pequenas reflexións para que nos demos conta de que é algo que ten moita complicación. Líbano non existe como estado. Intervén o exército do Líbano neste conflito? Prácticamente non. Por qué? Porque está absorbido e controlado e dirixido o estado por Hamás. E falo de Hamás, non dos palestinos, que non se me malinterpreten. Falo de Hamás. Onde conviven os cristiáns en Líbano? Cristiáns. Houve guerras religiosas no Líbano. Recorde, eu teño algo de memoria. Quero recordar que hai 20 ou 30 anos no Líbano houve varias guerras religiosas entre árabes, sunís, chiís, drusos, sufís, cristianos maronitas, cristianos católicos, cristianos ortodoxos, todo. Entón, decir que non é algo religioso é un pouco fácil. Non digo que non sexa certo. Hai de todo, hai de todo. É un conflicto sumamente complicado, sí, pero están utilizando o religioso, están utilizando a política, porque senón non estarían aí. E como empezaron? A través de beneficencia, de caridade. Así empezou. Entón, polo tanto, nós, Partido Socialista, votaríamos a favor sempre que organizacións sionistas e terroristas que no último punto indique que recoñece o Estado palestino coas resolucións da ONU. Nós non vimos ir en contra das resolucións da ONU. Vale, pois entón procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Eu creo que se cedéramos, ganábamos todos, é a minha opinión. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 11, moción do Partido Popular para solicitar unha ordenanza municipal de organización e instalacións deportivas para garantir o uso e disfrute de parte de todos os colectivos de maneira equitativa. Ten a palabra doña Chelo. A práctica deportiva contribúe ao desenrolo integral dos nenos e nenas fomentando hábitos saudables, o traballo en equipo e a inclusión social. Sen embargo, a subida dos prezos públicos das escolas deportivas poden representar un obstáculo económico para aquelas familias especialmente en situación de vulnerabilidade. A inversión en programas deportivos para os nosos nenos é unha inversión no futuro. Do noso concello hai estudos que demostran que o acceso a actividades deportivas contribúe a reducir os índices de sedentarismo, obesidade e enfermedades crónicas. Ademais, a promoción da actividade física en edades temperás fomenta hábitos saudables que perduran ao longo da vida. A implementación de bonificacións específicas para os colectivos máis vulnerables, familias numerosas, monoparentais, pensionistas, permitirán garantizar a igualdade de oportunidades e facilitar o acceso ás actividades deportivas de todos os nenos e nenas do municipio, tendo as mesmas oportunidades de desenrolo, a mellora de saúde e benestar e fortalecemento do tecido cognitivo. No momento de redactar a moción, somos conocedores de que non existe ningunha ordenanza municipal en relación ao deporte e ao uso das súas instalacións e o único que se
aprobou en contra do PP de Barbadás son a subida dos prezos públicos das escolas deportivas, da Escola de Música e os prezos das piscinas. Todo elo nos leva a petición da plataforma de usuarios das escolas deportivas a solicitar unha implementación dun sistema de bonificacións. Faremos mención a dous exemplos. Un sería por puntuacións, unha bonificación do 100% das familias que cumplan todos os criterios de vulnerabilidade, renta familiar per cápita inferior a 1,5 veces do IPREN, bueno, unha serie de puntos, 5 puntos, familia numerosa 3 puntos, familia monoparental 2 puntos, percepción do ingreso mínimo vital 2 puntos, membros da unidade familiar con familia con discapacidade 1 punto e sería unha puntuación máxima de 13 puntos. Ou outro sería de criterios por renta familiar per cápita, ingreso anual neto dividido entre número de membros da unidade, número de membros da unidade familiar, número de persoas que conviven no mismo fogar, situación laboral dos progenitores, empleo estable, desempleo, situación de búsqueda de empleo, percepción de axudas sociais, ingreso mínimo vital, axudas de alquiler e becas, composición de unidade familiar, número de persoas con discapacidade, maiores de 65 anos e menores de 3 anos. Os acordos, primeiro, solicitar unha ordenanza municipal de deportes de organización e instalación deportivas para garantir o uso e disfrute por parte de todos os colectivos de maneira equitativa. Punto 2. Establecer un sistema de bonificacións na ordenanza das escolas deportivas municipais para familias monoparentais, numerosas, pensionistas e aquelas que acrediten unha situación de vulnerabilidade económica de acordo cos criterios que se establezcan na redacción da ordenanza. E por terceiro, implementarse mecanismos áxiles e sencillos para que as familias poidan solicitar e acceder a estas bonificacións evitando trámites burocráticos. E por cuarto e último, campaña informativa para dar a coñecer este novo sistema de bonificacións a todas as familias do municipio. Creo que estou no tempo máximo, non? No, cada 3 minutos das 8 ten 5. Ten 5 minutos. Ah, por eso fue tan rápido. Bueno, traemos esta moción viendo lo que pasó en el pleno pasado, que realmente pues los precios públicos de las escuelas deportivas se aprobaron. Creemos que como entendemos que se está haciendo una ordenanza para las instalaciones y para una ordenanza que pueda aplicarse así como la de la Escuela de Música, sí recoge, que luego iremos en la siguiente moción, una serie de bonificaciones, creemos que es urgente hacer esa ordenanza y aplicar las bonificaciones que realmente pues, se apliquen a las familias monoparentales en situación vulnerable y con pensiones, porque no todo el mundo llegamos a final de mes. Pongo encima de la mesa uno de nuestros hijos que vaya a la escuela de música, que vaya a una actividad extraescolar y que vaya pues a la escuela de fútbol. Muchos de los niños van a tener que elegir a cuál de ellas van con esta situación. Entonces, así como la escuela de música que viene después, pero ya reitero que tiene sus propias bonificaciones, se aplique en la nueva ordenanza, si se hace en su momento, una serie de bonificaciones para estas familias que en la anterior, en los precios públicos, realmente no se aplicó y lo único que se hizo fue que dos hermanos que vayan a la misma actividad paguen el 50%, cuando realmente no es así, porque todos sabemos que no todos los hermanos van a la misma actividad, pues unos pueden ir a... Ya termino, señor alcalde. Unos pueden ir a una actividad y otros a otra. Continúe la segunda. Muchas gracias, don Ramón. Perdón, permíteme que non traiga unha emenda que temos para esta moción, que non ten tempo. Don Serafín está listo. Ou dona Nuria, non sei quen vai a servir. Ai, don Ramón, perdón, corresponde a don Ramón, claro. Don Ramón, por favor. Moi ben, moitas gracias. Ben, vou a ler os acordos que é o que temos que votar. Solicitar unha ordenanza municipal de deportes
ou modificar a que haxe. Supoño que algunha das dúas, vale, simplemente. De organización das instalacións deportivas para garantir o uso e disfrute por parte de todos os colectivos de maneira equitativa. Perfecto. Establecer un sistema de bonificación na ordenanza das escolas deportivas municipais para familias monoparentais, numerosas, etc. Perfecto. Xa o defendimos no pleno anterior cando trouxeron a outra moción. Implementaránse mecanismos áxiles e sinxelos para que as familias poidan solicitar. Pois, de acordo, perfecto. Campaña informativa para dar a coñecer. Perfecto, de acordo. Isto foi o que lle dixen eu, que lle aprobaba o outro día, si sacaban o primer punto que dicía derrogar as actuales taxas. Xa está. Non hai máis que eso. Nós estamos a favor desto, pero foi o que defendemos naquel pleno. Derogar as taxas non, porque vostedes foron, axudaron a que esas taxas se aprobaran, porque, volvo a repetir, que os orzamentos aprobáronse no mes de maio, vostedes abstivéronse. Como hoxe houve que unhas abstencións e pasou unha moción, porque se non hai máis votos en contra que votos a favor, pois pasan as cousas. E vostedes abstivéronse que non votaron en contra dos orzamentos. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Don Daniel. Gracias. Nada, eu deixo a criterio do que decidamos os membros do grupo de goberno a votación, porque creo que aínda non o temos claro. Grazas. O Bloque Nacionalista. Está no turno de palabra. Sí. Ben, desde o BNG temos que dicir en este punto que, bueno, aquí o que se produxo no pleno do mes de xullo, e todos o sabemos, pois foi unha aprobación inicial da derogación da ordenanza reguladora das taxas dos servicios educativos, o que incrementou despois que incrementarán as taxas nas escolas deportivas, nas escolas de música, etc., algo que é sabido por todas e por todos. Bueno, o que habría que facer a criterio do BNG, pois non é derrogar ordenanzas, senón habrá que modificalas, habrá que reordenalas, habrá que modificalas no sentido de facer regulamentos tamén que as regulen e que as condicionen, pero en todo caso readaptalas a legislación se fose o caso, pero nunca derrogar ordenanzas, porque a ordenanza está aí por algo e ten sentido per se. Bueno, digamos que aquí o goberno PSOE e Democracia fai todo o contrario, derroga ordenanzas para despois facer un pouco que lle veña un pouco en gana, non? Entón, concordamos co sentido da moción do Partido Popular, no que veño de argumentar, pero nós entendemos que hai que establecer pois unha serie de criterios máis concretos, non? É dicir, aquí falan de puntos así porque na exposición de motivos, puntos 3 puntos, 5 puntos, bueno, unhas cuestións aí que nós podemos concordar, pero logo nós aí presentamos unha emenda de institución que eu creo que clarifica moito máis, que vou tender a explicar na medida do que se me permita do tempo. Bueno, e sobre todo, aquí seguen usando términos de hai 30 ou 40 anos, persoas, unidade familiar con discapacidade, pois se non se usa ese término, señora portavoz do Partido Popular. Diversidade funcional, non discapacidade. Hoxe hai términos que parece que estamos falando de hai 30 ou 40 anos. Bueno, nós, ao respecto do que temos que cuestionar, é que, bueno, nós entendemos que efectivamente non vemos os acordos que realmente traen aquí na moción, ainda que concordemos con eles, non llevemos así unha finalidade correcta, non llevemos un fin así moi no concreto. Entón, nós facemos unha proposta moito máis, eu creo que máis ordenada, máis vinculada, pois, efectivamente ao IPREN, e eu creo que nos dá un sentido moito máis correcto á proposta do BNG, non? É que podemos, por un exemplo, aquí falan de familia monoparental, familias numerosas. Eu sei que aquí xa sei que vou chocar con os portavoces del Partido Gallego, non sei que, por tema das familias numerosas. Sí, Partido Galego, perdón. Unha familia numerosa, vou por un exemplo, con 5 fillos, que son do Opus Dei, e que son un diputado e outro médico especialista en el hospital de non sei onde, poden ingresar 7.000 ou 8.000 euros ao mes. E non tienen ningún problema para levar a ningún neno a un campamento. Bueno, por favor, non interrumpa cando os demais estamos falando, cumpro o regulamento. Vale, remato. Ten 10 segundos máis polas interrupcións, veña. E vou por outro exemplo, unha familia monoparental que só teña un fillo e que este cobrando unha risga ou unha prestación por desemprego, o mellor o día 20 non ten para comprar un quilo de plátanos, vale? Aí é onde hai que beneficiar a xente.
Moitas grazas. Por favor. Ben, teño varias cousas que comentar en relación á moción do PP. Di vostede, doña Chelo, que somos conocedores que non existe ninguna... Bueno, mezcla o galego co castelán. Somos conocedores que non existe ningunha ordenanza municipal en relación ao deporte e ao uso das súas instalacións e o único que se aprobou en contra do PP de Barbadás son a subida dos prezos. Mire, ordenanza publicada non existe, di vostede na súa moción. Ordenanza do 2 de setembro do 2013. Existe a ordenanza. 2013, doña Chelo, vostede na súa exposición di que non. 2 de setembro de 2013, hai a ordenanza. Hai a ordenanza. Por lo tanto, a súa exposición xa non é correcta. E como se chama a ordenanza? Regulamento... Sí. Aprobouse o regulamento de utilización das instalacións deportivas municipais unha vez pasado o prazo de exposición ao público e que non se presentaran reclamacións. Instalacións, doña Chelo. Por lo tanto, a ordenanza, ademais, é moi detallada. Nadie lle di nada en contra desta ordenanza, que se pode mellorar, seguramente, pero está aprobada. Está aprobada, por lo tanto, vostede na súa exposición di que non existe. Ben, segundo, vostede mistura na súa exposición unha ordenanza fiscal, unha ordenanza reguladora. Hai dúas posibilidades, doña Chelo. Unha ordenanza de uso é unha ordenanza que regula as instalacións. Unha ordenanza fiscal é outra cousa, é outra ordenanza, ten que ir por separado. O uso das instalacións pode ser susceptible dunha ordenanza, pero as que regulan bonificacións en ordenanza fiscal son dúas cuestións diferentes, non é unha. Non é unha. A ordenanza fiscal xa existía, foi derogada por, entre outros motivos, porque non cumpría coa legalidade. Non se podía discriminar con relación a non empadroados. E o que se fixo foi aprobar un precio público que mantiña o mesmo sistema de bonificación que previamente. O mesmo, informado polos traballadores e funcionarios do polideportivo. Era unha ordenanza caótica. E a competencia para aprobar, e quero deixar claro, a competencia para aprobar os precios públicos é da Xunta de Goberno local, e isto é un precio público. É un precio público. Por lo tanto, a aprobación é da Xunta de Goberno local. E nós estamos abertos a aportacións, como por exemplo esta. Técnicamente, isto que presenta vostede aquí non é viable, porque serían dúas propostas diferentes. Pero, ademais, o ámbito de aprobación das bonificacións está na Xunta de Goberno local agora mesmo. Entón, que o Goberno está disposto a falar de bonificacións, sí, que vai a estudialo tamén, e que nos aparece bastante máis apropiado e caído a proposta que acaba de facer o Bloque Nacionalista que a que acaba de facer doña Chelo. Tamén o digo así. O IPREM é algo que pode ser representativo do que son as bonificacións, pero estamos abertos a falalo tamén. Pero teña presente, doña Chelo, que son dúas ordenanzas, unha de uso de instalacións e outra de fiscal. E di vostede para un reparto máis equitativo das instalacións. Mire, hai un baremo, doña Chelo, un regulamento que utiliza o polideportivo e as escolas deportivas para a utilización das canchas. Hai non. Ou se quere, doullo. Tipo de competición deportiva, equipo registrado no Concello, dalle puntos, segmento de usuario, antigüedade da asociación ou clube deportivo no registro do Concello, antigüedade nas instalacións deportivas municipais, organización de actividades e eventos deportivos. Barémase. Despois leo así tal, pero xa se barema. Entón, o título, a verdade é que tamén me sorprende. Unha ordenanza municipal de organización e instalacións deportivas para garantir o uso e disfrute por parte de todos os colectivos de maneira equitativa. Aí varemos. Gracias. Ten a palabra vostede, doña Chelo. A ver, vamos por partes. Sé lo que es una ordenanza fiscal y sé lo que es una ordenanza de organización. Lo que usted me dice ahora, en los baremos que están utilizando en el polideportivo, ¿dónde están encasillados? ¿Dónde? Dígamelo. ¿En dónde?
¿Dónde están? No, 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 sí, no. ¿En qué contestaré. ordenanza está encasillado esos baremos? Xa lle contestarei, doña Chelo. Vale, ya me contestará porque no hay. O sea, la ordenanza del 2000, mire, si traemos esto es por lo que ha pasado en el anterior pleno. Vale, usted le puede llamar ordenanza fiscal, ordenanza de organización, como quiera, se lo admito. Pero lo que tiene que haber es unas bonificaciones. Entonces, lo que trae el Partido Popular aquí sea equitativa, ponga lo que quiera, póngale todos los peros que quiera a la moción. Lo que usted acaba de leer no está encasillado en ninguna ordenanza, porque la ordenanza del 2013 no lo pone. Y después, las instalaciones deportivas. Le hago una pregunta a doña Ana. Si hay una ordenanza de las instalaciones... No, ahora no, es que no va por usted. Va por ella, va porque lo va a entender ahora. Cuando pedimos a las instalaciones de Sobrado, vale, ahora entendiste por qué no iba por ti. Vale. Entonces, cuando pedimos esa instalación, usted se sacó de la manga que había que pedirlo con un mes de antelación. ¿Dónde está eso escrito? Por eso le digo que todas estas cosas que están pasando con las subidas de los precios públicos, así a lo loco, es para cuadrar un presupuesto del 2024 que no está bien realizado. Vale, hay que subir la escuela de música, los precios públicos de las escuelas deportivas, sin tener las bonificaciones, cosa que sigo repitiendo que la escuela de música sí las mantiene. Entonces, llámele como quiera, póngale los peros que quiera a la moción que trae el Partido Popular hoy, pero haga algo. Después, al BNG, a ver, puedo comprarle, yo le puse ejemplos, ¿vale? Porque yo no soy una técnico, ni el Partido Popular en ese momento tiene un técnico para decir cómo tiene que desarrollar esa actividad, esa ordenanza fiscal, como bien dice el señor alcalde. No sé, yo puse 2 ejemplos. Pero aquí se puede llegar a consensos igual que llegamos con su moción. En decir, pues efectivamente, pues podemos ir a la renta per cápita fuese inferior o IPREN, o sea, yo ahí no tengo problema. Casi incluso lo podemos dejar también para la reunión de portavoces y darle una vuelta a todo esto y que en esa ordenanza lo único que hay que hacer es aplicar bonificaciones que no las tiene. En este momento lo que se ha hecho es una subida del 125%, pero que no tiene ningún tipo de bonificación, solamente para hermanos que vayan a la misma actividad deportiva. Entonces, Doña Chelo, ten que rematar. ya termino, señor alcalde, ya termino, aunque luego tengo un minuto, pero Por eso mismo. lo dejo encima de la mesa, póngale los peros que quieran. Lo que queremos es una ordenanza, llámele fiscal, de organización, que entre en las bonificaciones, nada más. Gracias. Grazas. Don Serafín. Perdón, don Ramón. Doña Chelo, tamén haberá que ordenar o da Xunta de Portavoces, porque creo que non ten todavía existencia. Non, Xunta de Portavoces existe, pero bueno, isto non é o debate. O debate é outro. Pero non ven a secretaria, nin ven nadie da secretaria, porque non está regulado, creo. Está recontemplado no Regulamento Orgánico Contemplado, Municipal. pero sin regular. Ben, cuadrar o presuposto que vostedes non votaron en contra. Bien, que quede claro. Pero bueno, xa digo, o sentido dos acordos, que son os que vamos a votar, pois vamos a votar a favor porque foi o que nos defendemos. E vamos loitar porque esas bonificacións que xa yo expresamos, que vostede incluso nomeou algunha, como de que non teñen por que estar na mesma actividade. Eso xa se falou aquí. Agora, pois xa non traen o de derogar a taxa, que era o que segue traendo o Bloque agora na engádega. E mire, señor Sarín, eu con vostede xa non vou a debatir aquí así certas cuestións porque xa non me vou marchar máis enfadado para casa, salvo que se meta con algo da miña vida persoal, que entonces xa é outro cantar. Agora, do que me diga ahora aquí xa solo sobre temas políticos, xa non vou a perder o tempo, porque mire, o día que trouxeron vostedes a moción do fútbol, do anterior, estuvemos falando aí no bar tomando algo. Estuve falando sobre o tema de como deberían funcionar as escolas deportivas e deu má razón de todo e despois séntase nesa silla e di totalmente o contrario. É que é increíble. Entende? Entonces, como vou eu a xa contestarlle a certas cuestións? Entonces diga da familia numerosas e diga do Opus e diga de que Israel tiña que ir alá na Antártida ou diga esas cousas. Eu xa non lle vou a contestar porque é perder o tempo e enfadar. Porque
Cando un xa solo se lle mete unha cousa na cabeza e vai así, adiós. Chao. Gracias. Vou mirar se teño algún mensaxe. Pero... ben. Bueno, basicamente, debe ser pola miña condición de funcionario que estou sempre a favor de que as cousas estén reguladas e ben definidas para o correcto funcionamento e que non quepa lugar a dúbidas da cuestión que se está a funcionar. Neste caso, basicamente, están traendo aquí algo que xa existe e que xa leva funcionando pois bastante tempo, co cual eu particularmente non sei se vamos a ter en conta esta emenda de sustitución, bueno, o Partido Popular ou non. Eu agora mesmo estou a favor da abstención, basicamente. Don Serafín. Ben, o BNG, como acaban de ver, pues, ven de entregar unha emenda de sustitución aos acordos desta moción do Partido Popular, donde o primeiro acordo reza que o Concello de Barbadás porá en marcha os mecanismos administrativos precisos para a concreción dunha ordenanza reguladora das taxas dos servicios educativos que deberá manter os prezos dos anos anteriores e, se fose o caso, revisaría a súa suba en función da suba do IPC anual. E depois un segundo acordo que primeiro vou a expor un exemplo práctico para que se entenda un pouco máis e punto, e despois a lectura do acordo e con eso remato a intervención do BNG en este punto. Nos entendemos que efectivamente pois, as cousas hai que valoralas en función da renta, en función do IPREN. O IPREN é o indicador público da renda de efectos múltiples, algo que no 2024 está regulado en 600 euros o mes, vale? Entón, nos entendemos, e según a proposta que vai no segundo acordo, que unha familia, ou por un exemplo práctico, unha familia de 4 membros que ten unha renda superior a 2.400 euros, superior aos 600 euros ao mes do IPREN, pague o 100% da taxa. Cando é inferior a ese 2.400 euros, pagaría o 50%. E cando é 1.200 euros, cando fose a metade, porque 1.200 entre 4 son 300, cando fose inferior a metade do IPREN, tería gratuidade no servicio. Esa é a proposta, en función da renta, non en función do número de membros, ni nada, en función de los dineros. 3 membros, 1.800, todo, 900 menos de 900, 0. Se fora 2 membros, 1.200, 600, sería exactamente igual, en función da renda. E a nova, digamos, como nós redactaríamos o acordo 2, que teñen todas e todas de diante, diría: a nova ordenanza reseñada no acordo primeiro recollerá un listado de bonificacións en función da renta per cápita da unidade familiar. Se a renta per cápita fose inferior ao IPREN, efectivirase unha bonificación do 50%. Se a renta per cápita fose inferior ao 50% do IPREN, a bonificación aplicable sería do 100%. Ese é o que ten que dicir o BNG. Grazas. Moitas grazas. Tócame a min. Tócame a min. A ver, vamos a ver. Eu creo que hai que aclarar unha cuestión. Primeiro, este regulamento que aquí de utilización podes incorporar perfectamente en calquera momento a cuestión. Pero é o que coñece todo o mundo e podese formalizar, sí, pero coñece todo o mundo. Todo o mundo, doña Chelo, é un baremo no que participan os traballadores das instalacións deportivas para dar puntuación. E vostede sabe como a min, porque fixo xestións chamando aos equipos, e que non hai ningunha queixa en relación a iso. Ningunha. Ningunha. Sabe que é así. Non hai ningunha queixa en cuanto ás puntuacións e a canto no tocante ao uso das instalacións. Por lo tanto, sabe que é así. Sabe que é así, doña Chelo. Entón, agora que diga outra cousa, tamén estiven con eles. Doña Chelo. Ademais, chaman a min, cando a chaman a vostede, chaman a min. Cando vostedes os chaman, chaman a min. Pero bueno, por si non lo sabía. Están contentos. Entón, que é certo que se pode mellorar e incorporarlo, tamén é certo. Pero eu tamén quero recordar que este goberno sí que está a prol das bonificacións, vai estar a prol das bonificacións e vai nas aplicar.
pero xa vexo que hai disparidade de versións en canto a cales se aplican, pero hai que recordarlles que isto é unha competencia da Xunta de Goberno. É unha competencia da Xunta de Goberno, non é unha competencia nin deste pleno. Entón, para o ano que ven, seguramente que estudaremos bonificacións, pero desde logo que intentaremos que sexan as máis acaídas para asustar os intereses de todos e de todas, pero non veña vostede aquí a decir que con unha que estas subas son para cuadrar o orzamento do Concello. Mire, non. Se tiñamos que pedir un préstamo de 500.000 euros, entón xa me dirá como cuadramos o orzamento do Concello pois con uns ingresos de 50.000 ou de 80.000 euros a maiores. Non cuadra, doña Chelo, non cuadra. O que temos que recordar é que todas estas tasas, prezos públicos, ou como queiran vostedes chamar, levan 12 anos sin subirse, sin modificarse, doña Chelo. E ainda saiu unha reportaxe, non hai moitos días, creo que foi o fin de semana pasada, comparando os servizos que prestan as escolas deportivas de outros concellos e as de Barbadás. E comparan tamén os prezos. Entón, non me digan que isto é para recaudar, porque non é certo. Hai escolas deportivas que, entre outras cousas, son xestionadas por empresas privadas. Hai escolas deportivas de concellos de características similares ás nosas, como dixen, xestionadas por empresas privadas ou por clubes privados, e máis caras que as nosas. E con un abano de actividades moito máis pequeno co que hai en Barbadás. Entón, francamente, que o noso ánimo non é conciliar e cuadrar contas, porque con isto non cuadramos nada. Nada. Aposto que se gobernara vostede, despois de 12 anos de subida, o importe da suba sería moito máis. Son 2 paquetes de tabaco a suba. Nin eso. Paguen fundo, por exemplo. O mes. Entón, é triste que se polemice dese xeito, que estableceremos bonificacións, seguramente, pero que non cambiamos as bonificacións con relación ao que vostede fixo, o que vostede tiña cando era concelleira de Deportes. Seguramente que nos as melloraremos aínda. Case yo aseguro. Na idea que temos agora en mente, seguro que as melloraremos en relación ao que tiña vostede. E despois, eu estou disposto a falar para ver cal é a máis apropiada, a bonificación máis apropiada, falar con os que se presten a falar, claro. Don Ramón, no, perdón, que é vostede a presentadora da moción. Me refiero a ustedes ahora. A ver, el primer punto, es que si no, no doy terminado. El Concello de Barbadas porá en marcha os mecanismos administrativos precisos para a concreción dunha ordenanza reguladora das tasas dos servizos educativos que deberá manter os prezos dos anos anteriores. E se fose o caso, revisaría, vamos a ver, ya está aprobado los precios públicos. Esto ahora mismo no nos sirve para nada. Señores, a ver, es que llevar esto, claro que lo llevaría, y lo llevaría si ahora mismo se derogara todos los precios públicos. Lo cambiaría ahora mismo, que quede claro el Partido Popular, pero es que están aprobados los precios públicos y aparte, como es competencia de la Xunta de Goberno, nosotros aquí no podemos hacer absolutamente nada. La competencia es de la Xunta de Goberno. El punto 2. A nova ordenanza reseñará no acordo primeiro e recollerá un listado de bonificacións en función da renda per cápita da unidade familiar. Le vuelvo a decir lo mismo. Las bonificaciones y los precios públicos es competencia de la Xunta de Goberno. Entonces, ¿qué traemos nosotros, el Partido Popular? Una moción genérica donde se comprometan a que las bonificaciones, o sea, que hagan una ordenanza donde las bonificaciones existan como quieran ellos, pero que existan para todas las familias que no pueden tener a sus hijos donde ellos quieren. Porque eso es la cruda realidad. No podemos tener a nuestros hijos donde quieren las actividades. Tenemos que decirle, no, mira, es que el martes no te puedo llevar porque mamá no puede llevarte. Esa no es la realidad, es que no la puedo pagar. Y no se lo puedes decir a tus hijos. Esa es la cruda realidad de este concello con estas subidas que tenemos en todos lo que son las áreas deportivas y culturales. Y después, señor alcalde, los 2 paquetes de tabaco
eso sí que no se lo paso. Vale. No compare los precios que tiene que pagar las familias de Barbadas con 2 paquetes de tabaco. Vale. Eso sí que es duro para los vecinos de Barbadas oír lo que dice, comparar con cafés, con paquetes de tabaco, las subidas de los precios públicos. Entonces, a ver, la moción va a quedar como está, porque esto no es competencia nuestra. Vale. Entonces, esto sí que es competencia de decirles al grupo de gobierno, hagan una ordenanza, sí que sabía que existía la del 2013, vale, porque sí que lo sabía, pero modificarla. A lo mejor el punto es modificarla, señor alcalde, se lo compro, vale, se lo compro por un paquete de tabaco, vale. Entonces, modificar eso, la ordenanza que hay del 2013, en la ordenanza, el baremo que tiene el polideportivo, incluirla, las instalaciones de Sobrado, incluirlas, o sea, todo lo que ustedes están sacando de la mano, hacer de la manga, perdón, una ordenanza donde... Ya termino, señor alcalde. Son las 11 menos 20 y creo que lo que queremos es que todos los niños y niñas de este concello puedan ir a cualquier actividad y ustedes tienen que aplicar Doña Chelo. cualificaciones. Gracias, señor alcalde. Gracias a usted. Mire, primeira cuestión. O Concello de Barbadas traballa arduamente para mellorar as instalacións deportivas deste concello. Léase pista multideporte. Ali pode facer deporte todo o mundo. Todo o mundo. Traballa arduamente como se fixo a cancha multideporte no Parque da Liberdade. Tamén pode facer deporte todo o mundo. Non é unha cancha que fixéramos nós, xa existía, pero nós fomos os que puxemos o que son os elementos de xogo. Non había porterías, non había canastas. Eso é traballar polo deporte tamén, doña Chelo. Non o olvide. Non o olvide. Errei dicindo do paquete de tabaco porque eu fumo, é certo. Pero podía decir 10 bolsas de gusanitos. Por exemplo. 10 bolsas de gusanitos. Doña Chelo, estou no meu turno de palabra. 10 bolsas de gusanitos. Que é o coste dunha bolsa de gusanitos? É de €1. É de €1. É así. Ou máis. Entón, queremos facer demagoxia con isto. Pois é certo que un café costa €1,30, €1,40. Pois €7 ao mes ou €6 ao mes son 5 cafés. Eu tamén teño ollos e vexo actitudes e comportamentos. Tamén os vexo. Tamén vexo o que ocorre cando se deixa aos rapaces e rapazas nas escolas deportivas. Tamén o vexo. Entón, repito, isto podes incorporar, evidentemente, nunha ordenanza que se vai a revisar, é certo, e o Concello, sí que ten o Goberno, ten o ánimo de elaborar modificacións que afecten as bonificacións. Entón, pero veremos cales son. Entón, non fagamos demagoxia con certas cousas, porque a realidade é aí. Se queremos ocultar, vayamos a documentais e verán cando se fala da realidade do deporte, das actitudes dos pais e das nais, e de como, é do que ocorre. Non me nei porque é certo, doña Chelo. Queremos ocultalo? Creo que non. Creo que non fai ningún favor a nadie. E as actividades deportivas tamén se desenvolven no que son os espacios novos que hai para facelo. E o que se fixo en Sobrado, vostede menciona só o Sobrado, que se fixo en Sobrado non é só aplicable a Sobrado, é aplicable a todas as asociacións de veciños, as instalacións. Por que se fai eso? Pois que precisamente, bueno, vale, non é certo. Non é certo, doña Chelo, non é certo. Non, pero despois, faise en todas. E por que? Para preservar os dereitos dos veciños e veciñas da localidade, da parroquia. Entón, que ao mellor hai no que formalizar, tamén pode ser certo, pero cando alguén que ven de Ourense, que non podemos discriminar con relación a un veciño de Barbadas e nos pide local social de Sobrado para unha festa, pois creo que non é correcto. Entón, haberá que reservalo con un tempo de antelación. Cando un veciño de Cartelle nos pide o local das Lamas, se a vostede lle parece correcto que lle deamos sin máis, sin primar ou beneficiar o que son os veciños e veciñas das Lamas, pois tampouco me parece correcto. Se vostede quere ceder os locais indiscriminadamente a calquera que o pida e que entre pola porta, pois non me parece máis correcto. Porque hai actividades dos colectivos culturais, dos colectivos veciñais, das actividades do Concello, o Sobrado, porque vostede o mencionou, hai diversos magostos. Haberá que organizalo e acoutalo de algún xeito. Pois precisamente.
doña Chelo, pero xa está organizado. Outra cousa é darlle forma. Non teño moito máis que dicir. Que aquí, en todo caso, serían dúas ordenanzas, doña Chelo, non se pode misturar unha coa outra, e que unha xa existe. E que o goberno vai arbitrar bonificacións para o ano que ven, seguramente. Segurísimo, ademais. E mellores que as que tiñan vostedes implementados. Así. Votos a favor desta proposta. Abstencións. Pasamos ao punto seguinte, que é... Si, saliu aprobada. Expediente 8500, moción do Partido Popular para a nulidade do pleno dereito da subida das cuotas na Escola Municipal de Música. Ten a palabra, supoño que doña Chelo. Cando vostede queira. Facemos constar que na acta da sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Barbadás do día 7 de xullo de 2023, o Pleno delegou na Xunta de Goberno a competencia para a aprobación dos prezos públicos co voto en contra do PP, o que decíamos anteriormente ca moción de antes. No Pleno de 2 de xullo de 2024 aprobouse co voto de calidade do alcalde a modificación da ordenanza reguladora do funcionamento da Escola de Música, pero en ningún momento o Grupo de Goberno fixo referencia á subida das cuotas. A subida das cuotas supón unha carga económica adicional para as familias, especialmente coas subidas dos precios públicos das escolas deportivas nun contexto de crise económica. A falta de transparencia na toma desta decisión vulnera os dereitos dos usuarios da escola, xa que cando realizaron a inscripción non figuraba ningún cambio nas cuotas nin na forma de pago. A matrícula era de 30 euros e 2 pagos cada trimestre de 45 euros. As familias reciben o 23 de setembro un correo electrónico xa iniciada a actividade da escola onde reciben información relativa ao curso 2024-2025. No punto 3 indícanlles que o Concello realizará cambios no pago de cuotas e a partir deste ano quedarán reducidos a 2 pagos nos meses de novembro e marzo, cada un deles por importe de 80 euros. Unha subida con respecto ao ano anterior de 40 euros. Non se xustifican os motivos de dito incremento, como melloras nos servicios ou recursos da escola. A escola desempeña un papel fundamental na formación musical dos nenos e contribúe a enriquecer a vida cultural do noso concello. É unha forma importante de expresión e enriquecimento natural. Dita subida provocou un profundo rechazo dos pais pola subida repentina e sin previo aviso, recollendo firmas para derogar a subida. Algunhas familias poden verse obligadas a retirar os seus fillos de dita actividade ou ter que elegir entre o deporte e a música, ante a imposibilidade de facer frente e a subida dos costes. O Partido Popular de Barbadás, en exercicio dos dereitos reconocidos no ordenamento xurídico, presentamos esta moción co obxectivo de solicitar a nulidade de pleno dereito da reciente resolución do Concello de establecer unha subida nas cuotas de Escola Municipal de Barbadás. Consideramos que dita comunicación por correo electrónico ás familias sin pasar por... Aquí corregimos que sí están en la Xunta de Goberno contravén flagamente a normativa vixente do Concello. Acordos. A inmediata derogación da subida das cuotas da Escola Municipal de Música e punto 2, unha investigación exhaustiva sobre o proceso da toma de decisión por parte da Concellería responsable. Este es el correo que recibieron los padres de la Escuela de Música. Está fechado Barbadás a 23 de septiembre de 2024. En el punto 3 pon por último comunicarvos que o Concello de Barbadás realizou cambios nos pagamentos da Escola de Música. Ata agora facíase en 3 pagos, a matrícula 30 e primer cuatrimestre 45, segundo cuatrimestre 45. A partir xa deste ano os pagamentos quedarán reducidos en 2 pagos nos meses de novembro e marzo, cada un eles por importe de 80 euros. O que queremos é por que sacamos o punto 2, unha investigación exhaustiva. No pleno do 9 de julio se modifica a ordenanza de organización... ¿Cuánto me queda? 1 minuto e medio. Vale. En el pleno del 9 de julio se modifica la ordenanza de organización de la Escuela de Música. Se le pregunta al señor alcalde si van a tener modificación las cuotas. Contestación, ya se verá. Está en acto. Xunta de Goberno 24 de xullo de 2024, acordo polo que se establecen os prezos públicos aplicables para a prestación do servicio da Escola de Música do Concello. Pleno do 9 de 2024, pregunta de nosa compañera Nieves, que logo
o podrán velo, si van a subir las cuotas. Hay un audio donde, nada, dura unos segundos que lo vamos a poner. 23 de septiembre de 2024, comunicado del director de la Escuela de Música, ya iniciada la actividad el día 11 y donde ya les he leído el punto 3 donde se ve. Dígame si todo esto, ahora como corporación y como concejal, doña Marga, de la Escuela de Música, dígame si esto tiene algo de lógica, o sea, algo de lógica. Durante varios meses, o sea, esto sale en la Junta de Gobierno del 24 de julio de 2024, pleno del 9 de julio, donde se modifica la ordenanza de organización de la escuela, se pregunta y el alcalde dice que ya se verá. Pleno del día 9, nuestra compañera pregunta y dice que ya se verá, que posiblemente, pero que ya se verá. Lo van a oír dentro de un ratito. Y el día 23, comunicado el director de la escuela. Esto si se lleva a donde hay que llevarlo, se tira abajo. Solamente digo eso. Gracias. Gracias a vostede, Marcelo. Que tenga a palabra don Ramón. Moitas gracias. Bueno, voume a remitir ao dito cando houbo debate sobre o tema das escolas deportivas, que é o mismo, a nosa postura está moi clara, entón non vou a repetir outra vez as mesmas cousas. Repítolle, si retiran o primeiro acordo a inmediata derogación da subida das cuotas da Escola Municipal de Música, e o segundo, que non é un sinsentido, porque supoño que yo explicarán agora desde o goberno isto da investigación exhaustiva, pois diránlle a súa versión, pois nos votamos a favor, pero teñen que retirar o primeiro punto, igual que fixemos cas escolas deportivas, que non o retiraron naquel momento, pero agora viñeron ca moción con ese punto retirado e aprobámosla. A ver, que si retiran o primeiro punto, que é a inmediata derogación das subidas das cuotas, como viñan co tema das escolas deportivas, que nos votaríamos a favor da moción. Bueno, é votar a favor dunha investigación exhaustiva, porque, bueno, supoño que lle contestarán agora. Pero foi como no outro pleno, se se lembra, que lle pedimos que retiraran ese punto tamén. Non o retiraron, votamos en contra. Pero hoxe trouxeron unha moción na que xa non viña ese punto, só pedían reférome á anterior moción das escolas deportivas. Bueno, eu creo que me expliquei. Non estou perdendo o tempo todo. Con relación a... Quero contestar yo, ahora sí vou a falar a vostede un momento. Señor Sarín. Eu non estou en contra do IPREN, ao contrario, estou a favor do IPREN. Pasa que vostede aquí se verxa como se eu estuvera en contra do IPREN, non. O que quero dicir é que o IPREN non é a palabra de Deus tampouco. Quero que o entenda, bueno, se é que lle chega para entender eso. Porque, mire, según o entendo eu, o IPREN son 600 euros, non? Unha unidade de 3 persoas, unha familia de 3 persoas, son 1.800, non? Si cobra 1.790, entón teñen dereito á bonificación. É unha familia de 5, de 3, de 5, o sea, 3 máis 2, 5, que cobren 3.000 euros xa non ten bonificación. En que se basa vostede de que vive mellor a familia de 3? De 1.700, o sea, que vive mellor a familia de 5 con 3.000 euros que a de 3 con 1.790. Dígame vostede en que se basa. Vostede tivo algunha vez unha familia numerosa? Digamos argumentos en que se basa para dicir que vive mellor esa familia con 3.000 euros que a outra con 1.790. E despois debatimos o que queira. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel. Nada, moi breve. Todo seguiu o seu cauce legal, a actualización das taxas das cotas era necesaria. Eu sigo defendendo que a actualización igual sí que é certo, como dixen no anterior pleno, pois foi demasiado súbita. Acepto esa, digamos, mala xestión no sentido de que podía ser menos abrupto, pero a subida era necesaria e sigo pensando exactamente o mesmo. Gracias. Grazas. Ten a palabra don Serafín. Ben, boa tarde. Anuncia. Simplemente aclarar que nos votamos a favor na anterior moción por a intención e si da moción, é dicir, aplíquense bonificacións. Sígase un criterio, sígase outro, apliquen bonificacións. Vale, simplemente aclararlo. Con respecto a esta, nos aquí discrepamos co señor Padrón, o sea, non retires o primer punto. Vale, nos estamos de acordo coa inmediata derogación das subadas cotas da Escola Municipal de Música. Consideramos que non son formas de facer as cousas. Efectivamente, aquí en algún pleno se preguntou se iba a subir
Nun primeiro momento deu sacada por resposta e dixo, bueno, pois xa se vea, o sea, non se concretaba nada, non se respondía. E fai unhas semanas enterámonos de que isto había subido. Entonces, no primer punto estamos totalmente de acordo. No segundo sí que temos algunhas dúbidas, é dicir, efectivamente, isto é correcto. Eu me gustaría, que non sei quen fai de secretaria, ahora non temos, non sei. É correcto, o sea, procedeuse correctamente, pode subirse sen vir a pleno, sin pasar por a xunta de goberno. Bueno, contesto despois. Vale. E a forma de comunicarlle a familias tamén é correcta. É dicir, un correo electrónico é corporativo nestes momentos, o que ten a concelleira coas familias, porque un correo corporativo sí que me é vinculante. Pero tamén teño correos que non son corporativos e non son nada vinculantes, a que chego mesmo. Entón, as formas en que se fixeron son correctas. Simplemente esta dúbida con respecto ao segundo punto. O primeiro estamos totalmente de acordo. Vale, gracias. Grazas. Marga. Sí, boa tarde outra vez. Vou empezar por último punto da investigación exhaustiva, porque parece como que si non se cumpriu a legalidade ou sobre este proceso de toma desta decisión, e un poquinho facer un relatorio de os pasos que se deron, que a señora Chelo pois xa foi dando. O 2 de xullo, efectivamente, foi unha aprobación na modificación da ordenanza reguladora do funcionamento da Escola de Música. Nese momento, si se preguntou se iba a subir, nese momento non tiñamos ningún informe técnico e ibas a estudiar, de verdad, nese aquel momento, pois non se tiña todavía tomada ninguna decisión. O 10 de xuño, a través dunha providencia da alcaldía, solicitouse un informe técnico e a elaboración da memoria económica financiera e este, pois, chegou o día 23 de xuño. Nesa memoria económica financiera realizada por o técnico de Administración Xeral do Departamento, pois se fai unha relación dos custes dos servicios en canto a limpeza, compras de instrumentos, maquinarias, enerxía eléctrica, nóminas, seguridade sociales, efectos, etcétera, dando, por tanto, un coste do servicio de 242.032. Dixen ben, 242.032 euros. Este ano temos matriculados 206 alumnos e alumnas, polo tanto, o coste por usuario, se dividimos, é de 1.174,91 euros. Seguindo o que establece a Lei do 8/1989, no artículo 25, nos dice que os precios públicos, a cuantía dos precios públicos determinarase a un nivel que cubra como mínimo os custos económicos originados pola realización das actividades. En outro punto, este artigo dice que o grado de cobertura financiera recomendada é do 100%. Inviable cobrarlle aos alumnos e alumnas por o curso escolar os 1.174 euros. Entonces, non vai a cubrir un 100%, vai a cubrir un 13%. Un 13% porque, mire, se facemos un poquinho os cálculos, son 160 euros por o curso escolar, que son 10 meses, son 16 euros o mes, que se o dividimos entre 4 semanas dan a 4 euros o mes. Agora mesmo, dendo o curso escolar 2022-23, a carga lectiva é de 1 hora máis, é dicir, hai 2 horas de linguaxe musical, hai 1 hora de instrumento e hai 1 hora de grupales, é dicir, 4 horas a semana. Entonces sale a 1 euro a hora. O sea, vale, un poquinho para que pensemos no que estamos a falar. Logo tamén o 23 de xullo, ademais do informe do técnico de Administración Xeral, temos o informe xurídico económico da señora interventora que nos volve a recordar pois o mismo, que o importe dos precios públicos deberán cubrir como mínimo o custe do servicio prestado ou actividade realizada. E despois sí que pasa por xunta de goberno, non sei de onde saliu o que non pasara por xunta de goberno, e non pasa por pleno, claro que non pasa por pleno, porque como a señora Chelo que tamén nos dixo, e nos recordou, no pleno do Concello do 7 de xullo de 2023, o pleno, este pleno, delegou na Xunta de Goberno a competencia para a aprobación dos precios públicos e por iso foi a Xunta de Goberno do día 24 do 7 de 1924 para a aprobación deste precio público. Precio público que ademais levaba, pois tamén, como se recordou aquí, un precio público que queda en dous... Bueno, pois sigo despois, gracias. Grazas.
Ten a palabra dona Chelo. Mire, estoy de acuerdo con todo lo que ha dicho dona Marga. Estoy de acuerdo. Pero esto es un concello, ¿vale? Son escuelas municipales y los niños, sigo diciendo lo mismo, van a tener que elegir. Ese es el problema. Estoy de acuerdo con todo lo que ha dicho, pero este concello, ¿vale? Está recibiendo ingresos. Entonces, esos ingresos tienen que ser equitativos y donde más, en las escuelas deportivas, en las escuelas culturales, como es la de música, que no se aplique esa subida. ¿Me entendió? Yo estoy de acuerdo con todo lo que está diciendo, pero es que es inviable que los precios públicos cubran los costes económicos de cualquier actividad en un concello de nuestra envergadura o más pequeño o más grande. ¿Me entendió? Yo la estoy entendiendo a usted, pero entienda a las familias que van a tener que elegir las actividades. Eso es lo que queremos que entienda esta corporación. Que los niños, ¿vale? No los niños, sus padres van a tener que elegir a la actividad que los van a llevar. ¿Que estamos de acuerdo con todo? ¿Que se ha cumplido la legalidad? Claro que se ha cumplido la legalidad. Pero la legalidad, díganselo a las familias que no pueden llevarlos a las actividades. Porque la legalidad, esto de lo que hemos puesto aquí, yo me equivoqué y lo reconozco. ¿Vale? En que sí estaba el día 24 de julio, sí que estaba, ¿vale? Y lo reconozco. Igual que usted reconoció antes que se equivocó, y lo puse además, para que efectivamente conste. Por eso cuando leí la moción, ¿vale? Pero la moción tiene un fin, y el fin es que esos 40 euros suman en una unidad familiar a las actividades extraescolares, a las actividades que puedan llevar a otros sitios, a natación, a Orense, o que puedan llevar a donde quieran a sus hijos. Eso es a lo que va el Partido Popular, ¿vale? Es que no tengo nada más que decir. Esto todo era lo que quería decir, la legalidad. El segundo punto, la investigación exhaustiva sobre el proceso de la toma de decisión. No voy a que haya nada oscuro por detrás. No piensen cuando me preguntaban en las comisiones, ¿qué dice el Partido Popular que hay oscuro? No hay nada oscuro. No, le preguntaron en las comisiones que había algo oscuro. No hay nada oscuro. O sea, esto es tal como usted lo ha redactado y yo lo he redactado. Pero si esto lo llevamos o Valedor do Pobo o a otro sitio, nos van a decir que la última, el 23 de septiembre, cuando reciben este correo electrónico, no es lo que tenía que pasar. Y ahora voy a poner un audio, si me deja, señor alcalde, creo que aún estoy a tiempo. Non está, pero bueno, vou na deixar igual. Concello de Barbadas e é sobre as tasas da escola de música. Si van seguir sendo a matrícula 30 euros e 45 euros semestralmente. O sea, que Vai haber alguna modificación. non se va a manter ese precio. Vai haber alguna modificación. Vale. Vai haber alguna modificación, pero non é... Vale, con eso que quiero... Xa está, doña Chelo, leva 3 minutos 38 No, solamente quiero decir que realmente ustedes conocían que había una subida y no se informó hasta el día 23 de septiembre. Doña Ya Chelo, ya acabé. 3 minutos 49 segundos. Vamos a ver. Voy a aclarar. Primero... No, corresponde... Ay, sí. Sí. Don Ramón. Bueno, cuando alguén pone un papel investigación exhaustiva, algo se supón que hai algo oculto. Senón non habría que facer unha... Pero escribiu no vostede. Bueno, volvo a recordar. Coas subidas cubrimos o 13% do servicio. O 13% solo. E o Partido Popular permitiu que o orzamento se aprobase, que iban estas subas. Con eso xa acabo, porque non quero máis para mí. Ahora sí, teño unhas preguntas para dona Nuria. Porque me teñen descolocados totalmente, vou dicir sinceramente. No 2015 querían acabar co fútbol totalmente. O sea, eso plantexoume a min o señor Fírbida. O sea, ni un duro para o fútbol. O que queira fútbol, que o pague. Escoite. Non, sí. Estou falando con vostede. Pero fagolle unha pregunta. Para vostedes a música ahora xa non é importante. O sea, só é o fútbol, porque trouxeron unha moción para derogar as tasas do fútbol.
Eu quero entender, se non me contesta outra cousa, que como só se poden presentar dúas mocións, e como xa deben estar en contacto co Partido Popular e sabían que atraían eles, xa non atraen vostedes, porque como tiñan que traer a de Palestina, entonces xa non lle daba pa máis. Digo eu, porque, vamos a ver, estou no meu turno, estou preguntando, creo que educadamente. Vostedes trouxeron unha moción aquí para o tema das escolas deportivas e non a trouxeron para a das escolas musicais. A miña pregunta é porque a música non lle é tan importante ou que non se, o sea, que xa gratis como querían que fose o fútbol, ou é porque xa non lle collía a moción porque había que meter o de Palestina? Moitas gracias. Don Daniel, por favor. Nada. Era dona Nuria Voceira, non? Señor Padrón, yo también le quiero. Dicho lo cual, estamos de acordo co primeiro punto. O segundo, vale. O segundo punto, pois unha vez dadas as explicacións exhaustivas e quedando todo claro que se explican as dúas moi ben, pois xa creo que o segundo punto non ten cabida. Co primeiro estamos de acordo. Por que non presentamos esta moción? Porque acabamos de enterarnos que hai uns días e se non daba tempo de presentala, vale? Nada máis, gracias. Moitas grazas. Creo que me corresponde a min xa falar, non? Non, a quen lle toca. Ai, sí, perdón, era a min partido. Bueno, para rematar un pouco a exposición que estaba facendo, nós non queremos que ninguén deixe as actividades e por eso existen esas bonificacións que son de un 75% para todas as persoas que teñan baixos ingresos, para as persoas que se estén en desemprego, para as persoas para o terceiro e cuarto fillo que este na escola. É dicir, que son unhas bonificacións importantes que se siguen mantendo para axudar a aquelas familias máis desfavorecidas e poidan seguir nas clases da escola de música. Mire, hai un erro, sí, moi grande, non dar a información xusto a tempo. Parecerá unha excusa, pero foron os feitos, non é excusa. Aprobaronse o 24 de xullo, o 25 era venres festivo. Na escola de música xa estaba pechado. Todos nos escapamos un pouco xa as vacacións, certo? En agosto non había nadie na escola de música. E en setembro, cando comenzamos o 11, puidemos enviarlo o 11 o 12, é certo, aí. E non, tardamos hasta o 23. E sí, foi mandado por un correo corporativo, que é o correo da escola de música, mandado por o director da escola de música, vale? Informando como se fai todos os anos de cousiñas para comezo de curso e informando desa subida. Tuvemos varias chamadas, non unha locura, non chegou nin a 10 chamadas preguntando por esta subida, explicouselles en como quedaba, que eran 4 euros ao mes, que eran 40 euros no total. Ninguén demostrou que a subida lles afectaba por a subida, senón por as formas, de que non nos houbéramos avisado antes. Baixas, tivemos baixas 15 baixas. O ano pasado tivéramos 25. Pero todas as baixas sempre se preguntan os motivos da baixa. O director toma nota de cada unha das baixas. E todas esas 15 baixas que tuvemos neste momento foron porque, ao definir os horarios que se definen a principio de curso, algún alumno ten máis actividades, fútbol, kung fu, gimnasia rítmica, o que sea, e por tempos ou horarios pois non poden compaxinar todas as actividades nas que están os nenos. A día de hoxe temos lista de espera. Está prácticamente a escola pechada, con todos os grupos pechados, quedan unha plaza en trompa, nestes instrumentos que, bueno, non xa de por sí suelen ter unha gran afición, pero ao mellor quedan tres, xa lle digo, neses metales que temos unha lista de espera. E nada máis. E, bueno, pois, eu como responsable da escola, pois, son a responsable de non enviar esta información, pero enviala eu creo que débese enviar sempre dende a escola. Podémolo facer no mes de agosto? Pois, a mellor, sí. Tampouco chegaría a moitas familias no mes de agosto, é certo, porque cando mandamos comunicados no mes de agosto, as familias están de vacacións. Entonces, bueno, pois ese sí é o maior erro que se fixo de non comunicalo con tempo. Gracias. Moitas grazas. Ten un minuto no seu turno de palabra, doña Chelo. Mire para aquí.
Estas son las firmas que se han cogido de la Escuela de Música. Estas son todas las firmas, si quiere luego se las doy. No son 10, ¿vale? Aquí hay un montón de firmas, ¿vale? Que apoyan mi moción. Pero mire, voy a poner... Marga, por favor. En la escuela... Hombre, a ver, Marga, espera, estoy... Vale, a ver, esto... Sí, Marga, está no seu turno de palabra. Puedo acabar, es que lo Por acabé. favor, por eso digo que está no seu turno de Vale. palabra vostede. Para poner la guinda, no es defensa lo que usted acaba de decir. Igual que yo pues cometo errores y lo acabo de reconocer, usted cometió un error, ¿vale? Y hay que reconocerlo. El problema es que los niños son los que están pagando esto. Pero mire, estamos a tiempo, ¿vale? Me lo acaban de mandar ahora mismo. El PSOE pierde la alcaldía de Musía con un pacto que suscribe PP y BNG. Sarín, tenemos que negociar. Es de ahora, ¿eh? Es de ahora. Vale, síguelle faltando un voto, doña Chelo. A ver, es la guinda, el pastel, vale, Mire. para que os reáis un poco, vale. Sí, é certo, sempre se pode comprar a alguén, verdad que sí, doña Chelo? Y usted también. Yo nunca compré a nadie. Ay, tiene una ahí al lado, mire, ahí al lado. Com- Ahí al lado. Estás dicindo que te comprei. No. Aún hai al lado. ¿Qué le ofertó? Non entendo o Puedes que está saber. dicindo, pero bueno, eso non sei o que di. Non sei a que ven a conto. Pero bueno, mire, doña Chelo, por favor, estou falando eu agora, que o pleno non acabou. Perdón. No, teño sí que son o alcalde. De momento. Bueno, pero non che teño que contar. Non tens que contar o tempo, non. Pasas, pero De momento, como por si acaso digo que son o alcalde de momento. Igual doña Chelo. Pero bueno, o que iba. Vamos a ver, ahora estou no meu turno de intervención. Vamos a ver, quedou demostrado, doña Chelo, que a legalidade de todo procedimento, de todo. Por lo tanto, non sei a que ven decir que hai que investigar. É o que di don Ramón. Non hai nada que investigar. O procedimento vostede ten a súa disposición, igual que todos os concelleiros e concelleras, as actas das xuntas de goberno. E as resolucións. Creo que vostedes non as mirou. Caben 3 opcións. O que non as mirara, o que non as lera, ou non se enterara. Non se enterara, porque as actas están desde o día seguinte a disposición de todos e cada un dos concelleiros e concelleras deste concello. Todos. Entón, que hai nulidade, supónse que hai algo incorrecto, é dicir, que non pasou por xunta de goberno, que non foi aprobada. Non, é o que se traduce de todo isto. Nulidade é que é un acto nulo de pleno dereito, é dicir, que non pode entrar en vigor. Por qué? Polo feito de que pasou por a xunta de goberno. Pasou. Bueno, estou no meu turno de palabra, que non la interrumpí, doña Chelo. Sí, está aí. Bueno, o que estou dicindo, entón, polo tanto, non. Pode haber recollida de firmas? Pode habelas, pero subiu 4 euros ao mes, doña Chelo. Eu pregunto como se sosteñen os servizos públicos. Sí, como se fai ao mellor en Madrid, é dicir, reducindo impostos ás clases altas e reclamando diñeiro ao goberno central. Nós estamos reclamando a Xunta de Galicia, non nos lo dá. Non nos lo dá, doña Chelo, mire usted que cosas. Non nos lo dá. O que se fai en moitas comunidades autónomas é baixar impostos, pasarlle servicios aos concellos, como está facendo a Xunta de Galicia aquí, e cobrándonos. Por exemplo, o quinto contenedor, que nos obriga prácticamente a implantalo, e nós temos que pagar. Que agora, en lugar de dar subvencións, fainos préstamos. Eu non sei se a xente ten que saber isto, os veciños e veciñas teñen que saber isto, que as competencias dos concellos son exclusivamente auga, luz, viais e pouco máis. E basura, exactamente, é pouco máis. O resto non é competencia municipal. E a Xunta de Galicia, e quen di a Xunta de Galicia pode dicir a Xunta de Andalucía ou a de Castilla-La Mancha, que é do Partido Socialista. Está endosando competencias aos concellos, sin financiamento. Si vostedes creen que 4 euros ao mes é excesivo, pois gustaríame saber como van no seu día a manter a escola de música. Como? Non lo veo. Es decir, vostedes chegará un momento en que levamos 12 anos sin subir unha taxa. 12 anos. Como se sosteñen os servizos públicos de calidade? Sin diñeiro. Endebedando o concello. Eu convido a esa reflexión a todo o mundo. Como se sosteñen os servizos públicos? Vostedes fixeron algunha reflexión sobre a non subida ou a non aposta pola subida do salario mínimo interprofesional que fai o Partido Popular?
pois eso repercute nos petos dos veciños de Barbadás. Eu vou mencionar os de Barbadás. É dicir, se non suben os salarios mínimos interprofesionais como vostedes querían porque votaron en contra, eso que é favorecer os veciños ou prexudicalos? Que é subir as pensións 5 euros ao mes, como facían vostedes? Favorecer os veciños de Barbadas ou prexudicalos? Ou que suban un 3, un 4 ou un 5 conforme sube o IPC? É prexudicalos ou é beneficialos? Eso é a súa política. A súa política é beneficiar os veciños de Barbadas ou non cando tiveron que pagar un copago nos medicamentos. Mire, a demagoxia lle fácil e a demagoxia é moi barata, pero pódese volver en contra dun. Votos a favor da moción do PP. En contra? Resto. Voto, bueno, hai que repetir a votación. Son 8-8. 8-8 quedamos, sí. En repetición, votos a favor da moción do PP? En contra? O voto de calidade do alcalde en contra. E, bueno, hai dous puntos que hai que aprobar por incluir como urxencia, que son, que non estaban incluídos aquí, que unha é a inclusión na orde do día. Hai que votar, incluímos na orde do día un punto urxente que é a modificación do anexo de subvención, algo que xa falamos nas comisións informativas, que era que estaba nun epígrafe unha partida incorrecta e correspondía a outra partida. Se quería explicarlo a señora interventora, hai que votar, bueno, se quere explicarlo para incluir a votalo ou que o explique? No, que explique o que é para votar a urxencia. Por eso digo que o explique. Que está unha subvención está incluída no capítulo 4 cando tiña que estar incluída no capítulo 7. Non é así? Vale, está incluída no capítulo 4 e tiña que estar incluída no capítulo 7. Entón, inclusión na orde do día, votos a favor? Unanimidade. Pois ben, agora procedemos á modificación do anexo de subvencións. O motivo da modificación é que estaba incluído no 4 e teria que estar no 7. Entón, se queren facer algunha pregunta, don Ramón, Bloque, non? Partido Popular, tampouco. Procedemos á votación desta modificación. Votos a favor? Abstencións? Pois nesto está. Ahora rogos e preguntas. Don Ramón, rogo. Vamos a ver, o rogo que eu iba a decir na anterior moción, pero deixei para agora, é que este goberno ten os deberes pendentes moi importantes, que son o de informar a cidadanía do estado do Concello, do estado das contas. A vista está, porque nestas dúas mocións que se presentaron, tanto por o tema das escolas deportivas como por o tema da escola de música, a falta de información crea a cidadanía, pois, o que crea, normal, porque as subas desa maneira, pois, non é así. Por tanto, pola responsable do servicio, non se debería só cuidarse en que se nos pasou ou se pois un error documental calquera. Non, eso non pode ser. Nos pasou un error documental calquera, algo despois de que haber aprobado un orzamento tarde, porque se tiña que aprobar antes, que é o normal, pero bueno, a veces suceden estas cousas, como lle pasaban aos outros que gobernaron, pero unha vez que se aproba, que se sabe que vai haber subas, que os partidos non votan en contra dese orzamento, hai que poñerse as pilas e os representantes, os responsables desas subas teñen que explicarlle ás familias o que vai a pasar e hai que informar a xente. Por tanto, teñen os deberes pendentes e como con isto, con moitas outras cousas, para que a cidadanía de Barbadás saiba perfectamente onde se invisten os seus impostos, o custe dos servicios, que non o saben, moitos servicios son totalmente deficitarios neste concello, pero hai que explicarlo, a xente ten que sabelo, e hai que facer esa labor, porque é máis importante eso que informar de outras cuestións que sí, que están moi ben, culturais ou cosas así, que tal, pero que
a primeira labor do Concello é os servicios básicos e que a xente este informada dos servicios que presta e do custe que xeneran. Eso é importante. E logo despois, a pregunta que lle vou a facer é por o tema de que comprobe o tema ese de Viacua, porque a persoa que chamou a Viacua chamou ao número daqui da Valenzá, pero contestaronlle en Coruña, e non chamou a Averías, chamou a... Pois, e contestar, estaba eu presente. Estou falando de fai, creo que un mes e pico, ou así. Chamou ao número daqui, pero contestaron desde Coruña. O sea que imagínese, isto non é a nin Naturgy, nin nada que non accedemos, non, é unha concesión administrativa directamente desde este Concello da que nós somos responsables. E aí sí que podemos incidir en solicitar o que viña na moción. Bloque. Moita. A vostede, bloque. Alguna pregunta? Rogo? Nada. Partido Popular? Moi boas, eu teño un rogo, que sería a reparación ou retirada incluso do reductor de velocidade na rampa da Finca Fierro. Xa que ten uns parafusos para arriba que saliuse unha parte dese reductor e pica rodas casi seguro. Entonces, ou ben retiralo, porque aí a baixada xa é bastante perigosa, non creo que eso axude moito a baixar a velocidade, mas ben é un bache máis, xa ten 50.000. Pero a cual se refiere? A que rúa se refiere? A empinada, a que baixas unhas cuantas veces, supoño. O linde entre Despois tamén unha pregunta sobre o internet, porque respondeu as xestións que había feito con Movistar de sobrado e tal, pero bueno, eu tamén tiña aí un tema en Barxa, que habían presentado, non, un proxecto, habíase aprobado, é dicir, o Concello había o rexeitado por temas de urbanismo e tal, porque, bueno, tiña que ir soterrada a liña en vez de ir O levantada. Concello non os rexeitou, rexeitou no patrimonio. Bueno, Diferente, sí. pero aí pode responder Victoria mellor que a mí. Sí, o único se houbera algunha forma de que ao mellor contribuir en parte a soterrar realmente ao lado de patrimonio, ao lado dunha iglesia, soterrar todos os cables e de paso meter o... O proxecto que non presentou foi Movistar, entón, polo tanto, nós non podemos obligar a presentar un proxecto diferente. A patrimonio rexeitoullo. Nós fixemos llevar propostas aos veciños e veciñas de Barxa que non quixeron aceptar. De outro tipo de... Se aprobaron algo, pero non iba ben. Como se chama? De rede explicativo ocurrido. Sí, non, eu escoitei algo xa, pero non... Bueno, temos a posibilidade de facelo a través de Ispasat, que cun servicio que ten un custe mensual, pois como de 20 euros, creo que era. E dixeron que non. Sí que habían probado e non iba ben, xa algún vecino. Noutros sitios vai ben. Levaron o cable por os postes da luz. Pero... O patrimonio non deixa, non iba deixa. a facer a obra. Estaba a obra prevista. O patrimonio non deixa, pero están os postes da luz pública. Non, eso non se pode, entre eles non arreglan, pero soterrar, o mellor, a verdade é que o mellor un proxecto futuro. Pero quen ten que presentar o proxecto son eles, patrimonio nos darlle autorización. Bueno, axudar a facer o burato. Pero por que estimado en 20.000 euros, creo recordar, ou 25.000. Eso ten que asumir Telefónica, que ten eso e máis para facer. É por unha cuestión de custos, por que non o fai. Nada máis, perdón, nada máis. Sí. Non sei de que vai. Por favor. Despois teño que facer unha petición a doña Chelo. Eu a vostede. Por favor, sigan cas palabras, cas preguntas e cos rogos. Vostedes remataron. Sí, la que trasladamos el pleno pasado de la luz que va desde los Patos hacia la calzada romana, ¿vale? Hacia el polideportivo sigue estando, o sea, no hay luz por la mañana. Entonces la gente que camina a oscuras. Eso era un reloxo astronómico, para que preguntar? Sí, pero... Hai que preguntar. Sí, é un reloxo astronómico que ten un sistema de control determinado, pero hai no que preguntar e verificar. Luís. Sí, boas tardes a todos e a todas. Temos un rogo aquí dos veciños de Barbadás
e o mantemento urxente deste parque que temos aquí a carón do Concello. Vale? Estamos a topar, ou están a topar, varas de ferro, solto, o sea, as típicas gavillas de ferro, que algunhas susteitan algún rosal, outras están susteitando ervas de 4 centímetros. Non están soltas, calquer caída de calquer persoa, pois están sin protexer e poden conlevar isto a un accidente grave. Tamén no chan, vale? No chan do parque infantil, estamos atopando espazos de 4 centímetros entre placas. É dicir, xa ten habido algúns accidentes que son coñecedores, queixas de pequenos cativos que teñen caído aí, e despois hai madeiras rotas con parafusos á vista nalgúns dos elementos que se atopan no parque. Entonces, de maneira urxente, lle pedimos, por favor, que se fagan o mantemento oportuno. Moitas grazas. Sinalar que estas queixas tamén se poden trasladar a través da app que do Concello que pon eso. No, é como suxerencia, efectos de que A todo... mí xa me din que moitas destes incidentes foron trasladados. E moitos xa foron soltos. Bueno, pois non parece. Eso. É un robo non vale lugar. Alguén máis con algunha pregunta ao rogo? Non? Eu quería intervir. Más que como pregunto rogo, un pouco... Espera, un momentiño solamente. Eu pediríalle a doña Chelo se nos podía facilitar ese documento con asinaturas das persoas que se queixan. Pregunto. Se lo iban a facilitar os padres. Unha vez que vostede o sinala ou exhibe, pois é público. Entón, se nos lo quere facilitar, agradecemos. Se non o quere facilitar, tampouco pasa nada. A ver, me pidieron que lo iban a entregar ellos a usted. Yo, con lo que me dijo. Pues a ver. Pero bueno, si quieres verlo ahora, para que veas que es lo mismo, que no cambiamos nada, si quieres verlo yo te lo sé, no hay ningún problema. Don Serafín. Aquí están las firmas. Nada, un pouco así por alusións, porque hai unha cuestión que quedou así no aire que eu creo que o portavoz de Benega debe un pouco de clarificar. Non é como rogo pregunta, non vou entrar na cuestión das cifras do señor Ramón Padrón. Eu creo que o portavoz de Benega explicou aquí polo miúdo as temas da planificación en función do IPREN. Non vou entrar en sus cifras de tal e de máis de menos. Eu creo que as expliquei máis ou menos ben e senón, pois, podo os pasar por escrito se acaso ten algunha dúbida que non, algún número que non entenda. E con respecto ao portavoz do Partido Popular, que, bueno, veo que o tema do pacto deste Concello, bueno, vale, sabe que non é viable, mentras non cambien, está, digamos, eso non está avalado por a Dirección Política Nacional e, por lo tanto, algo que non, ou se non cambian as estrategias políticas da nosa organización en corto prazo, que non creo, non é viable. E usted sabe. Xa o sei. Pero, bueno, querría dicirlo. Veña, grazas. Dito isto, levantas a sesión, pero os veciños teñen dereito a preguntar, non a debatir. Matizo eso, porque non vou entrar en debates. A preguntar e nós a responder. Por favor. Hai outras cuestiones son